Moi boa tarde a todos e a todas, compañeiros e compañeiras de corporación, o público asistente neste salón de plenos. Iniciamos o pleno ordinario correspondente ao mes de maio. Damos a benvida a Raúl Martínez, o novo secretario xeral do pleno. Desexamos un bo desempeño no mesmo. E xa pasamos a tratar o primeiro punto da orde do día, aprobación se procede do borrador da acta do 30 de abril de 2026. Ahora digo punto seguinte, les o enunciado. Secretario. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados do ano 2026, enumeradas do 2527 a 3057 do 2026. Punto seguinte, señor secretario. Declaración institucional da denominación do Centro de Saúde de Serantes co nome de Doutor José Pedrouzo Bardelas. Trátase
dun acordo da Xunta de Voceiros para a aprobación desta declaración institucional que di o seguinte: o doutor José Pedrouzo Bardelas falecía de maneira repentina o 12 de xuño do pasado ano, pouco días antes de recibir a Medalla de Ouro e Brillantes concedida polo Colexio Oficial de Médicos da provincia da Coruña. Unha distinción que viña a recoñecer unha vida inteira dedicada á medicina, ao servicio público e cuidado das persoas. Durante décadas, José Pedrouzo desenvolveu o seu labor facultativo en Ferrol cunha entrega exemplar, converténdose nun referente da sanidade pública e unha persoa fondamente querida polos seus pacientes. Compañeiro e pola cidadanía ferrola. A súa profesionalidade, humanidade e a súa vocación de servizo deixaron unha pegada imborrable nos veciños e veciñas. O seu compromiso coa atención sanitaria destacou non só pola súa competencia profesional e rigor médico, senón tamén pola súa proximidade, empatía e capacidade para acompañar as persoas nos momentos máis difíciles das súas vidas. Pedrouzo entendeu sempre que a medicina dende unha dimensión profundamente humana, facendo da atención aos pacientes unha verdadeira vocación. Licenciado en Medicina e Cirurxía pola Universidade de Santiago de Compostela, destacou xa desde os seus anos universitarios pola súa dedicación e excelencia académica. Ao longo da súa traxectoria profesional desempeñou numerosas responsabilidades no ámbito sanitario. Foi perito xudicial, médico forense e xefe do Servizo de Atención Primaria do Centro de Saúde de Serantes. Desenvolveu tamén o seu labor no Servizo de Medicina Interna do Hospital Arquitecto Marcide, no Sanatorio San Javier e como médico nos antigos estaleiros de Bazán. Foi ademais pioneiro na diagnose da asbestose, que afectou a centos de traballadores da comarca. O seu compromiso coa sociedade foi máis aló do ámbito sanitario. En 2015 tomou posesión como concelleiro do Concello de Ferrol, exercendo esta responsabilidade coa mesma ética, honestidade e vocación de servizo que caracterizou toda a súa vida profesional. José Pedrouzo foi moito máis que un médico, foi un servidor público exemplar, un home comprometido coa súa cidade e unha persoa que soubo gañar o respeto, o cariño e a gratitude dos ferroláns e ferrolás. Por todos esos motivos, e recollendo a petición presentada o 8 de outubro de 2025 da Asociación de Veciños de Serantes, o Concello de Ferrol e a entidade veciñal consideran que a denominación do Centro de Saúde de Serantes, co nome de doutor José Pedrouzo Bardelas, constitúe unha merecida homenaxe á súa figura e un acto de xustiza e gratitude colectiva cara a quen dedicou a súa vida ao cuidado das persoas, á defensa da sanidade pública e ao servicio á cidadanía. Hai algunhas solicitudes de palabra por parte do voceiro de Ferrol en Común. O señor Suárez ten a palabra. Moitas grazas, boa tarde a todos e todas, aos que nos están vendo, de compañeros e compañeras de corporación, e dar a benvida a Raúl, que teñas a mellor das sortes e o mellor dos traballos aquí nesta cidade. Bueno, únicamente quería agradecer á entidade veciñal de Serantes por levar adiante unha iniciativa moi xusta, cunha persoa que no seu comportamento persoal e político foi exemplar dentro e fora deste salón de plenos, unha persoa afable, boa persoa, sempre cunha boa palabra para calquera concelleiro ou concelleira da corporación e que, dende logo, deixou unha pegada fonda en moitos de nós, que compartía co señor Tomé asento e viviron momentos míticos como esa longa intervención de quizáis 40 minutos nunha moción da sanidade pública que todos recordamos bastante ben, os que a presenciamos, pero que máis alá diso, a súa vida, como ben se di na declaración, na defensa da sanidade, na súa loita contra os asbestose, na súa faceta política, para min é o que debe ser un modo de comportarse tanto na política como na vida, polo tanto todo o que se faga no seu nome ben merecido está. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, saudar ao novo secretario municipal e desearlle boa sorte nesta nova andaina profesional. E eu únicamente gustaríame, cando menos, destacar o que creo que compartimos todos e todas, que o aprezo que o señor Pedrouzo suscitou ao longo de toda a súa vida entre os seus veciños e veciñas, e creo que a evidencia desto é a iniciativa que presenta a Asociación de Veciños e Veciñas que neste pleno
traemos a debate e pola miña parte únicamente sinalar o que creo que foi un trato cordial e afectuoso que nos prestou a todos e a todas aquelas persoas que compartimos asento, debates e encontros en este salón de plenos municipal cando tive a oportunidade e o privilexio de formar parte desta corporación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. Saúdos tamén ao novo secretario, desexo moita sorte. Este pleno, este concello xa verá, non lle vai a deixar moito tempo para non estar entretido, eso estou certo. Pois no mesmo sentido, bueno, creo que sempre é unha alegría poder chegar a este pleno cunha declaración institucional asinada por todos os grupos políticos, lembrar algo que é relevante, creo que para todas e todos nós, como son xustamente pois ese traballo de servicio público, de sanidade pública, e dende logo tamén reivindicar un xeito distinto de facer política. Creo que xustamente nestes intres creo importante suliñar, bueno, pois o que o señor Pedro Ouzo era como amosaba que se podía facer política, se podía debatir, se podía mesmo falar cun estilo, cunha, digamos, educación, dende logo cunha simpatía e un acerto dignos de mención. Por lo tanto, saudar a iniciativa da Asociación de Veciños de Serantes, creo que é moi merecido, animar ao goberno a que sempre que sexa posible se poñan en valor, de manifesto nos distintos premios que outorga este Concello, pois o vou facer dos servicios públicos. Foi algo que na anterior corporación insistimos moito en facer, tamén todos os grupos políticos, porque isto normalmente son declaracións institucionais, pero me gustaría reivindicar unha vez máis que os servicios públicos son servicios para todos, todas e todos nós. En este caso, pois creo que o señor Pedro Ouzo Bardelas era un magnífico expoñente tanto como persoa como servidor público en todas as facetas da súa vida. Mais nada, moitas grazas. Pois moitas grazas a todos os voceiros, a todos os compañeiros de Pepe ao longo de anos. Dende donde esté, seguramente estará encantado de que unha parte do seu legado concite a unanimidade dunha persoa boa e xenerosa porque despois dunha intensa vida de traballo como médico, sen dúbida tuvo ata a xenerosidade de pasar por este salón de plenos varios anos da súa vida sen ningunha necesidade. Por lo tanto, aí vai o noso agradecemento e o noso recoñecemento unánime. Como cidade, trasladaremos este acordo á Consellería de Sanidade. Son certamente excepcionais os centros de saúde que levan un nome. Esperamos que moi pronto ese centro de saúde de Serantes poida levar o seu nome tal e como impulsou a propia Asociación de Veciños de Serantes. Imos a votar a declaración, se lles parece. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Creo que se poden tratar os dous conxuntamente. Proposta de aprobación do recoñecimiento extrajudicial de crédito, expediente 2026-02-1057. Proposta de aprobación do recoñecimiento extrajudicial de crédito, expediente 2026-02-1068. Para a defensa da proposta ten a palabra a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Un saúdo a todas as persoas que nos acompañan esta tarde e tamén aos que nos ven e aos que nos escoitan. Lle damos a benvida ao novo secretario, a Raúl, o que lle desexamos moitos acertos e o que felicitamos por chegar a Ferrol con ilusión e con moitas ganas, como tiven eu ocasión de comprobar dende o primeiro momento. Benvido a Ferrol, benvido a unha cidade que está crecendo. E tamén quero ter unhas palabras para o señor Rivas, non? Xa que se vai. Ben sabe vostede, señor Rivas, que non temos unha afinidade vostede máis eu en xestión,
por así decirlo, temos formas distintas de ver a xestión, pero unha cousa non quita a outra. Lle desexo todo o mellor na súa andadura profesional, que de seguro que o fará ben alá donde vaya. E vou falar de facturas, que é o que imos tratar neste punto. Nestes primeiros puntos deste pleno non temos pensado expandirnos moito, posto que é a habitual aprobación de recoñecementos extrajudiciais de crédito para pagar unhas facturas e podelas pagar o antes posible. Son 2 expedientes, un expediente de 2 facturas de 750 euros, e outro expediente de 2 facturas tamén de 8.514 e 24.725 euros. As 4 facturas son do exercicio 2024, aínda que entraron por rexistro a finais de abril deste ano, é dicir, o mes pasado, motivo polo cual as traemos a aprobación ao pleno. Así que, sen máis, xa as levamos á correspondente Comisión de Contas, na que xa este grupo anticipou o voto favorable para continuar coa súa tramitación e poder procesar o seu pago á máxima brevidade posible. Moitas gracias. Moitas grazas. Pois procedemos á votación das propostas. Votos a favor. En contra. Abstención. Queda aprobado el reconocimiento extrajudicial de crédito, el 1057, con 13 votos favorables e 6 abstencións. El reconocimiento extrajudicial de crédito 2026-02-1068, por 13 votos favorables e 6 abstencións. 13, 12. Oi, perdón. E 12 abstencións. 13 favorables e 12 abstencións. Os dous. Sí, 11. Perdón. 11. Non me din conta, dinlle permiso para sair, pero... pues... Bueno, vamos quentando. Bueno, son 13 porque se ha abstenido, se fue durante la deliberación. 13, 11. Moi ben. Seguinte punto, señor secretario. Dación de conta do informe trimestral de execución do orzamento do primeiro trimestre de exercicio 2026. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois este punto xa foi tamén a Comisión de Facenda, non? A veces o señor Beceiro se emperrencha e busca exprimir ata topar un datiño no que el poida pois facer política, non? E poida pois sair na foto o día seguinte. Yo conto eu, señor Mato, porque como vostede non veu, nin ven, nin viu a ningunha comisión informativa nestes 3 anos, pois penso que alguén lle ten que contar o que pasa na súa ausencia, non? E yo teño que decir, señor Mato, porque cando os datos falan, pois as barbas teñen que calar. Mire, un dato rápido é 4 comisións semanais que facemos, unhas 52 semanas que ten o ano, pois en 3 anos que levamos de goberno, levamos feitas máis de 600 comisións. E vostede, señor Mato, non acudiu Vamos ao tema, a ningunha. señora Sanjurjo. Non, xa sabemos que, bueno, que a vostedes a xestión non lles interesa moito, pero bueno, en fin, lles interesan máis as fotos que a xestión. Quero, a pesar de eso, a pesar de que este goberno lles invitamos cada pleno a remar todos xuntos para sacar Ferrol adiante, nestes 3 anos fixemos 4 presupuestos e estamos executando as inversións e os proxectos que metimos neses orzamentos. Neste ano 26 van a executarse todos eses proxectos e xa están todos en marcha. Falamos de presupostos de 100 millóns de euros, os máis altos da historia. E seguimos a nosa folla de ruta. E agora, como cada trimestre, damos conta de como se están executando. Neste primeiro trimestre, como é sempre habitual, é pouco representativo, pois arranca o exercicio económico e comeza o ano. A porcentaxe de execución do presuposto
que arranca é do 12% nos ingresos e no 13% nos gastos respecto aos créditos iniciais do orzamento. Un presupuesto, este de 2026, recordemos, de máis de 97 millóns de euros. E xa se poden ver. Lles invito a saír da cova e participar do despertar da cidade. En todos os barrios e en todas as parroquias hai varios proxectos e varias inversións executándose. Xa nos gustaría ir máis rápido, que máis quixéramos nós que poder correr aínda máis, pero atopamos unha cidade paralizada. E agora, por fin, Ferrol está en movemento, Ferrol está avanzando, se están captando inversións e Ferrol hoxe avanza tamén en empleo. E saía o domingo pasado na prensa, Ferrol gana población por tercer ano consecutivo, suma 1 millar de veciños máis e rompe a barreira dos 65.000 habitantes. Non o digo eu, son os datos. El maior incremento desde los años 80. E saben que? Non nos conformamos. Queda moito por facer, como di sempre o noso alcalde. Queda moito traballo por facer. E imos seguir traballando para volver a poñer a Ferrol no máis alto. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Pois notable en contos, moi deficiente en contas. Soalle a expresión. Non, dixo a vostede. Cando había unha liquidación moi similar a esta, con un pequena investimento bastante superior ao que traen aquí, pois eso que decía vostede do señor Mato, que he mencionado constantemente sen ningún miramento neste pleno, pois eso decía, notable en contos, moi deficiente en contas. Creo que podía dicir yo aos seus tamén neste momento, porque é peor aínda o dato que están dando vostedes. E os datos, é certo que non minten. De cada 100 euros no ano 2024 gastaron 8. De cada 100 euros no ano 2025 gastaron 16. En este trimestre, de cada 100 euros gastaron uns céntimos. O sea, non chega nin o euro. Ese é o notable que teñen os contos. Porque realmente o que nos preguntamos nesta xestión que nos tratan de vender con tanto remo e tanto avanzar, eso consiste en torturar a cidadanía, suspendendo obras como a de San Felipe ou como a da Rúa Rubalcaba, dilatando a súa aplicación, ou cousas que realmente lle preocupan a xente, que sí que deberán ocuparse de solventar, como ter unha parada de autobús no Callao un mes en Marquesina, a 30 e pico grados. Preguntamos en comisión e si xa está pronto. Pero ese pronto non dá chegado. Eso é o que lle preocupa realmente a cidadanía. Poden traer aquí os contos que queiran, pero é o que non fan. E xa non digamos en temas cruciais como é emprego. Si, o emprego crece, pero que tipo de emprego? E que iniciativas de emprego ten o Concello? Mais a da rutina que repiten ano tras ano. Ou vivenda, que se fixo algo en Recimil por regularizar algún tipo de situación nestes 4 anos. Nada, 1000 vivendas públicas e temos tamén unha obra de acondicionamento interior paralizada. Ou en materia de dereitos sociais como o feminismo, non son capaces, nin ou dereitos LGTBI, non son capaces nin de pintar un banco. Pintar un banco que está aprobado por toda a corporación e non son capaces de facelo. Xa non digamos en materia de xuventude, que o que levan feito pois nestes 3 anos e pico, bueno, 3 anos xustos, 3 anos, é Camela e o Mar Montes, esa é a política de xuventude do Concello de Ferrol. Bueno, en materia de migración, estamos nun proceso de regularización, decía a señora Sanjurjo que crecemos en poboación, e cal é a poboación que crece? A poboación migrante. E que están facendo todos os días aquí? Facer colas que son inhumanas, é dicir, podese dicir que se busca un sistema de citas, que se puxo máis persoal, pero o problema está sen solucionar. Creo que todos entramos por esa porta do rexistro e as colas están aí, día tras día. E non podemos culpar os migrantes deso, supoño. A culpa será nosa. Pois esa é a xestión orzamentaria e económica que teñen, é dicir, os datos fríos, moitos proxectos en marcha en todos os barrios, pero a realidade é ben distinta dos datos fríos. A realidade é que esta cidade non actúa máis ese tipo de xestión propagandística
tendo máis cartos que nunca grazas a unha Xunta de Galicia que só colabora coa cidade cando goberna o Partido Popular e sendo incapaces de gastalo. Esa é a súa política económica, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu, en primeiro lugar, a agradecerlle as palabras á señora Sanjurjo, aínda que agardo que aínda nos poida quedar algún pleno máis no que poidamos discutir e debater sobre a súa xestión económica. Unha xestión da que creo que este informe do primeiro trimestre do ano 2026 é moi clarificador. Que o nivel de execución dos investimentos sexa do 0,76%, creo que é un dato cando menos significativo, e que a execución global do orzamento municipal no primeiro trimestre non chegue nin ao 8%, pois creo que tamén evidencia cal é a política económica do Concello de Ferrol desde que vostedes chegaron ao goberno da cidade, porque se isto fora unha anécdota, bueno, poderíamos entendelo dentro de un contexto ou dentro de unha práctica política na que no primeiro trimestre os niveis de execución pois son reducidos, pero o problema é que levan vostedes desenvolvendo esta práctica económica desde que chegaron ao goberno da cidade e lles queda menos de un ano. É dicir, vostedes presentan de maneira recurrente aos veciños e veciñas desta cidade uns orzamentos na que consignan determinados proxectos que nunca se executan e, por tanto, que están facendo unha política fraudulenta, tan fraudulenta que, chegado ao punto en que o Consello de Contas exixe que desenvolva un plan económico financiero, non é necesario que vostedes tomen ningunha medida porque as medidas de recorte de gasto e de reducción de gasto público son inherentes á súa política económica. Por tanto, claro, que vostedes como argumento para debater e discutir sobre a súa política económica nos veñan a decir que Ferrol crece poboación, pois sinceramente non sei a que debido, porque se isto fose así, se isto fora unha cuestión de causa e efecto, pois que un nivel baixísimo de execución dos investimentos municipais implique crecemento de poboación, eu creo que contradice calquer tipo de práctica política que teña como obxectivo prestar servizos e xerar riqueza nunha cidade como esta. Seguramente o que está acontecendo é que, a pesar da súa práctica política, a pesar da súa xestión económica, o contexto xeral está a provocar que a cidade de Ferrol poida incrementar poboación. Pero, obviamente, e a luz dos dados que se incorporan en este avance da execución do orzamento do ano 2026, obviamente isto non é produto do que vostedes levan facendo desde que chegaron ao goberno da cidade. E seguramente se poida pensar que isto é derivado dunha mala xestión económica. Bueno, esa é unha alternativa. Eu creo que non. Eu creo que isto é unha práctica política feita a mantenta. É o Partido Popular que se inventou isto da lei de austeridade, que vostedes deron en chamar lei de estabilidade, que contrae o gasto público ás administracións tanto locais como autonómicas, e é o Partido Popular quen aplica de maneira restrictiva eses límites de gasto. E creo que neste senso o Concello de Ferrol sempre foi vanguardista das políticas retrógradas, que creo que pouco beneficio teñen para todos e para todas nós. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Ten agora a palabra o señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e todos. Señora Sanjurjo, a matraca do señor Mato xa nos aburre. Mire se aburre que hasta o señor alcalde lle aburre, que a tuvo que cortar. A vostede a mellor lle parece un pouco estrano traballar e facer política. Igual vostede non sería capaz de facer as súas cousas, non o sei, pero é unha cousa bastante normal. O sea, gastou 1 minuto e medio en falar do señor Mato. Non tiña moito que decirnos da execución presupuestaria, seguramente, nada positivo. Mire, non estamos nun debate técnico, estamos nun debate político.
porque hoxe non traen aquí a execución presupuestaria, o que traen é o reflexo de como se está gobernando este Concello. E os datos deixan unha conclusión moi clara. Ferrol ten máis cartos que nunca e menos xestión que nunca. Porque vostedes teñen máis recursos, máis medios, maioría absoluta, asesores e aínda así fan menos. Porque unha cousa é anunciar e outra moi distinta é cumprir. Este goberno cada vez está máis cómodo nos anuncios e máis incómodo na xestión. A execución xeral do orzamento neste primeiro trimestre é de o 8%. Pero onde realmente queda retratado este goberno é nas inversións. 0,76%. Repito, 0,76%. Mire se lle dá vergoña o dato que non se atreveu nin a decilo na comisión. De máis de 68 millóns de euros previstos para investimentos en 2026, gastaron 517.000. De cada 100 euros que anuncian, executan menos de €1. Con este nivel de execución, pouco máis lles dou tempo a facer fotocopias dos proxectos e cortar árboles, moitos árboles, porque iso sí, aí sí que hai unha boa execución. E xa sei cal vai ser a súa excusa, señora Sanjurjo, que o primeiro trimestre nunca é indicativo, que isto vai lento, que hai tempo, que xa chegarán os resultados. Pero mire, cando unha excusa a repite todos os anos, xa non é unha excusa, é unha forma de gobernar. Porque isto non o decimos nós, dicímolo comparando con seus propios datos. 2025 xa era malo, pero vostedes conseguiron empeoralo. Cando xa denunciábamos unha execución insuficiente, o Concello executaba un 4,76 no 2025. Das inversións, pouco, moi pouco, insuficiente. Pero agora estamos no 0,76. Do 4,76 ao 0,76, 6 veces peor. E aquí hai algo importante, porque en 2025 había os mesmos procedementos, a mesma burocracia, os mesmos tempos administrativos, as mesmas dificultades, o mesmo goberno. Por iso xa non valen excusas, porque cando un goberno funciona, as cidades avanzan, os proxectos arrancan, as obras licítanse, os investimentos execútanse, a cidade móvese. Non como dice vostede. Pero en Ferrol temos exactamente o contrario. Moita propaganda, moita foto, moito anuncio e moi pouca cidade. E mire, fai un momento nos invitaba a ir a ver as obras que teñen en marcha en moitos sitios. Pois mira, lle vou a enumerar unhas cuantas. Castelo de San Felipe, obra parada e con risco de pérdida de fondos europeos. Plaza Rosalía, obra parada. Cortaron os árbores, ali hai 2 personas desde que cortaron os árbores e nada máis. Campo de tiro de San Pablo, obra parada. Calle Rubalcaba, bueno, isto veu outro día alguén da Xunta e vostedes, como din no periódico, lle van a dar un novo impulso. Despois dun ano parado, ahora lle van a dar un novo impulso. O problema de Ferrol non é económico, o problema de Ferrol é a falta de traballo deste goberno municipal. Porque aquí hai cartos, hai recursos, hai capacidade, hai poder. O que non hai é xestión, porque nunca tiveron tanto para facer tanto. E nunca fixeron tan pouco. Señor alcalde, gobernar non é facer anuncios. Gobernar non é sair na foto. Gobernar é cumprir, gobernar é executar. E hoxe os datos din algo moi claro. Rei Varela promete moito, pero executa pouco. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Turno de réplica. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Beceiro, o seu é de chiste, Estou un pouco farta de escoitarlle decir aquí, neste pleno, unhas cousas e despois, cando vou á Deputación, onde vostede é asesor, di todo o contrario, polo que lle pido un pouco de coherencia, menos politiqueo e máis xestión. Nos plenos da Deputación non explican absolutamente nada, pero a min me achacan que non lle calculo as porcentaxes como vostede quere. A Diputación da Coruña, con vostedes ao frente, non chega a final de ano, non de trimestre, de ano, a executar nin o 30%.
e van xuntar 500 millones de euros, cuidado que se dice pronto, 500 millones de euros nas contas paradas. E nós estamos executando casi o 15, casi a mitade do que executan vostedes na Deputación en todo o ano. É que teño que falar da Deputación porque, bueno, co único que podo comparar a vostede. Se quere falo do Goberno de España. Bueno, es triste lo que se vive en este pleno con el Partido Socialista de Ferrol. En fin, me fala vostede de xestión. Seguimos a nosa folla de ruta y la ciudad se está moviendo, señor Beceiro. La ciudad se está moviendo. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu únicamente decir ou intentar transmitir unha idea. Eu creo que non sei se hai que comparar ca Diputación, co Goberno do Estado, co Goberno da Xunta ou cos concellos limítrofes ou colindantes. Pero o que sí teño claro é que tanto este informe como todos os informes de execución, tanto os trimestrais como anuais, do Concello de Ferrol desde o ano 2023 teñen uns niveis de execución baixísimos. En xeral, que en pouco superan nas anualidades anteriores o 50%. E os niveis de execución dos investimentos con moi pouco superan o 15%. Entón, que por parte do Goberno se pretenda facernos creer que isto ten algo de positivo, creo que non é creíble. Eu creo que nin vostedes mesmos se poden creer que estes niveis de execución poden ter algo positivo. E, por tanto, é o que si lles suxeriría é que fagan unha pequena reflexión, primeiro, sobre cal é a súa política económica, pero despois, sobre que non deixen de creerse as súas propias mentiras. Porque isto non é lóxico que durante o ano 2025 teñan un nivel de execución que non chega a ningún 17% dos investimentos e nos digan que é aceptable. Mire, non é. E vostedes están engañando os veciños e veciñas cando lles din que van a executar unhas obras que é o 100% e non executan nin o 20%. Por tanto, un pouco de, cando menos, de reflexión. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, dúas cousas rápidas. Bueno, mire, como fai referencia á Diputación, eu vou decir unha cousa que o mellor vos lle sirve de aprendizaxe. Na Diputación Provincial da Coruña, que goberna o PSOE o Bloque, con maioría, como vostede ben sabe, todos os puntos que van ao pleno, todos se votan por unanimidade. Todos, absolutamente todos. Pense por qué. Pois seguramente porque hai un goberno que dialoga coa oposición e que consensúa todos os puntos, porque se non explíqueme a min, desde que vostede está ali, non é capaz de decirme un punto da orde do día da Diputación que se votara, que se estuveran todos a favor. Eso para empezar. E segundo, mire, estamos desexando no Grupo Socialista ir á inauguración da primeira obra que rematen, caso aparte do adefexo que fixeron no Infer Niño, como lle chamaron vostedes. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Turno de peche, señora concelleira de Facenda. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, señor Beceiro, teña por seguro que o invitaremos. Outra cousa que vostedes veñan, porque tamén os invitamos ás comisións e a outros moitos grupos de traballo e non veñen. Veñen a darnos leccións os que fixeron un solo orzamento en 4 anos e de paripé. Veñen a darnos leccións os que levaron ao cataclismo e ao precipicio a nosa cidade coa parálise máis absoluta. Eses mismos veñen a explicarnos a nós
que fixemos 4 orzamentos en 2 anos e medio, veñen a explicarnos como se interpretan os datos dos presupuestos. Señor Fernández Beceiro, os veciños non queren saber os porcentaxes das obligacións recoñecidas netas, nin queren que lles contemos os importes dos dereitos ou os créditos definitivos. Os veciños queren que Ferrol salga do agujero no que o deixaron vostedes. E os veciños queren que Ferrol crezca. E, señores, por moito que lles fastidie, Ferrol está crecendo. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Proposta de aprobación inicial de modificación do anexo de subvencións nominativas para o exercicio 2026. Ten a palabra novamente para a presentación da proposta a concelleira de Facenda. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, pois este punto xa foi tamén a Comisión de Facenda correspondente. Trátase dunhas modificacións no anexo de subvencións do presuposto deste ano para adaptalas a novas necesidades dos clubs e das asociacións desta cidade. Afecta as áreas de deportes e de cultura. Por iso, os dous concelleiros das áreas, tanto o concelleiro de deportes como o concelleiro de cultura, quixeron asistir en persona á Comisión de Facenda para poder explicar personalmente aos concelleiros dos grupos da oposición todos os detalles e as motivacións destes cambios. Ali respostaron a todas e cada unha das preguntas que o resto dos grupos pois tiveron a ben facer. E dictaminamos a proposta xa co voto favorable do Goberno. Polo tanto, esta proposta saldrá aprobada inicialmente, posto que este Goberno sempre defenderá os intereses dos clubs e das asociacións, tan importantes para o desenvolvemento, neste caso deportivo e cultural da nosa cidade. E non dudamos ningún momento en facer esta modificación do anexo do presuposto deste ano, posto que estamos a disposición dos cidadáns e o noso deber é adaptarnos ás súas necesidades da mellor maneira que sexa posible. Moi brevemente, na área de deportes, o Club de Piragüismo Copacabana presenta o 17 do mes pasado a súa renuncia á súa subvención de 10.000 euros. O señor Aldrei rapidamente se pon mans á obra para repartir ese importe da mellor maneira posible entre outras entidades deportivas con sede en Ferrol, quedando do seguinte xeito: aumentar a subvención nominativa ao Club BTT Esmelle por 2.000 euros, incluir o Club do Mar Ferrol por 3.000 euros e incluir ao Club Básquet School Ferrol por 5.000 euros. Tamén hai un pequeno cambio de concepto para o Círculo Ferrolano de Axedrez, que ademais do concepto Festival Internacional de Xadrez, añade participación en campeonatos nacionais. E no caso do Club Marina Ferrol, elimínase o campeonato de waterpolo e queda Memorial Juan Varela. En canto á promoción cultural, se reduce de 10.000 a 5.000 euros a Sociedade Artística Ferrolana e se inclúe a UDC Campus de Ferrol por 3.000 euros, o que disminúe o total das subvencións nominativas en 2.000 euros. Tendo en conta que un dos fins da Concellería de Promoción Cultural é o apoio ás entidades públicas ou privadas na realización de actividades culturais e artísticas de utilidade pública ou interés social, sen ánimo de lucro, e perseguindo o fin de financiar o maior número posible de proxectos, por iso se propón engadir eses 3.000 euros para a UDC Campus de Ferrol. Polo tanto, como dixen ao principio da miña intervención, o Goberno xa anticipamos o noso voto favorable na Comisión de Facenda e someteremos agora a proposta a votación do resto dos grupos. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez.
Moitas grazas. Ben, nos non imos ser obstáculo, primeiro porque non podemos, contra 13 votos, pero segundo porque entendemos que houve unha negociación e diálogo coas entidades deportivas e culturais afectadas e, por tanto, non imos impedir que dentro deses acordos pues, se desenvolvan actividades en favor da cidade. Agora ben, esta cidade, o sabemos todos e todas os que estamos aquí, ten unha asignatura pendente coas subvencións que é pasar de nominativas a por concorrencia. Está claro que unha subvención nominativa discrecional e arbitraria, é dicir, unha cantidade fixa en base a uns conceptos indeterminados que nada ten que ver co que deberan ser, que é subvencións por concorrencia, onde hai uns baremos objetivables en función do número de usuarios, da actividade desenvolta, do seu interese social, do interese para a cidade, que pues, neste Concello ocupan unha mínima parte do orzamento, mentres as subvencións nominativas, que dependen do ben ou mal que lle podas caer ao goberno de turno, son investimentos millonarios. Se non me equivoco, estamos polos 5 millóns de euros ou máis en subvencións nominativas, e as subvencións por concorrencia pues, son uns centos de miles. Por lo tanto, creo que esa asignatura pendente algún día deberá superarse e cambiar un modelo totalmente obsoleto e case que paralegal, que ademais a propia intervención municipal ten advertido en numerosas ocasións que deberá ser a excepción e non a regla, como ocurre no Concello de Ferrol. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señora López. Moitas grazas, boas noites a todos e todos. Pois dentro do noso grupo queremos remarcar, pois, como xa tamén se indica no punto 11, os importes diferenciados entre as subvencións tanto de concorrencia como as nominativas, que neste punto vais a solicita a aprobación desta modificación, non, de subvencións nominativas. Unhas nominativas que suman en total 810.500 euros, frentes de concorrencia que en dúas líneas diferenciadas en deportes suman 237.000 euros. Unha situación que teria que ser, bueno, o contrario, ao revés. E creo que Ferrol é das poucas cidades que en subvencións nominativas dá un tanto por cento moitísimo máis alto do que nas de concorrencia. Unhas subvencións as de concorrencia que son subvencións transparentes, de maior eficiencia e con igualdade de oportunidade para todas e todos. E isto non significa que non se poidan dar subvencións nominativas, senón que non poden ser as de regra xeral, senón que as de concorrencia terían que ser as de regra xeral e as nominativas aquelas extraordinarias. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señora do Pico, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas. O noso grupo vai a optar pola abstención na votación da aprobación inicial do anexo de subvencións nominativas e facémolo dende unha posición de responsabilidade e coherencia política. Entendemos a importancia que teñen estas subvencións para o tecido asociativo, social, cultural e deportivo do noso municipio. E recoñecemos, como non pode ser de outro xeito, que moitas das entidades que se inclúen desenvolven unha labor necesaria e valiosa. Precisamente por esa importancia consideramos que este tipo de instrumentos deberían construírse dende o diálogo, a participación e a búsqueda de consensos amplios. Porén, neste caso, vostedes elaboraron este anexo sen contar en absoluto cos grupos da oposición. Non ten existido ningún espacio real para participar na súa redacción ou unha vía para debatir posibles aportacións, nin se ten demostrado vontade algunha de consensuar melloras ou incorporar propostas que puideran enriquecer o documento. E fagan memoria coa súa actitude no mandato anterior no referente a este tema. Recorden cal era a súa postura nas comisións e como reiteradamente pedían participación e consenso para votar favorablemente. A maioría absoluta, señora Sanjurjo, non debería convertirse nunha ferramenta para gobernar de espaldas ao resto de representantes públicos. Ter capacidade para aprobar unha proposta non significa renunciar ao diálogo nin prescindir da pluralidade política expresada pola veciñanza nas urnas. Como digo, a nosa abstención é, polo tanto, a manifestación do noso desacordo coas formas empregadas e coa ausencia de participación nun asunto que debería terse abordado desde o consenso. Non votamos en contra porque non é a nosa intención perxudicar as entidades e colectivos.
que dependen destas axudas, pero tampouco podemos dar un apoio favorable a un procedimento no que a oposición foi completamente ignorada. Gobernar significa escoitar, integrar e construir acordos. Esperamos que en futuras ocasións o equipo de goberno cambie esta dinámica e entenda que a participación de todos os grupos políticos non debilita as propostas, todo o contrario, as mellora e fainas máis representativas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Pois votamos, se lles parece. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 13 votos favorables e 12 abstencións. Seguinte punto. Dar conta do informe de morosidade e do PMP correspondente ao primeiro trimestre de 2026 e cumprimento dos prazos da Lei 15/2010. Ten novamente a palabra a conselleira de Facenda. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Bueno, pois tamén brevemente, non quero estenderme demasiado neste punto, simplemente decir que se cumple cos plazos legais, como xa ven sendo habitual pois nos últimos anos, non? Dende que conseguimos normalizar os pagos das facturas a provedores e conseguímolo facendo traballando para poder cumplir os prazos e axilizando os pagos. Para pagar os provedores coa máxima rapidez posible, posto que pagar a tempo é reflexo dunha administración seria e dunha administración solvente. Neste primeiro trimestre de ano, como ven sendo habitual nos primeiros trimestres de todos os anos, coinciden, como xa dixen no punto anterior, o peche do exercicio anterior e o inicio do novo ano. Xa o comentamos, como digo, no punto anterior, pero bueno, aínda así, e sendo o primeiro trimestre do ano, se cumplen, como xa dixen, tanto o PMP en términos legais como se cumple tamén o período medio de pago en termos económicos, sendo ambos de 39,18 días e de 26,19 días. Xa conseguimos reducir e normalizar estes plazos no pago das facturas en Ferrol. E imos reducir aínda máis estes plazos. Imos conseguir ser unha administración aínda máis eficiente, posto que xa se están poñendo en marcha os novos programas informáticos de contabilidade, nóminas e patrimonio, o que forma parte do salto digital que estamos acometendo, que moita falta lle facía a este concello para poder dispoñer de ferramentas do século XXI, como moitos outros procedementos que tivemos que renovar e actualizar pois despois de tantos anos de abandono. E xa para rematar, uns datos como resumen. Neste trimestre se pagaron unhas 1000 facturas cun importe total de casi 7 millóns de euros e casi o 95% de todas as facturas se conseguiron pagar en plazo. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Rivas. Xa está, non? Sí. Nada, grazas, señor Rei. Nada, a ver, tres cousas. Tampouco non teña pasado a intervir. Pero, a ver, cando por parte do goberno se di que regularizaron a situación nos últimos anos, a ver, hai 2 días, é dicir, o ano pasado pasamos 3 trimestres con períodos medios de pago incumprindo os límites que se establecen no marco normativo. Segundo, estes informes, bueno, creo que teñen a validez que teñen para avaliar a xestión económica dunha administración. Creo que xa temos comentado en outras ocasións. Eu coñezo concellos que teñen períodos de medio de pago negativos. É dicir, que si sobre a base destes informes calibramos ou valoramos a xestión económica dun concello, hai concellos que teñen dotes adivinatorias e son capaces de saber cando vai entrar unha factura no rexistro municipal para adiantarse en días ao feito de que isto se produza. E terceiro, cando se fala de que
isto vai a mellorar todavía máis, produto do salto digital e de software e ferramentas para poder desenvolver ou xestionar a administración local. Ben, a ver, eu creo que isto é relativo, porque até agora, se cadra non vai tardar moito tempo, pero até agora o que se necesita tanto para manexar ese software como para, cando menos, discriminar a información que chega é personal. E quizáis aí donde máis carencias ten este Concello, a falta de personal capaz de tramitar toda esta documentación e facer que, máis aló destes informes, a xestión económica e a facturación que poden facer entidades, sobre todo as pequenas entidades que traballan co Concello de Ferrol, non lle supoña unha carga a maiores do esforzo que teñen para desenvolver o seu traballo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Pois, efectivamente, o Concello cumpre formalmente o período medio de pago, ninguén o discute. Pero a pregunta é outra, que está facendo este goberno en Ferrol? Porque cando un mira os datos completos descubre algo sinxelo, non están pagando mellor porque xestionen mellor, están pagando porque están facendo menos. Acabamos de ver a execución orzamentaria. Comparado co ano pasado, o Concello moveu menos diñeiro cara ás empresas e proveedores, máis de 400.000 euros menos pagados no primeiro trimestre de 2025. Incluso este PMP se podría mellorar máis, señora Sanjurjo, por exemplo, pagándolle á empresa da cabalgata de Reis que se lle deben 150.934,55 euros, ademais dos xuros de mora que está reclamando, que xa chegan a 3.300 euros. Seguramente esta factura, se impedía cumprir o PMP, se devolve ao negociado, que sabemos os trucos aquí neste lado, se devolve ao negociado para que non conte, se iso xa o sabemos. E mentras vostedes presumen de tesorería, a verdadeira realidade está na execución orzamentaria que xa vimos antes. Esa é a verdadeira fotografía da súa xestión. Moito anuncio, moita propaganda e moi pouca execución. Por iso non confundamos tesorería con xestión política. Cumprir o PMP é unha briga legal, non unha medalla. E non está facendo nada extraordinario, señora Sanjurjo. Tardou 2 anos en cumprilo por primeira vez. Os gobernos anteriores teñen os mesmos datos que este goberno, ou un pouco mellores incluso, comprobo eu. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Sí, brevemente, simplemente para responder, no, señor Rivas, a día de hoxe, eu sei, porque ademais pagamos onte as nóminas, vostede tamén a cobraría, e hai máis de 100 funcionarios que cando chegamos ao goberno, máis de 100 funcionarios, ademais de que tamén estabilizamos, que tamén deixaron sin estabilizar, outros 103. Señor Beceiro, que vostedes se saben todos os trucos, non nos cabe ningunha dúbida, porque, en fin, de trucos sabe vostedes bastante. Simplemente este dato que traemos hoxe aquí é o mellor dato de calquera dos trimestres nos que gobernaron vostedes. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Fernández Beceiro. Gracias. Solo para puntualizar, a estabilización de emprego, señora Sanjurjo, a fixo Pedro Sánchez, non sei que poña medallas. Cando vostede chegou estaba todo o procedimento feito, tomamos posesión o 31 de decembro, o 30 de decembro, o último día en que se podía tomar posesión. O sea, que medallas, pues axustas. Gracias. Señora concelleira. Gracias, señor Fernando Beceiro. Efectivamente, vostede é un dos estabilizados e tomou posesión o día 30, efectivamente, pero cando chegamos no seu goberno, a estabilización foi na OPE do ano 2021.
na OPE do ano 2021. Gobernaban vostedes no 21, gobernaban vostedes no 22 e gobernaban vostedes a mitad do exercicio 23. E tivemos que chegarnos a remangarnos, que non nos importa, porque estamos acostumbrados a traballar, e facer dende cero todo o que vostedes deixaron absolutamente sin facer. Eso sigue falando, e eu non quixen falar este pleno de Pedro Sánchez, de verdad que non quixen, e o conseguín. Non quixen falar de Pedro Sánchez, non quixen falar de Zapatero e vou seguir sin falar. Pero que saque vostede o tema de verdad dunha desfachatez que non ten calificación posible. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Presentación da memoria anual do ano 2025 da Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións en cumprimento do previsto no artigo 13.6 do Regulamento de Participación Cidadá do Concello de Ferrol. Ten a palabra para a presentación da proposta o tenente alcalde concelleiro de participación. Pois moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeros e compañeras de corporación, e tamén pois un saúdo especial a todos os representantes de distintas entidades que nos acompañan hoxe neste salón de plenos e os veciños e veciñas que tamén están hoxe con todos nós. Pois efectivamente traemos a este pleno a memoria anual da Comisión de Suxestións e Reclamacións correspondentes ao ano 2025 que alevamos a comisión correspondente xa a dar conta. Eu creo que un documento que constitúe unha ferramenta que é fundamental para coñecer, de primeira man as preocupacións, as demandas e as propostas que a veciñanza traslada diariamente ao Concello. Polo tanto, esta memoria é, en definitiva, unha canle directa de participación cidadá. É un elemento para mellorar continuamente os servicios públicos municipais. Os datos deste exercicio, por certo, o primeiro completo dende a creación desta comisión especial, pois son especialmente valiosos para este goberno para tomar as medidas que son necesarias para solucionar, como digo, esas queixas que presentan os veciños da nosa cidade. Durante o ano 2025 rexistráronse 225 comunicacións, das cales, como teñen vostedes na documentación, 34 foron suxestións e 191 foron reclamacións. Como poden ver, o motivo principal das reclamacións son as áreas de medio ambiente, obras, mobilidade e seguridade, que foron as que concentraron pois o maior volumen aglutinando os veciños e as veciñas as súas suxerencias nesas áreas, Compre salientar tamén que maila os datos, pois o Concello de Ferrol está a resolver favorablemente a maior parte das cuestións que nos trasladan os veciños e que son unha porcentaxe moi minoritaria e resulta inadmitida por non ser competencia municipal, pero, sen embargo, nestes casos tamén queremos comprometer ao goberno local coa mellora da comunicación, orientando e informando os veciños e as veciñas a que a administración teñen que dirixir e tamén pois axudando a trasladar ás distintas administracións as queixas que presentan. Esta memoria, en definitiva, permite facer un seguimento obxectivo da evolución dos distintos servicios da cidade e para nós, para este goberno, de verdade que é unha ferramenta de análise e planificación. Constitúe un indicador que é totalmente realista porque é o mellor indicador que pode ter un goberno, que son os veciños e as veciñas dunha cidade. E constitúe, como digo, ese indicador realista para establecer unha serie de prioridades e de actuacións definitivas. Polo tanto, dende o goberno municipal, en primeiro lugar, agradecemos á veciñanza a súa participación, especialmente aquelas persoas que teñen ese espírito constructivo, que achegan propostas e formulan reclamacións que son, en definitiva, para mellorar a nosa cidade. Recoñecer tamén o labor do persoal municipal na xestión e na tramitación de todas estas comunicacións. Cada vez intentamos que sea cunha maior celeridade e adaptación aos medios telemáticos, como tamén os grupos da oposición exixen ao goberno, que se den resposta e que se faga un seguimento de todas as suxestións, de todas as reclamacións que chegan. En definitiva, tamén asumimos un compromiso político de utilizar este diagnóstico para orientar as políticas públicas, priorizando os recursos nas áreas e nos barrios sinalados pola veciñanza
da nosa cidade. En definitiva, eu creo que non se trata soamente dun exercicio de rendición de contas neste pleno desta memoria anual, senón que o temos que considerar como unha oportunidade para consolidar un modelo de xestión municipal baseado nunha escoita activa aos veciños e veciñas da nosa cidade, a unha participación veciñal para unha mellora continua da nosa cidade, dos nosos barrios, que o obxectivo final é que cada reclamación, que cada suxestión, que cada iniciativa dos nosos veciños, da nosa cidadanía, serva para hacer de Ferrol unha cidade mellor. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz Mosquera. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. A ver, dende o BNG, en primeiro lugar, queremos felicitar os funcionarios que fixeron un informe que se axunta porque está moi ben confeccionado e tamén, como non, vemos importante que exista unha comisión de suxestións e reclamacións que non deixa de ser unha obriga legal deste Concello. Ata aí todo ben. Pero agora todos e todos vemos que o contido desta comisión é outra estafa máis do goberno de Rei Varela e do señor Díaz, que neste caso é a man executora. Que nisto de variar de contido as comisións e non dar información aos grupos municipais é todo un experto. O informe trae 34 suxestións e 191 reclamacións, en total 225. Non hai entre suxestións e reclamacións nin 19 de media cada mes. Uns datos nada cribles que o goberno do PP atrévese a presentar como estupendos. Dicía o señor Díaz cando se creou esta comisión, a Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións é para seguir fomentando a participación dos ferroláns e ferrolás. Enésima mentira do señor Díaz. O señor Díaz vaino por obriga legal, non por fomentar a participación. Se vostede quixera fomentar a participación, non se atrevería a traer como bo un documento con menos de 19 reclamacións e suxestións ao mes. Onde van o resto? Ou non hai máis queixas neste Concello? Pois o resto van directamente aos negociados, alcaldía, etc. Reclamacións e suxestións que non pasan por esta comisión ni por este informe. E por que pasa isto? Porque a transparencia e a participación para o PP non existe. O señor Rei e o señor Díaz non teñen ningunha gana de que participe a veciñanza nin os grupos políticos. Claro, se non informamos a veciñanza desta posibilidade nin se manda unha instrucción ou rexistro para que se informe a veciñanza desta posibilidade, ten malo de fomentar a participación. Só se tramitaron 25 no rexistro nun ano. E isto serio? Esta é participación? En resumo, primeira estafa, a Comisión só trae unha pequena porcentaxe das queixas que se producen da veciñanza neste Concello. Segunda estafa, as mentiras do señor Díaz de fomentar a participación cando quere fomentar a baixa participación como así reflicten os datos. Terceira estafa, a falla de información á veciñanza, de forma intencionada por parte do goberno para dar a coñecer a posibilidade de rexistrar suxestións e reclamacións. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Reina. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, boa tarde a todos e a todas. A verdade é que o primeiro que quería facer é agradecer o traballo dos funcionarios e funcionarias que son quen realmente elabora esta memoria e que nos permiten ter unha radiografía da situación da nosa cidade, de algunhas das reclamacións que fan os nosos veciños e veciñas. Como ben comentaba o señor Díaz, xa na propia comisión a que se deu conta desta memoria, pois quedou manifestado que os principales problemas que preocupan a cidadanía son os baches, a limpieza, o que é o mantemento do día a día. Intentando que este buzón, que este calde de suxerencias gañe en utilidade, o que propuxemos na comisión e queremos propoñer aquí é que se estableza un calde de seguimento, unha trazabilidade destes problemas dende que se inicia, dende que se notifica ao Concello que existe o problema ata a solución definitiva. Pois entendemos pola súa intervención que
acepta esta proposta que lle fixemos en comisión. A verdade é que nos gustaría en pleno confirmalo, si é posible, e nos ofrecemos a que poidamos crear ese seguimento á solución dos problemas consensuado na comisión entre todos os grupos políticos. Sei que non é o xeto ou non é o típico neste punto, pero se pudera contestarme lle agradecería. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Reina. Turno de contestación. Ten a palabra o tenente alcalde. Pois moitas gracias, alcalde, novamente. Pois a verdade é que este goberno é transparente. Este goberno leva a comisión de queixas e suxerencias todas as queixas, todas as suxerencias e todas as reclamacións que chegan dos veciños e das veciñas por distintas canles, porque a verdade é que non chegan directamente ao goberno, senón que chegan aos departamentos. Polo tanto, pouco podemos disfrazar a realidade. Todas as que chegan son as que teñen vostedes. E di, claro, que onde están o resto? Pois o resto, lle digo eu onde están, o resto son todas as achegas, todas as suxerencias, todas as reclamacións que fan chegar os membros deste goberno, pois as entidades veciñais, as que recibimos todas as semanas, todos os días estamos nunha asociación de veciños distinta de toda a cidade, todos os días estamos en contacto directo cos representantes de entidades veciñais que son os que nos fan chegar todas as peticións dos veciños e das veciñas dos distintos barrios. Eu estou todas as semanas, cada día da semana, en contacto directo con todas aquelas asociacións que os piden. Eu visito persoalmente todas as asociacións de veciños todas as semanas cun calendario que temos establecido con elas. Os grupos da oposición están invitados todas as veces que facemos as reunións con todas as asociacións veciñais da nosa cidade a acudir a esas reunións que facemos de forma trimestral e normalmente pois soen asistir a esas reunións. De onde salen o resto de queixas e suxerencias? Pois tamén de todos os veciños que se achegan ao Concello, que saben que teñen as portas abertas deste Concello e que os recibimos tanto o alcalde como eu, o tenente alcalde, como todos os concelleiros deste grupo municipal. E tamén pois temos a sorte de ter un concelleiro na zona rural como é o señor Tomé, que todos os días está nunha parroquia do rural e do urbano, recollendo as queixas e suxerencias de todos os veciños e as veciñas. É aí onde están o resto de queixas e suxerencias, señor Montero, que chegan ao Concello directamente polo Goberno. Polo tanto, pois, lle recomendo que se quere que vostede tamén visite os nosos veciños e veciñas e lle poderán trasladar o mesmo que nos trasladan a nós. E por outra parte, pois, señor Reina, por suposto que imos facer ese seguimento o que comprometín na última comisión e intentaremos facelo da mellor forma posible. Moitas gracias e nada máis pola miña banda. Moitas grazas, señor Montero. Gracias, señor alcalde. A ver, lle repito, é un informe fraudulento. Hai moitas queixas neste concello, vostede me ven con 19 queixas ao mes e pensa que este informe vale para algo, para ver a realidade deste concello, que eso é fomentar a participación. Vostede cree que se non se fomentara de verdade a participación, habría solo 19 queixas por esa canle. A canta xente se lle dice no rexistro que existe esa canle? Informan vostedes a veciñanza que existe esa canle? Vostede pensa que a sociedade só é visitar as asociacións de veciños? Home, a sociedade é bastante máis grande e hai bastantes máis queixas. E nosotros tamén falamos coa veciñanza. Entonces, home, que vostede este orgulloso disto, non o sei. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Sí, ¿no? Turno breve de peche, señor Díaz Mosquera. Pois, señor Montero, por suposto que estou orgulloso. Estou moi orgulloso do goberno que ten Ferrol, do goberno de todos os concelleiros e do alcalde que ten Ferrol, cun trato directo cos veciños e as veciñas da nosa cidade. Calquera veciña da nosa cidade sabe que ten as portas abertas deste concello, dos concelleiros, para tratar calquer tipo de tema. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario.
dar conta da resolución 2871 de 2026, ditada con data 15 de maio, pola que se aprobou a memoria xustificativa do ano 2025 da liña de subvencións LS 6.1, subvencións a entidades veciñais do Concello de Ferrol da liña estratégica 6. Participación cidadá do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Ferrol para o período 2024-2026. A presentación da proposta ten a palabra novamente o tenente de alcalde. Pois moitas gracias novamente, alcalde. Novamente un tema que xa levamos a dar conta a comisión, que moi brevemente para indicar pois que presentamos hoxe esta memoria xustificativa que corresponde ao ano 2025 da liña de subvención de entidades veciñais. A convocatoria do ano 2025, como ben saben, contou cun orzamento total de 145.200 euros, orzamento que dende que chegamos ao goberno e mantendo así o compromiso adoptado coas entidades veciñais foi subindo pouco a pouco. Deses 145.200 euros, 100.000 euros destináronse á liña 1 para actividades e programas de interese xeral e 45.200 para a liña 2 para gastos ordinarios de funcionamiento de entidades veciñais. Falábamos ao comezo deste pleno de execucións, pois neste caso o grado de execución orzamentaria foi do 93,6% sobre o total de crédito asignado, cumplindo así ampliamente os obxectivos marcados nesta subvención. A liña 1 de actividades e programas acadou unha execución do 94,9% e a liña 2 de gastos ordinarios situouse nun porcentaxe de execución dun 90,5%, e baixou aquí este porcentaxe porque efectivamente pois unha entidade veciñal non puido xustificar esta liña 2. En conxunto foron concedidas, como teñen nos informes, 25 subvencións para actividades e programas e 24 para subvencións de gastos ordinarios. No tocante ao alcance social, que creo que é o máis importante destas subvencións, pois realizáronse 55 actividades subvencionadas, das cales beneficiáronse, que é o dato realmente importante e que polo menos a este concelleiro lle importa, beneficiándose 11.400 veciños e veciñas da nosa cidade. Estes resultados eu creo que demostran o cumprimento dos obxectivos marcados, tanto no número de entidades apoiadas, que supera o 50% das inscritas no rexistro municipal, como nos indicadores de execución e control. E así mesmo o número de expedientes de reintegro tamén mantívose dentro dos parámetros previstos, un máximo de 4 e só foi 1. A nivel económico, tanto o crédito asignado como o importe total solicitado polas entidades, como digo, aumentaron respecto ao exercicio do ano 2024, o que reflicte pois unha maior demanda e actividade por parte do movemento veciñal. En definitiva, a aplicación deste programa pois permitiu apoiar o funcionamento e actividades das entidades veciñais de Ferrol, garantindo, creo eu, un uso eficiente dos recursos públicos e un impacto moi significativo nos barrios e nas parroquias da nosa cidade. Eu creo, xa para finalizar, que todos os que estamos aquí, os 25, dados estes datos, alo menos podemos ter tres conclusións que, insisto, que todos podemos compartir. En primeiro lugar, que estamos a falar dunha subvención que é útil porque chega ás entidades veciñais, que é eficiente porque executa o seu orzamento por riba do 90% e que é socialmente rentable porque multiplica o seu impacto en barrios, parroquias, para o aproveitamento dos veciños e das veciñas. Por eso, eu creo que debemos mantener esta liña e reforzala, como xa sabedes, para este ano 2026, que aprobamos tamén as bases en conxunto cos veciños e veciñas da cidade e tamén contando coa opinión dos grupos da oposición, que en este caso teño que decir pois que todos chegamos a unha unanimidade, que esa unanimidade foi a decisión que tomaron os veciños e as veciñas da cidade. Unha segunda conclusión, que é o gran traballo que fan as asociacións veciñais que temos en Ferrol. Eu creo que en Ferrol temos un gran tecido asociativo de todo índole, pero efectivamente tamén un rico tecido asociativo de entidades veciñais, non que veñen a demostrar ano tras ano un compromiso real coa dinamización dos nosos barrios. Eu creo que temos que seguir nesta liña de apoio dende o Concello, xa que son, como digo e xen anteriormente, miles de veciños da nosa cidade
os que acoden á súa asociación de veciños para socializar, para facer exercicio ou para facer calquer tipo de actividade. Polo tanto, dende aquí, o meu agradecemento infinito a todos os representantes das entidades veciñais que co seu esforzo, co seu tempo, quitan tempo da súa familia, quitan tempo do seu propio tempo de lecer, pois melloran a vida dos veciños e veciñas da nosa cidade. E xa, por último, para concluir, unha terceira conclusión, que hai que agradecer, como xa fixemos no punto anterior, o traballo aos funcionarios do Departamento de Participación deste Concello. A Jorge e a Ramón, porque fan, creo, que un traballo exemplar nesta casa. Fan un acompañamiento ás entidades veciñais en todo o proceso da subvención, sempre disponible, sempre coa porta aberta, sempre cunha actitude que garantiza a transparencia, neste caso, dos fondos públicos. Polo tanto, noraboa aos dous funcionarios desta casa por este resultado e simplemente pois temos que seguir traballando na mesma liña para seguir mellorando a nosa cidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Tenente Alcalde. Señor Suárez. Moitas grazas. Ben, primeiro de todo, sumarme ás felicitacións aos funcionarios do Departamento de Participación que levan facendo un traballo continuo onde hai moitos mandatos, con independencia que en goberne, a súa profesionalidade e vocación de servizo público indubable. Creo que algún día debería ser recoñecida, igual que vamos a recoñecer aquí os méritos de algún policía local, pois eles tamén espero que algún día figuren nestas concesións de felicitacións públicas máis de forma oficial. En segundo lugar, creo que as cantidades falan por si mesmas. Temos unhas liñas de subvencións que son de 145.000 euros na anualidade anterior, e a área de deportes da que imos falar a continuación son 810.000 euros. Xa non polas áreas ou as materias, senón tamén polos conceptos. Non quero para nada que lle quiten cartos o señor Aldrei, pero o que sí é certo é que este tipo de subvencións son nominativas, as de deportes. Estas son como deberan ser todas, de concorrencia, é dicir, se publican unas bases, se abre un tempo de solicitude, se presentan unos proxectos e se bareman en torno a méritos concretos ou puntuacións concretas. Non é, pois, de repente ao clube X damoslle tanto porque non lo pediu, non, vai en función do que se debe facer. Outras dúas cuestións moi rápidas que quería tratar. Primeiro, as actividades que desenvolven as entidades veciñais, que teñen todo o mérito do mundo, dende logo, co seu traballo altruísta, son por culpa dun déficit da xestión do goberno municipal. Foi sempre así, é dicir, as actividades de taller de memoria, zumba, ocupan a maior parte dos importes das subvencións e ademais dos gastos de funcionamento das entidades. Isto creo que tamén se lle deberá afrontar algún día por parte do propio Concello a asumir a xestión directa no canto de obrigar a cada entidade veciñal a ter unha xestoría a parte da súa directiva para xestionar contratos, pedidos, gastos que vai moito máis alá da súa responsabilidade. E por último, xa para concluir, sen ánimo de menospreciar a ninguna entidade, ni moito menos, que concordo coas felicitacións, os veciños e veciñas son moito máis que as entidades veciñais. As entidades, dende logo, teñen que ter unha canle de comunicación, pero hai moitísimos veciños e veciñas que teñen inquedanzas, que teñen necesidades e que non as canalizan a través de entidades veciñais, porque non chegan a elas, porque están en núcleos afastados ou porque simplemente non queren participar. Temos unha ferramenta que neste mandato foi totalmente menosprezada, que é o Regulamento de Participación Cidadá, que poderá dar cabida a unha participación real en lugar de a través de representantes que, xa digo, con todo o respeto co traballo que fan, non teñen un mandato representativo como o dos concelleiros e concelleiras, senón que son directivas que fan un traballo ao longo de moitos anos que, por desgraza, non atopan ninguén que lles dé a relevo, pero que non son en sí mesmas elixidos democráticamente como somos nós. Entón, creo que a participación, estas subvencións están moi ben, dende logo as felicitacións, porque creo que se mantén unha liña durante moitos anos, pero deberamos tamén pensar que hai outro tipo de participación máis democrática e transparente que non se aplica neste Concello. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Gracias, señor alcalde. Dende o BNG outra vez dar os parabéns aos funcionarios de participación polo inmenso e magnífico traballo que levan a cabo coas subvencións veciñais. Dicir neste caso que son unhas subvencións, como se dice aquí, de concurrencia competitiva. Atrévome a dicir que a pesar do PP,
E digo isto, como xa se dixo antes, porque non é o que gusta ao PP, non? Que reparten máis de 2 millóns de euros en subvencións nominativas sen ningún criterio de igualdade e equidade. Por exemplo, como xa se dixo aquí tamén, o señor Aldrei reparte en deporte máis de 800.000 euros. Claro, así é difícil que se lles poida mover ninguén da foto. Só dúas cousas. Recordar que do obrigado cumprimento que os cartaces das actividades das asociacións veciñais veñan na lingua propia da Galiza. Digo porque danse casos nos que o goberno municipal adoita mirar para outro lado, cousa que foi criticada non só polo BNG, senón tamén por algunhas asociacións de veciños. E recordar tamén que se necesitan cursos para mellorar o galego, como así pediron algunhas asociacións de veciños nalgúnha reunión, se lles facilite. E incluso podería ser unha das actividades moi boa para subvencionar nestas bases. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, señor tenente alcalde, non podo estar máis de acordo con vostede. A certo é verdade que creo que vostede o que debería facer era explicarlle por que estas subvencións son directas, eficaces, eficientes dende un punto de vista socialmente responsable, porque están por riba dese 90% de execución. É dicir, as entidades veciñales deste concello son moito máis eficaces, eficientes e socialmente responsables que este goberno, que hai un intre, presenta unha execución presupuestaria que de cada 100 euros que ten a dispor da cidadanía simplemente consume uns poucos céntimos, non? Por lo tanto, coincido con vostede. As asociacións de veciños fan un traballo de xestión dunha serie de actividades todos os anos que son francamente moito máis eficaces do que está a facer este goberno co resto da cidadanía. Porque eu coincido, non en todos os casos, somente esas asociacións veciñais representan os cidadáns desta cidade. A ver, eu creo que vir a este pleno hoxe presumindo do que se está a facer, creo que é difícil, sinceramente, creo que é difícil. Isto non é unha cuestión de estar debatindo nunha campaña electoral, é simplemente ir a dar unha volta pola cidade. É dicir, as obras están paradas, medio paradas, non se resolven os problemas e, dende logo, se vostedes están completamente satisfeitos pola apertura esa de portas da que vostedes falan ou desas suxestións, bueno, pois non hai máis que ver un dos puntos deste pleno no que un ou dous puntos deste pleno non que distintas entidades desta cidade veñen hoxe aquí a expoñer un problema que non é que o teñan compartido con este goberno, sino que o van a compartir hoxe aquí neste pleno, chegan aquí despois de telo reclamado en distintas ocasións. Por lo tanto, bueno, eu creo que, como decía, creo que en política hai momentos para debatir e hai momentos para estar de acordo. Explíquelle vostede, señor teniente alcalde, ao alcalde e á concelleira de Facenda, por que o ter unha execución presupuestaria ridícula como a que ten este goberno é un sinal de que non se está a xestionar ben e, por lo tanto, eu me sumo ás felicitacións ás asociacións veciñais que agardo que, como levan facendo ao longo de todos estes anos, sigan facendo execucións presupuestarias dese 90 e tantos %. E, por último, como non quero marchar, deixar esta moción sin facer unha referencia á miña querida amiga a concelleira de Facenda, pois lle vou a decir, señora Sanjurjo, que eu non a vin nunca a vostede no meu centro de traballo. Eu volvo a repetir, eu traballo fora deste concello, teño un traballo na empresa privada e nunca vin vir por ali. Eu nunca me sumei a ningunha das comisións porque, lamentablemente, para vostede non ten a oportunidade de verme ali debatindo, veme aquí hoxe, porque eu non son nin diputada provincial, como vostede, sin facer moitas propostas, por certo, na propia diputación, e teño o meu traballo privado, que foi ao que volvín no momento no que deixei de ser alcalde. O mellor, tiña que vostede probar a facer o mesmo. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Ten a palabra o tenente alcalde. Pois moitas gracias, señor alcalde. Nada, moi brevemente, eu creo, señor Suárez e señor Montero, que con distintas verbas, pero coincidimos profundamente no que estas subvencións. Efectivamente, señor Montero, na última xuntanza que tivemos coas entidades veciñais, pois acordamos dese tema do galego,
da nosa lingua, que nós queremos tanto como poden querer vostedes, e dende logo pois estamos a traballar para que se den eses cursos que teñen solicitado dende as entidades veciñais e que pronto pois comenzaremos con eles. Bueno, pois xa, para finalizar, señor Mato, bueno, vostede tomou a palabra neste punto falando un pouco de temas que non tiñan que ver nin relacionados con este tema. Efectivamente, hai hasta agora, ata fai 2 meses, vostedes viñan pleno tras pleno dicindo pois que non viñan ningunha obra na nosa cidade. Agora, pois xa ven obras, pero paradas, vamos pouco a pouco. Espero que eu estou convencido, que dentro de poucos meses xa verán esas obras rematadas. Vamos pouco a pouco, teñen esa fase, primeiro non as vían, ora xa as ven, dentro duns meses estou convencido de que xa verán esas obras rematadas. Por certo, obras en todos os barrios, en todas as parroquias da nosa cidade. Polo tanto, eu invito a que paseen pola nosa cidade, dicía o señor Fernández Beceiro, que non ven esas obras, os invito a pasar por todos os barrios da nosa cidade porque temos obras en todos os barrios, no barrio de San Pablo, no barrio de Santa Mariña, no barrio de Caranza, no Inferniño, en Ultramar, no barrio da Magdalena, en Esteiro, temos obras en toda a cidade. Simplemente, xa por finalizar, facía mención a miña compañeira, a concelleira de Facenda. Eu tamén lle recordo que cando ela estaba na oposición tamén tiña o seu traballo o que ia todos os días. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Montero. Que pasa aí? Grazas, señor alcalde. Señor Díaz, mira, non vou entrar nun debate con vostede no tema do seu compromiso co galego. O alcaide vai ao Senado a votar en contra do seu uso. Vostede pensa que iso faría o BNG? O galego, ten razón, non é patrimonio do BNG, é patrimonio dos galegos e galegas. Pero o que parece mentira é que o teña que defender o BNG, que outros partidos que sustentan a Xunta de Galiza como vostedes, que deberan de defender iso, non o fan. Nada máis e grazas. Pasar ao seguinte punto, señor secretario. Dar conta da resolución de data 13 de maio de 2026 de aprobación de memoria da anualidade 2025 relativa á área de promoción e fomento do deporte, liña 4 do PES 2024-2026. Ten a palabra para dar conta desta liña o concelleiro de Deportes. Moitas grazas, alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Como xa dimos conta o venres pasado na Comisión de Deportes, pois faremos un pequeno resumen desta memoria da anualidade de 2025 do Plan Estratégico de Subvencións na liña estratégica 4 da promoción e fomento do deporte, que ten 3 líneas estratégicas, non? As subvencións nominativas, as subvencións de libre concurrencia e o que son as líneas das bolsas de deportistas, non? Os obxectivos, se falamos desta liña estratégica 4.1 das subvencións nominativas na anualidade do 25, os obxectivos da promoción son a promoción da actividade física e tamén a promoción do deporte, así como da cidade a través dos eventos deportivos de primeiro nivel. No ano 25 asináronse 41 convenios nominativos con entidades e clubes de Ferrol, 25 dos convenios para a realización de eventos deportivos, 16 destos convenios para a participación de equipos ferroláns nas ligas autonómicas nacionais e internacionais. O importe total destas axudas foi de 810.500 euros, que o importe total consignado no anexo de subvencións nominativas de deportes no orzamento de 2025, porque o porcentaxe de execución destas axudas foi do 100%. O importe medio destas subvencións nominativas é de 19.756,10 euros, e se facemos unha distinción entre subvencións por finalidade, o importe medio das axudas é
de 9.402 euros para a realización de eventos de primeiro nivel e de 35.965,63 para a participación dos equipos nas ligas autonómicas nacionais e internacionais. Os convenios para a realización de eventos supoñen un 61% do total dos convenios e reciben un 29% do importe total das axudas, mentres que os convenios para a participación dos equipos en ligas son un 39% do número total de convenios e reciben un 71% do total das axudas. Todas as entidades justificaron dentro do prazo establecido e o tempo medio de pago destas axudas foi de 62 días en total e de 29 días no caso daquelas subvencións que non quedaron pendentes de incorporación de remanentes. Dentro da liña estratégica 4.3, subvencións de concurrencia competitiva e non competitiva, o punto liña estratégica 4.3.1, subvencións de concurrencia competitiva. O objetivo é así como a promoción da actividade física e do deporte como hábitos de vida e de formas de ocio saludables, así como a promoción da cidade a través de eventos deportivos. Esta liña vai dirixida a entidades de base federadas ou non para a iniciación e ensinanza deportiva. O número de entidades deportivas que solicitaron estas axudas foron de 37, das cales 3 presentaron a súa solicitude fora de plazo e 2 renunciaron. Houve un total de 32 axudas concedidas a entidades e clubes de distintas disciplinas deportivas. O importe total consignado a estas axudas é de 180.000 euros, mentres que o importe total concedido foi de 177,06926. Como consecuencia, o porcentaxe de execución é do 98%, 98,37, igual quere decir que, todas aqueles entidades deportivas que solicitaron unha cantidade, foiselle consignado, co cal todas as entidades recibiron aquela cantidade que pediron. O importe medio da achega foi de 5.533,41 euros, tendo en conta que 32 axudas foron concedidas, das cales 31 foron para a participación na actividade deportiva na temporada, o que corresponde a un 96,88%, e simplemente unha foi para a realización dun evento deportivo. Decir que o tempo medio de transcorrido dende a data de concesión á presentación da xustificación foron de 49,84 días, e o medio de espectadores estimado a estes eventos son de 150 espectadores aproximadamente. No ámbito de competicións das actividades deportivas locais, autonómicas, galegos ou estatales, tivemos unha de ámbito internacional, tivemos 10 nacionales, 15 autonómicas e 6 no ámbito local. E o que se refere á última liña de subvencións de concurrencia non competitiva na liña estratégica 4.3.2, que é a nova liña que aparece no ano 25, xa que é unha liña nova que refírese ás bolsas de deportistas que foi creada o ano pasado. Digamos que esta liña vai dirixida aos equipos e aos deportistas, aqueles que acuden a campeonatos de España nacionais a nivel nacional ou tamén a campeonatos internacionais. Houbo unhas solicitudes, 57 solicitudes, un total de 57, repartidas en estas dúas líneas de actuación. 49 solicitudes corresponden a deportistas e 8 solicitudes que corresponden a equipos. O resultado final foron 53 axudas concedidas 47 axudas concedidas a deportistas e 6 a entidades deportivas. O importe consignado para esta liña é de 60.000 euros e, de alguna maneira, como consecuencia, o porcentaxe de execución foi o 100%, a 60.000 euros. Tendo en conta que das 53 axudas, 47 foron concedidas a deportistas, o que corresponde a un 88,68% do total, a 6
a equipos un 11,32%. O importe medio das axudas aos deportistas foi de 893,61 euros e de 3.000 euros para aqueles equipos, os 6 equipos que participaron en campeonatos de España. Es decir, que no ámbito internacional vaya rematando. foron 6 rematos, o sea, 6 deportistas a nivel individual, a nivel internacional, no ámbito nacional 49 deportistas. De alguna maneira, simplemente para rematar, decir que bueno, pola miña banda, que veña aquí este pleno a memoria do 25 no mes de maio, pois supón, de alguna maneira, estar contento, que quere decir que a estas alturas temos todas as subvencións pagadas do ano 25, cousa que bueno, anos anteriores era máis complicado, non? E por eso desde aquí quero felicitar os traballadores do Concello, sobre todo da área de deportes, tamén de intervención de todas aquelas áreas que participan na tramitación das subvencións, que é importantísimo a cantidade de documentación que chega por parte dos clubes, e que estamos intentando, sobre todo, que o ano 26 melloremos os resultados do ano 25. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Aldrei. Ten o mesmo tempo, señor Suárez. Non vou gastar. Porque, bueno, por respeto á xente que está aquí, que debe estar alucinando, pois vou gastar menos tempo. Bueno, señor Aldrei, a vostede danlle poucas oportunidades de falar, pero cando lle dan unha oportunidade acolle ben a gusto. Únicamente dicir, pues, o que viñamos dicindo, as subvencións nominativas, que son as que son a dedo, por decir así vulgarmente, multiplican por 4 o importe das subvencións por concorrencia, por máis de por 4, son 800 e pico mil euros por 100 e pico mil das de concorrencia. Eso creo que é algo, como dicen, que temos que mudar. Por último, creo que é positivo, cando algo é positivo hai que dicilo, que esta nova liña de subvencións para deportistas individual, título individual, que non podían acudir a ninguna liña de subvencións, pois teñan a oportunidade agora de facelo. Creo que isto é un cambio importante, un déficit que tiñamos no Concello que agora está solucionado. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señora López. Pois eu tamén volveme a repetir neste punto como no punto 7, porque, como lles dicía, este goberno, que neste Concello hai unha excepción que debería ser revertida para asegurarnos unhas subvencións máis transparentes, onde se ve que as subvencións nominativas son moi superiores ás de concorrencia, tanto competitiva como non competitiva. Suman máis, esas subvencións nominativas suman máis do 75% do total de subvencións, que é bastante escandaloso. E tamén esta situación, como dixen, tería que ser revertida porque teríamos que asegurarnos de que estas subvencións foran máis transparentes, máis eficientes, pero tamén máis igualitarias no senso de oportunidades para todas as entidades. Son liñas que deberían ser utilizadas de forma extraordinaria e non como norma xeral. E como tamén dixo, pois, que está moi ben que se abriran estas novas, o señor Suárez, que está ben que se abriran estas novas subvencións de cara ao deporte de forma individual na nosa cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señor Aldrei. Simplemente para rematar, decir que vostedes que xa gobernaron saben as dificultades que hai cas subvencións nominativas. Faremos un esforzo por darlle unha volta ao que esas subvencións nominativas, pero tamén decirlles que, bueno, desde que chegamos aumentamos as subvencións de libre concurrencia desde 125.000 a 180.000 euros, e que agora tamén temos unha nova liña de 60.000 euros, co cal intentaremos pouco a pouco seguir traballando. É verdade que desde a área de deportes, por sorte, agora temos máis persoal, temos máis xente, co cal podemos asumir tamén máis, digamos, traballo do que anteriormente se podía facer. Eso vai nos a levar a que estas subvencións, posiblemente esta memoria do ano 25, pero a memoria do ano 26 posiblemente teña mellores datos, xa que vamos anticipadamente ao ano anterior con un porcentaxe moito máis rápido de tramitación de subvencións, o que quere decir que posiblemente pois podamos en breves fechas, pois xa que temos as nominativas en marcha, poder sacarse as bases e convocalas de concurrencia, e despois xa
a seguinte línea de subvencións que sería de deportistas. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor Suárez, claro. No, bueno, son dúas pinceladas rápidas. Primeiro, cando gobernábamos nos dicían todo o rato que pasáramos nominativas a concorrencia, por eso pues, o estamos tamén a dicir, creo que é positivo para todos. En segundo lugar, se o ano que ven dan conta destas subvencións, igual somos nós que damos conta e non vos, porque esa foron as eleccións. Moitas grazas, señor Suárez. Solo unha cosa, espero que antes de que nos marchemos esta memoria poida vir a pleno e podamos espero deixar o traballo feito. Moitas grazas, señor Aldrey, con espírito deportivo. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Proposta de aprobación da disolución da Sociedade Mercantil Sociedade Mixta de Turismo de Ferrol, Sociedade Anónima. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Turismo. Moi ben, pois moitas gracias, boa tarde a todos e a todas, darlle tamén a benvida a Raúl, ao secretario deste pleno, que xa tiven ocasión de darlle a benvida na Comisión de Facenda, que me honra presidir todos os martes. Bueno, pois traemos esta proposta relativa á disolución da Sociedade Mixta de Turismo logo de ir á comisión correspondente para a explicación e obter así o ditame na pertinente comisión, como digo, da semana pasada. Propoñemos, por tanto, ao Pleno aprobar a disolución e abrir o proceso de liquidación para asumir a xestión directa do servizo polo Concello, como xa se ven facendo nos últimos tempos, e así instar aos órganos competentes a tramitar a extinción desta sociedade. Todos lembramos que o Ministerio de Facenda ven facendo dende o ano 2021 diferentes requerimentos, todos no mesmo sentido, así como unha auditoría tamén se fixo por parte da intervención municipal por falta de autofinanciación, dependencia de achegas públicas e ausencia de medios propios e tamén polo alto nivel de subcontratación. Todo isto nos indica que a continuidade da sociedade non resulta a opción máis eficiente nin sostible. A intervención elaborou, como dicía, unha auditoría financiera que foi incluída no Plan de Control do ano 21, onde se chegou á conclusión de que a sociedade, como dicía, non realiza na actualidade actividades que permitan autofinanciarse dependendo totalmente da achega do socio mayoritario, que é este Concello, e dunha subvención da Deputación Provincial que se viña solicitando cada ano. E do absoluto nivel tamén de subcontratación e tendo en conta a incapacidade de autofinanciación, así como falla de medios persoais propios para o desenvolvemento das súas funcións, sendo o accionista mayoritario quen pode realizar estas contratacións. Por iso se nos plantexa unha seria e firme reflexión sobre o futuro desta sociedade, tal e como aparece nos informes técnicos que se achegaron, ou unha reconfiguración, ou neste caso a disolución, tendo en conta de que a Lei de Bases de Réxime Local obriga a xestionar os servizos públicos de forma máis sustentable e eficiente. No informe da Conta Xeral de 2023 xa se indicaba que a xestión desta sociedade non parece responder a que correspondería unha sociedade anónima de capital, xa que non xenera ningún tipo de ingreso nin realiza ningún negocio. Deste xeito que tan só recibe, como dicía, ingresos dunha subvención anual e a chega deste Concello que representa todo isto o 80% dos seus ingresos. A meirande parte eran custos de persoal e de contratacións externas e ata a propia contabilidade da entidade saben que tamén está externalizada. Así que, simplemente, saber que o Ministerio de Facenda, a través da Secretaría Xeral de Financiación Autonómica e Local, ven remitindo reiterados requerimentos nos últimos anos sobre a sociedade, de xeito que, en concreto, e respecto da liquidación do ano 22, indícase que revisada a liquidación dos orzamentos púxose de manifesto que a cifra de negocios era inferior a 50 euros.
Como consecuencia destes requerimentos continuados, a intervención municipal inclueu no Plan de Acción de Control Financiero do ano 22 o de realizar unha auditoría contable que se atopa incorporada no expediente de informe anual de control financiero dende o mandato pasado. Polo tanto, e á vista do resultado da auditoría, a intervención propón proceder á disolución e liquidación de dita sociedade. Así é como resumo, este ano 2026, a sociedade aprobou un orzamento liquidatorio nun Consello de Administración celebrado o día 11 de novembro de 2025 para cubrir os gastos mínimos necesarios, como son o das informadoras turísticas que prestan o servicio nas oficinas municipais de turismo ata a súa liquidación. Posteriormente, o día 18 de decembro de 2025 ás 9 da mañá, aprobouse este orzamento final na Xunta Xeral de Accionistas. Para rematar, comentar de novo que o expediente é xurídicamente suficiente, xa que se basea na falta de autofinanciación e a súa dependencia de achegas públicas, ausencia de medios propios, elevado nivel de subcontratación e necesidade de optar por unha forma de xestión máis sostible e eficiente con personal municipal. Por todo isto, pedimos o voto favorable da disolución da Sociedade de Turismo e quero tamén salientar que a disolución dunha sociedade non supón a extinción automática, senón que sería o principio dun proceso de liquidación previo á desaparición definitiva, senón que hai que someter a Xunta Xeral e a cancelación correspondente no rexistro mercantil. Pola miña banda, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas. Pois creo que é unha mágoa, sinceramente, que perdamos un instrumento público que está participado por axentes locais que coñecen o turismo da cidade mellor que ninguén e que a un ano vista das eleccións se decida agora neste momento, logo de 3 anos de mandato, disolver unha sociedade mixta que, dende logo, foi abandonada dende o primeiro momento, co cese da súa xerente, pero sin incorporar persoal. A señora García Fraga, que sabe que nos temos respeto mutuo, pero que exerceu como xerente da sociedade asinando facturas e facendo labores que creo que exceden con moito as dun cargo político, e agora pues, estamos volvendo a un recorte, en definitiva, dun servizo que era público e que agora non sabemos en que vai quedar. Recorda os tempos de 2013, cando disolveron o Infacofe, ou o Padrón de Deportes, que aínda pagamos as consecuencias daquela decisión, sobre todo no ámbito deportivo da cidade. Pois é moitísima a xente que vota en falta este instrumento para ter a participación necesaria, interlocución co Concello e para xestionar o deporte de forma colectiva e participada. E agora, pois, o que temos ante nós é que ante un requerimento que no mesmo propio requerimento pois, dá unha opción que reconfigurar a sociedade e a outra opción disolvela, pois vostedes non teñen miramentos e directamente optan pola disolución sen ningún tipo de estudos é posible unha reconfiguración e manter vivo este instrumento que a través del pois moitos eventos e actos da cidade pois tiveron cobertura e que agora a ver que pasa con todo o que se viña sufragando e a subvención da Deputación, veremos que ocorre tamén, porque a subvención era nominativa para esta entidade, pois terán que negociar coa Deputación a ver que van facer con ese recurso que tiña uns fins concretos, non, de mantemento desta sociedade. Por lo tanto, creo que vamos, sei que non van facer caso, pero nos animamos a retirar esta proposta, a levar adiante un debate máis pausado e verse idóneo, como digo, un ano antes unha cita electoral, disolver unha sociedade pública que, ainda que sexa mixta e pública, o 90 e pico %, e que imos perder porque non queremos pues, modificar os seus estatutos ou adaptala ao que nos requiren, optamos, como digo, directamente por liquidala. Creo que é un erro, agardo que recapaciten, aunque case seguro que non o van facer. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu creo que esta proposta que traen de disolución desta empresa de turismo no Concello de Ferrol non deixa de ser a consecuencia da falta de xestión, da deixación de funcións do propio goberno municipal.
vostedes os argumentos que están a expoñer para xustificar esta proposta é a carencia de medios, a carencia de recursos materiais, a carencia de persoal, o feito de que haxa un incremento constante e permanente do nivel de subcontratación ou que haxa unha absoluta incapacidade de autofinanciamento. Isto é a consecuencia de contar cunha empresa que carece de personal e que carece de recursos. É imposible que non teñan que subcontratar se vostedes non dotan a este ente do persoal para poder desenvolver un traballo cando menos mínimo. Esta é unha empresa que se constitúe no ano a finais do ano 2009, inicio do ano 2010, e que nunca chegou a formalizarse como tal. E claro, que despois de 16 anos nos cales ni se contratou o personal que supostamente iba a desenvolver este traballo. Pois, despois de 16 anos, vostedes se tomen estes 3, desde que chegaron ao goberno desta cidade no último mandato, para reflexionar que querían facer con ela e ao final nos veñan a decir que a solución é a súa liquidación, pois mire, sinceramente, para esta viaxe tampouco facía falta tanta equipaxe. E claro, respecto a proposta, tamén chama a atención a comparativa que temos nesta cidade en relación coa outra empresa na que o Concello de Ferrol participa, que é Mafesa. E é curioso como na empresa de turismo na cal a administración local posúe a parte fundamental e ten a capacidade absoluta para tomar as decisións desa empresa de maneira plena, se tome a decisión de liquidala e respecto da outra, de Mafesa, na cal posee unha porcentaxe que supón o 51% desa empresa, pero déxeme rematar, señor Rei, pero a súa xestión está condicionada pola entidade, pola parte privada, vostedes toman a decisión de rescatala e pagar as débedas antes dunha suposta extinción a través da asunción deses servizos cando rematase a concesión. É curioso a doble maneira de actuar cando a empresa está condicionada polos intereses privados e cando a empresa, neste caso, a de turismo, é absolutamente de carácter ou ten unha xestión plenamente pública e opta por liquidarse. Por último, gustaríame comentar un argumento que vostedes expuxeron para cando menos imagino que paliar as posibles consecuencias ou os argumentos contrarios a esta proposta, e é que como alternativa nos están a decir que se desenvolverá unha xestión directa dos supostos traballos que esta empresa desenvolve. Claro, unha xestión directa no mesmo contexto, sin personal, sin medios, sin capacidade para autofinanciarse e que terá que recurrir a subcontratación. Por tanto, o que vostedes nos están a propoñer é a liquidación dunha empresa que no canto de dotala dos recursos para que faga o traballo que ten que facer a través dunha xestión regulada pola administración local, nos propoñen o mesmo, pero sin ningún tipo de alternativa, porque a situación vai ser a mesma coa empresa que sin a empresa de turismo, dado que vostedes non teñen desenvolvido ningún tipo de recursos nin medios para poder desenvolver este traballo. Por tanto, eu creo que a decisión que vostedes hoxe nos traen aquí é unha decisión que non se sustenta, que despois de 3 anos que nos traian esta proposta sin ningún tipo de alternativa non ten xustificación e desde o Bloque Nacionalista Galego ímonos a opoñer a esta proposta. Grazas. Grazas, señor Rivas. Señora Gómez.
Moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos, corporación, veciñas, veciños presentes e tamén as persoas que nos seguen dende as súas casas. Sendo esta a miña primeira intervención, quero comezar agradecendo de corazón a acollida que me brindaron todos vostedes nesta corporación. Inicio esta etapa coa man tendida e co desexo de facer o millor pola nosa cidade. Señor alcalde, señora concelleira, membros da corporación, o Grupo Municipal Socialista vai votar en contra desta proposta. E imos facelo dende unha posición responsable e seria, porque aquí non estamos discutindo só unha cuestión administrativa. Aquí estamos discutindo un modelo turístico dunha cidade. Quero comenzar dicindo algo con claridade. Nós non negamos a realidade. A Sociedade Mixta de Turismo tiña problemas evidentes. Os informes existen. Os requerimentos do Ministerio de Facenda tamén. E ninguén pode defender que a situación dos últimos anos fose a ideal. Non imos facer demagoxia con iso, pero precisamente por responsabilidade o que non podemos aceptar é que a resposta do goberno sexa simplemente pechar unha ferramenta sen explicar que a vai substituir. Porque ese é o verdadeiro problema político deste expediente. E quero dicilo tamén con honestidade. Nós non vimos aquí defender que a sociedade mixta funcionase ben nos últimos anos, porque non funcionou como debía. Pero unha cousa é recoñecer os erros e outra moi distinta resignarse a perder unha ferramenta útil sen intentar mellorala. Porque a sociedade mixta tiña problemas, sí, pero tamén tiña algo importante. Era unha ferramenta áxil, cun orzamento propio, cunha certa capacidade operativa e cun espazo no que o sector podía participar e opinar sobre as decisións que afectaba ao turismo da cidade. O propio expediente fala dunha posible reconfiguración antes da disolución, pero esa reflexión nunca existiu. Simplemente decidiuse pechar. E iso lévanos á pregunta fundamental desta proposta. Que modelo queda agora? Porque o único que se nos di é unha frase xenérica, que o turismo pasará a xestionarse directamente polo Concello. Pero xestionarse directamente como? Con que medios? Con que persoal? Con que planificación? E con que coordinación co sector? Porque moito nos preocupa que estemos volvendo a un modelo que xa coñecemos, un negociado municipal que históricamente nunca foi prioritario, nin en recursos, nin en capacidade de xestión. E Ferrol non pode permitirse que o turismo volva a ser o irmán pobre das políticas municipais. Precisamente agora, o turismo de cruceiros, o turismo industrial, naval, as nosas praias, a naturaleza e a Semana Santa, co patrimonio histórico e a nosa candidatura a UNESCO. E tamén, como non, co Camiño Inglés, unha das grandes portas de entrada de visitantes á cidade, que leva anos xerando actividade económica, pernotacións e proxección exterior de Ferrol. Porque gobernar non é só pechar estruturas, gobernar e construir alternativas. Por iso votamos en contra. Nós non votamos en contra dunha disolución, votamos en contra dun baleiro. Nos votamos en contra dun baleiro. Porque hoxe péchase unha ferramenta, pero o goberno segue sen explicar que a sustitúe. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Gómez Formoso. Turno de réplica para a concelleira de Turismo. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Ben, pois teño que comentarlles, non esperaba menos pola parte da oposición. Quero comentar en este punto aos tres voceiros dos grupos, en especial a señora Gómez, que nova aquí, doulle a benvida a súa primeira intervención, que sexa a primeira de moitas. Quero comentar simplemente que non se está a debatir, digamos, se Ferrol ten unha boa política turística ou non. Pero voulle explicar, porque como ben dice, é nova e quero que saiba tamén un pouco que se está facendo. Ata este momento, como ben saben, dende o cese da xerente, esta concelleira estivo ao frente e facendo un intenso traballo cada día e, como saben, dando conta sempre polo miúdo de todas as accións promocionais e de divulgación do noso destino. Apostando máis que nunca polas festas de interese turístico, pola formación a empresas que se van adherindo, polo distintivo de calidade turística, asistencias a feiras por todo o territorio, desenvolvementos de campañas turísticas cada tempada,
do ano e co seu correspondiente folleto actualizado, a colaboración con entidades e con todo tipo de axentes e institucións de distinto ámbito territorial e organización tamén de eventos que favorezan o desenvolvemento turístico de Ferrol. Polo turismo industrial, que nos fai ser únicos e diferentes, pola nosa arquitectura modernista con esa ruta de 28 edificios perfectamente identificados e ben definida. Diferentes exposicións nas oficinas de turismo, unha novidade para achegar estos espazos á cidadanía, especialmente cos máis pequenos, traballando con centros educativos para darlles a coñecer o noso patrimonio. E moitas máis accións de actividades con colectivos que o demandan, apostando tamén pola gastronomía, por certámenes, pola hostelería, etc. Polo tanto, esta concellería non estivo parada en ningún momento. Pero tampouco se trata de vir aquí e de explicar cada acción, porque saben ben o que se fai. Saben ben o esforzo que hai detrás de cada pequena actividade. En cada comisión deixo ben clariño o traballo que hai detrás de cada acción que, como digo, preparaba eu persoalmente. E se aínda así non o teñen claro, só teñen que mirar os datos de turistas e visitantes que se achegan a Ferrol cada mes. E como o número de peregrinos medra dun xeito abraiante os que elixen Ferrol para iniciar o camiño a Compostela. Esos son os datos que avalan a nosa xestión e falan por sí solos. Podo continuar. Señor Rivas, de verdade, comentar, este goberno é responsable, facemos de verdade caso o chamamento do Ministerio de Facenda e de Intervención Municipal, mentras que vostedes fixeron oídos xordos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Ahora sí pode vostede, que estaba desexando, señor Suárez. Un pouco desexando, pero sí que aquí eu escutei atentamente todas as intervencións, ninguén puxo en cuestión o que vostede fai ou deixa de facer. O que estamos falando, e se quere pode contestar na súa, xa que tenga a oportunidade de pechar, canto persoal público tivo a súa disposición para xestionar o turismo da cidade? Moi pouco, moi pouco. E agora a única estrutura que teñamos a nosa disposición para facelo, que esta empresa de turismo, desfaise. Agora mesmo, vostede non se dubida da súa capacidade de traballo, nin está en cuestión, que é moi opinable, pero a xestión dos asuntos do Concello a levan os funcionarios e funcionarias públicos, non os concelleiros. Nos propoñemos, temos iniciativas, pero a xestión, como digo, corresponde ao persoal público. E agora, coa liquidación desta sociedade, iso desaparece. Entón, bueno, hemos de valorar o esforzo persoal, pero aquí estamos falando non de persoas, senón de estructuras que se dinamitan porque non se queren reconfigurar, nada máis. Grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, tres cousas. Primeiro, eu creo que, sinceramente, que o feito de non dotar de persoal a este ente, que é unha responsabilidade política, sexa o argumento que por parte do goberno do Partido Popular se expoña para xustificar de maneira, eu cando menos creo, de maneira cando menos dubidosa, que esa responsabilidade que corresponde a traballadores e traballadoras se asuma por parte da dirección política e que puidera ser non se desenvolva a través de funcionarios e funcionarias, pois creo que é bastante cuestionable. E creo que non ten que non é, cando menos, como para sacar peito. O feito de que vostedes asuman como dirección política un traballo que, en todo caso, tería que ser desenvolvido por funcionarios e funcionarias desde o momento en que esta empresa carecía de personal, algo do cal son vostedes directamente responsables. Segundo, como decía antes, é evidente o agravio comparativo coa outra empresa, Emafesa. A Emafesa, primeiro, vostedes a rescatan. E despois, primeiro, lle pagan as débedas. E despois, xa veremos que pasa. Aquí, primeiro, liquidan e despois veremos a ver como se reparten as débedas. E a terceira cuestión, e creo que é importante, porque o problema desta disolución, desta proposta de disolución, é que vostedes non ofrecen unha alternativa. É dicir, esta empresa que carecía de personal, que carecía de medios, que non tiña recursos, que non tiña capacidade de financiación e que tiña que derivar todo a través de contratacións externas, non ten unha alternativa dentro do organigrama municipal que permita que se xestione de outra maneira
os servizos que supuestamente se prestaban. E, por tanto, o que vostedes están a facer é, despois de 3 anos de goberno, tomar unha decisión que para chegar hasta aquí podían tela tomado o primeiro día e que dilataron durante 3 anos sin ofrecer ningún tipo de alternativa e xa sen entrar a valorar as explicacións ou mellores ou peores ao respecto de que aconteceu ao longo de todo este tempo. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora García Fraga, turno de peche. Sí, gracias, señor alcalde. Ben, pois moi brevemente, porque xa creo que está todo dito, señores da oposición, por si non se enteraron, a nova RPT do Concello de Ferrol que aprobou este goberno incorpora á área de turismo 3 funcionarios. Cando chegamos había 0 funcionarios. Esta área era inexistente. Temos agora unha xefa de sección e 2 auxiliares administrativas que garanten a mellora do servizo. Por lo tanto, estructura totalmente pública para levar as políticas turísticas de Ferrol. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Imos a votar, entón. Votos a favor da proposta. En contra. Queda aprobada a proposta por 13 votos favorables e 12 negativos. Seguinte punto, señor secretario. Aprobación da declaración institucional relativa ao local que ocupa a entidade Aspaneps. Pois esta declaración foi consensuada tamén na Xunta de Voceiros Municipais, que di o seguinte: a Asociación de Pais e Nais de Nenos e Nenas con Problemas Psicosociais, Aspaneps, é unha entidade sen ánimo de lucro que leva máis de 46 anos traballando de maneira ininterrumpida coas familias da área de influencia de Ferrol, Eume e Ortegal. Naceu da iniciativa dun grupo de nais e pais que, ante a falta de recursos específicos, decidiu unirse para dar resposta ás necesidades pedagóxicas, psicolóxicas e sociais dos seus fillos e fillas, contribuindo non só ao seu benestar individual, senón tamén ao conxunto da sociedade. A súa creación supuxo no seu momento unha experiencia pioneira en Galicia e no conxunto do Estado no ámbito da intervención comunitaria. En 1980, a entidade dá un paso máis e créase unha organización específica, a Asociación de Pais de Nenos con Problemas Psicosociais, aglutinando as familias que tomaron parte activa no proceso de creación e abríndose a incorporación de outras novas. Así iniciaron un importante labor preventivo asistencial coa infancia, familia e discapacidade na área de Ferrolterra. Ao longo destas datas, Aspaneps consolidouse como unha entidade de referencia, ampliando a súa actividade e adaptándose ás necesidades cambiantes da infancia e adolescente das familias. Na actualidade conta con 2 centros: o Centro de Atención Infarto Xuvenil, situado na Rúa Alegre en Ferrol, e o Centro Ocupacional en Fene, orientado á integración e autonomía das persoas con discapacidade intelectual maiores de 16 anos. O Centro de Atención Infarto Xuvenil constitúe un recurso esencial para a comarca, prestando servizos fundamentais como atención en saúde mental, intervención socioeducativa, atención temperá e programas de orientación. Só no ano de 2025 atendeu preto de 800 casos activos e realizou máis de 11.500 consultas, cifras que evidencian a magnitude e relevancia do seu labor diario. En total, máis de 1.000 nenos e nenas e as súas familias beneficianse cada ano dun servizo que resulta imprescindible para a detención temperá, a intervención especializada e o acompañamento integral. A continuidade deste servicio non é só clave para o benestar dos menores atendidos, senón tamén para as súas familias e para o conxunto da comunidade, evitando situacións de maior vulnerabilidade e contribuindo á inclusión social e ao desenvolvemento equilibrado da infancia. Desde o ano 1996, Aspaneps desenvolve actividade nun inmoble sito no barrio de Canido, propiedade do Inbifas, ahora Inbiez, pertencente ao Ministerio de Defensa, en virtude dunha autorización de uso que establecía unha renta simbólica e asumible para unha entidade destas características ata o ano 2026. A partir do vindeiro mes de xuño está previsto que esta autorización finalice pasando a renda mensual de 12 a 1.086 euros. Este incremento resulta absolutamente desproporcionado e totalmente inasumible para unha entidade sen ánimo de lucro como Aspaneps,
poñendo en risco a continuidade dun servizo esencial que non ten alternativa inmediata e que atende a centos de familias da comarca. A Corporación Municipal, plenamente consciente da importancia estratégica e social deste recurso, así como da gravidade da situación actual, considera imprescindible garantir a súa continuidade en condicións viables. O Concello de Ferrol acorda solicitar ao INVIEZ e ao Ministerio de Defensa que revise a situación actual de acordo coa moción do 25 de xaneiro de 2024 e manteña unha renda acorde á naturaleza social e sen ánimo de lucro da entidade, garantindo así a continuidade dun servicio fundamental para máis de 1000 nenos e nenas e as súas familias de Ferrol e comarca. Esta é a declaración. Se teñen algunha cousa máis, votámola así entón. Votos a favor da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Dar conta das víctimas mortais por violencia de xénero desde 1 de xaneiro de 2026 ata o 21 de maio de 2026. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. Saudar, como non, a todos os veciños e veciñas que hoxe nos acompañan, e tamén al novo secretario, Raúl, darlle a benvida e desexarle as mellores éxitos aquí no Concello de Ferrol. Este mes, pois, como ven sendo habitual, temos que dar conta das víctimas da violencia de xénero. Temos que lamentar o asasinato de Gema, de 57 anos, unha muller que foi asesinada por su exparella en Santa Úrsula, Tenerife. Tamén temos a Karen, que foi asesinada por súa parella de 21 anos. Tamén a Marisol, de 51 anos, que foi asesinada en Alicante por su marido. A Saida, de 44 anos, que tamén foi asesinada en nai de unha nena de 8 anos. Foi asesinada en Navarra. E por último, a Kim, de 32 anos, que foi asesinada por a súa parella en Girona. Amosamos a nosa máis absoluta condena e repulsa a estes asesinatos machistas e trasladamos, como non, todo o noso apoio e solidaridade ás súas familias. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Pasamos ao seguinte punto, que vamos a agrupalo dos puntos 15 a 20, que teñen carácter de felicitación pública, por eso foron tratados en xunta de voceiros, e vamos a votar a súa inclusión, aínda así, na orde do día, para o que solicitamos a votación. Votos a favor. Queda la ratificación de la inclusión en el orden del día. Tema sempre hai innovacións. Ten a palabra para a presentación da proposta unificada a concelleira de Seguridade. Moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas, compañeiros e compañeras de corporación, veciños que están hoxe véndonos dende o salón ou dende as súas casas. Si, hoxe queremos propoñer a 9 dos nosos membros do corpo da Policía Local para a concesión dunha felicitación pública individual pola súa extraordinaria labor levada a cabo no exercicio do seu traballo. Non cabe dúbida de que a nosa Policía Local realiza diariamente unha labor encomiable, sempre traballando pola seguridade de todos os veciños de Ferrol. E hoxe, como xa digo, queremos recoñecer dunha maneira especial a 9 dos nosos axentes que realizaron unha labor extraordinaria en diferentes intervencións. Gracias á súa rápida e profesional resposta ante determinadas situacións, conseguiron non soamente manter o orden público, identificar e detener a presuntos autores de incidentes que poñían en risco a seguridade da nosa veciñanza, senón incluso conseguiron salvar a vida de algún dos nosos veciños. Todos eles son o fiel reflexo do que significa o noso corpo de policía local,
persoas que traballan todos os días pola nosa seguridade que merecen o noso máximo respeto e admiración. Vou dicir os nombres. Hoxe un deles está aquí, gardando pola nosa seguridade. Juan Alonso Otero, Francisco José Lago Barral, Javier Padín Nevia, Óscar Lestón Fernández, Aarón González González, Iván Ferreiro Criado, Javier Primoi Suárez, Sergio Criado López, que está hoxe connosco, e Víctor Manuel López Díaz. A todos eles lles agradecemos todo o traballo que fan diariamente e facémolo extensivo a toda a nosa policía local. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Señor Suárez. Moitas grazas. Pois, en primeiro lugar, antes de nada, sumarme ás felicitacións para todos estes agentes da Policía Local que, dende logo, fan un traballo exemplar onde hai moitísimos anos e quería únicamente, aínda que non forma parte da lei que ampara este tipo de distincións, que é a Lei de Coordinación de Policías Locais, mencionar que creo que tamén é importante que lle damos un distintivo a estes bombeiros que salvaron a vida dunha muller e do seu fillo, que non puderon salvar a vida dun rapaz e que un deles perdeu a perna. Creo que tamén son merecedores dunha distinción e o deixo como proposta para un futuro próximo. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, nos sumarnos á proposta que se trae a este pleno e a que acaba de facer agora o voceiro de Ferrol en Común en relación cos bombeiros que tiveron que desenvolver recentemente un traballo con consecuencias creo que absolutamente inaceptables para ninguén de nós, como é a morte dun mozo e a lesión pola perda dunha perna dun traballador municipal. Creo que faríamos ben en ser capaces de buscar a maneira de recoñecer este esforzo en beneficio de todos e todas nós e o traballo desenvolvido ao longo de tantos e tantos anos, tal como estamos a facer a través deste mecanismo que traen vostedes a este pleno municipal despois dunha xunta de voceiros un pouco singular. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Costoia. Sí, bueno, boa tarde a todas e a todos. Esta toma de palabra é simplemente para expresar tamén como anterior concelleiro da área pois a miña gratitude, como sempre, o traballo que fai toda a Policía Local, especialmente a estas persoas que estes axentes que dende logo merecen cando menos esta distinción nun pleno. Polo tanto, eu nada máis que quería intervir para decir iso e despois, en canto aos meus compañeiros que nomearon outras posibles felicitacións a outros corpos, pois esas felicitacións a funcionarios está ben. Aquí nos estamos habituados a felicitar a funcionarios da casa polo seu traballo de todas as áreas e de todas as seccións, polo tanto, dende logo, dende do corpo de bombeiros, como tamén outros funcionarios da casa por outros méritos distintos, se cadra tamén son merecedores destas distincións. Dende logo, o que pido é que cando menos se teña falado con estas persoas antes de propoñer novos méritos e novas condecoracións ao pleno. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costoia. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Pois agradezo moito as palabras dos meus compañeiros que alaban a labor que fan a nosa policía local e de agradecer. Non dubiden que teremos en conta a súa proposta e tentaremos buscaremos a maneira de facela posible. Moitas grazas. Moitas grazas. Votamos entón. Non? Votos a favor. Quedan aprobadas as propostas de 15 ao número 20 por unanimidade.
Pois pasamos á primeira das mocións. Hai dúas solicitudes de palabra. Intervén en primeiro lugar dona Teresa Guzmán Aguilar. Buenas tardes a todos. Me presento hoy aquí en representación de vecinos de San Pablo y sobre todo Rúa Valenta, Camiño da Valenta e Paredón. Estamos hoy aquí por el abandono en general de las calles y carencias que llegó a un límite inaceptable para la seguridad y la calidad de la vida de sus residentes. La senda peatonal que fue creada especialmente para garantizar la seguridad de los vecinos frente al tráfico y se encuentra actualmente a punto de desaparecer debido al total abandono del gobierno local. La limpieza de tierras y mantenimientos de tierras y árboles, donde nos vemos perjudicados por el deterioro de caída de postes de teléfono por no tener mantenimiento alguno de los propietarios, y aparte de árboles, malezas, plaga de ratas, etcétera. Donde constan fotos al señor concejal del rural, el señor Tomé. También la poda o la tala de los árboles en el Pinar, en el Parque de la Valenta, por estar podres y en mal estado. La falta de alcantarillado en Camiño da Valenta por culpa de la empresa Celso Núñez, en Camiño da Valenta tamén, y Paredón, también perjudicados. Cada vez que llueve tenemos una riada delante de nuestros portales y puertas. También le consta al señor Tomé, por fotos que se le mandaron. Poner un badén aglomerado o asfaltado por riesgo en Camino de la Valenta por exceso de velocidad de 60 km por hora para arriba, cosa que no, por nuestra seguridad tememos por ella. La reposición de señalización en varias calles, como Orugas, paso de peatones en Camiño da Valenta y demás calles, ya mencionadas. La plaga de ratas en todas las calles, pero en calle Valenta, Camiño da Valenta y Paredón es insalubre. O sea, son ratas que parecen conejos. En calle Valenta se pide con urgencia y ejecución la limpieza de la maleza de la silveriada que ya llega al lado de las casas. Pedimos también persona de a pie barrendero que no tenemos en las 3 calles mencionadas. Desbroce de a pie y de tractor en su periodo correspondiente en todo el barrio, especialmente en estas 3 calles nombradas, porque estamos abandonados y como vecinos que pagamos nuestras contribuciones como cualquier ciudadano. Se pide también con urgencia plazas de movilidad reducida, ya que somos más de 4 vecinos que son necesarias en calle Valenta, Camiño da Valenta, ya que hay vecinos en sillas de ruedas, tacatacas y hay suficiente sitio donde anchear para ponerlas. Aquí mismo también en calle Valenta rellenar un poco hacia la maleza silveirada para aparcar en batería, y en Camiño Valenta la posible acera donde hay la senda peatonal ya casi inexistente. Tener más control policial en todas las calles, es decir, en toda la barriada. Poder cambiar el alumbrado en estas 3 calles, Camiño Valenta, calle Valenta y Paredón, por luces LED, ya que es más iluminación y menos gasto de energía. Poner aceras a un lado en las 3 calles nombradas, para la seguridad de los vecinos de las carencias que tenemos. Sobre todo esta, la primera queja, puesta en agosto del 2025, quejas reiteradamente el Concello sobre el deterioro del Camiño de la Valenta para recuperar la senda peatonal. El 5 de noviembre, ante ninguna actuación del señor Rey Varela, el Grupo Socialista llevó el tema a Comisión de Obras y Servicios y también sin tener respuesta. 3 de diciembre se retomó en comisión y idem de lo mismo, sin respuesta ni actuación. Y marzo del 2026, idem de lo mismo. Que desde aquí quiero agradecer y dar las gracias al Grupo Socialista por su interés y atención y escuchar a los vecinos. Muchas gracias a todo el equipo socialista. Todo esto fue puesto en conocimiento de deficiencia y abandono que tenemos en medios de comunicación y aún así ni contestación. Cansados de falta de actuación, el 14 de mayo del 2026 presentamos formalmente una recogida de firmas de vecinos ante el Concello para exigir soluciones inmediatas y dignas para nuestro barrio. Por todos los puestos solicitamos al Gobierno local dar una respuesta urgente y solución definitiva a las demandas presentadas por los vecinos a través de la entrega y dichas firmas. Pedimos la intervención inmediata de las deficiencias y abandono que tenemos en todos los vecinos del barrio y sobre todo las 3 calles mencionadas anteriormente. Muchas gracias por darme voz hoy aquí para la
pronta respuesta y ejecución. Así que, por favor, se pida al señor alcalde que desde hoy nos escuche y se dé una vuelta por dichas 3 calles y revise con los vecinos del barrio para saber de primera mano las opiniones y de cómo está todo el barrio y las calles. Gracias y buena tarde a todos y espero que esta queja no sea en vano. Muchas gracias. Ten ahora palabra Francisco Javier Moreno. Buenas tardes y gracias por darme la palabra. Y buenas tardes a todos, a los socialistas, a los de derechas, a los de izquierdas y a todos. ¿Vale? Perdonad por el tono de voz, pero no estoy bien. Bueno, buenas tardes. Desde la Asociación de Vecinos de San Pablo de Catabois queremos comenzar aclarando en el escrito presentado recientemente por algunos vecinos del registro, en registro del Ayuntamiento. Ha sido realizado a título personal, de manera totalmente independiente, a esta asociación. Respetamos plenamente su derecho a presentar aquellas solicitudes que consideren oportunos, cualquier vecino de nuestro barrio. Pero queremos dejar constancia de que dichas peticiones no han sido elaboradas ni coordinadas con esta directiva. Es decir, en ningún momento se nos transmite, en ninguna asamblea, ni en ninguna reunión, ni en ningún momento, dichas peticiones. No venimos con guerra, Dicho esto, también queremos señalar que muchos de los puntos recogidos en este escrito ya han sido solicitados por esta asociación en numerosas ocasiones, comenzando cuando gobernaba el PSOE, por ejemplo. En numerosas ocasiones desde hace más de 4 años, incluso desde el mandato anterior. Por tanto, algunas de esas solicitudes suponen reiteradas peticiones que ya están registradas y gestionándose actualmente. En relación con el cuidado del arbolado, podas, talas, mantenimiento de zonas verdes en La Valenta, en San Pablo y en la calle Valenta, igual que el Camino de Paredón, como acaban de mencionarlo, ¿vale? Como acaban de mencionarlo, llevamos años insistiendo en estas actuaciones. De hecho, parte de esos trabajos ya han sido ejecutados recientemente en la zona de San Pablo. Estáis en contra de los árboles y, evidentemente, se os está pidiendo vuestra... vuestros amigos que se corte los árboles, ¿vale? Os lo están pidiendo. Estáis en contra del verde, o sea, estáis a favor del verde, me refiero, y ellos están pidiendo que se corte el verde, ¿vale? Nosotros también lo hemos pedido, al igual que ellos, en muchas ocasiones cuando gobernabais vosotros, y se nos han dado largas. Pero bueno, no me voy a ir del guión, el cual elaboró mi secretaria Laura, ¿vale? No me voy a ir de ello. Respecto a la solicitud de las plazas de movilidad reducida del Camino de la Valenta, debemos recordar que esta cuestión ya fue planteada durante el mandato anterior, ¿verdad que sí, Germán? Y solamente se aprobó una. Se pidieron 2 para la misma familia, que una fue la portavoz que acaba de estar aquí. Las 2 se pidieron para esa persona, ¿vale? Una en la cartera de Catabois, que fue aprobada y llevada adelante y está allí puesta junto al colegio de Catabois, que fue para su padre, y la segunda fue para ellos en concreto. Y no se pudo haber llevado. Dar cuentas de por qué no se pudo haber llevado, ¿vale? Es decir, aquello es un camino, no es una carretera, ¿vale? Yo no tengo ningún título aquí, yo no soy nadie. Yo soy una persona de a pie, un ciudadano honrado. Pero aquello es un camino. Para poner allí una plaza de movilidad reducida o para poner un aparcamiento, palabras del señor Germán, habían sido no hay espacio. Porque los terrenos que realmente están con ratas, ¿vale?, son privados y no se pueden expropiar. Entonces, no hay posibilidad de ponerlo. De cierto es que los contenedores están en un lado que no deberían ni de estar, están en una zona de propiedad privada, ¿vale? Podéis reíros todo lo que queráis, el respeto empieza por la educación de, bueno, ser un poquito honestos. Continúo con este tema, ¿vale? Sobre la falta del alcantarillado, consideramos que se trata de una actuación que pudo haberse priorizado en el mandato anterior, especialmente cuando se realizó el asfaltado de la carretera general de La Valenta, ¿vale? Entendemos que habría sido el momento adecuado para ejecutar esa infraestructura. En el momento en el que La Valenta se le hizo un asfaltado nuevo, era el momento para haber elaborado y llevado a un pleno, evidentemente, la solicitud del alcantarillado, la solicitud de las plazas de movilidad reducida, que ibais a decir que no, eso, evidentemente, en aquel momento,
y demás. Hoy estáis a favor de ello. A ver dónde las ponéis. En los aparcamientos de las sindicales, que es donde ya están, ¿vale? En cuanto a las inundaciones y a las acumulaciones de agua en determinadas fincas de La Valenta, queremos dejar claro que no se trata de una situación causada por el actual gobierno municipal, sino que en muchos casos dependía directamente de la situación y del mantenimiento de las propias fincas y propiedades de los afectados. Es decir, yo lo resumo también, ¿vale? Yo voy resumiendo todas mis partes. Por un lado lo hablo estéticamente, como lo hizo Laura, que es más correcta que yo, y yo lo hablo más vulgar, ¿vale? Esto es un problema que existe desde hace años, pero no desde ayer, no desde antes de ayer, no desde hace 4 años, no desde hace 7 años. Existió durante muchos años. Y el problema que no tiene que erradicar, evidentemente, los propietarios. Esto es como si ahora se le pide al concello que rehabilite la casa de cualquiera de vosotros. Es una propiedad privada, ¿no? Yo creo que los concellos no deben de eso. Pero bueno, sin ir más allá, yo estoy a favor de ellos, primeramente, ¿vale? Y sigo diciendo, también se ha hablado de la construcción de nuevas aceras. Debemos recordar que para poder realizar muchas de estas actuaciones sería necesario que los propietarios cediesen parte de su terreno, algo que se habló en su momento, la única vez que vino el señor Ángel Mato a la Asociación de Vecinos a pedir votos para decirle bien claro que la senda peatonal que se había hecho en La Valenta era un dibujo, ¿vale? Por decirlo de alguna forma. En su momento se habló con él y se le respondió en aquel café que se hizo en la cafetería, se lo voy a recordar al señor Ángel Mato, ya que aprueba esta moción, que yo también estoy a favor de ella, que conste. Pero no podemos, yo creo que, evadirnos de ciertas cosas. Hubo vecinos que en aquel entonces, allí delante, le ofrecieron la posibilidad de hacer una acera cediéndole un trozo de su terreno, ¿vale? No hay forma de hacerla, porque si hubiera forma de hacer una acera, ¿por qué no se hizo en su momento y se hizo el camino de andar de los indios? Porque eso es un camino de andar de los indios, lo que habéis hecho. Con gusanos que corren solos y con tornillos que son pernos que revientan las ruedas, ¿vale? Lo fácil es no vivir allí, lo fácil es no pasar por allí, como pasan otros concejales, ¿vale? Aquí presentes. Ya sé lo que estáis pensando en vuestras cabezas, Ana, ya lo sé. Te leo el cerebro, ¿eh? ¿Vale? Soy psicólogo. Sobre la instalación de badenes, por supuestos problemas en exceso de velocidad, creemos importante aportar un criterio objetivo. Es más, cabe recabar y decir que hace más de 50 años que no hay un accidente allí. Y el único accidente que hubo no fue ni por exceso de velocidad. Datos erróneos. Yo nací allí, tengo 51 años recién cumplidos y he jugado por aquellas calles 100.000 veces y actualmente sigo viviendo allí. Creemos importante aportar un criterio objetivo. Es más, además estuvo relacionada, no fue por el exceso de la velocidad, ¿vale? Por ello, entendemos que debemos valorar curiosamente si realmente existe una situación de riesgo que justifique este tipo de medidas, ¿vale? Es decir, habéis puesto una calle, que es La Valenta, unidireccional, sin consenso de la directiva, en consenso con 4 vecinos de La Valenta, sin consenso del barrio de San Pablo de Catabois, a los cuales les afecta a todos, no a 4 vecinos. Habéis puesto una dirección de una carretera o un camino, más bien que no es una carretera, es un camino, en consenso al criterio del gobierno anterior y 4 vecinos, ¿vale? Que lo voy a respetar, lógicamente, y se ha puesto a una dirección sin valorar si la dirección era la correcta, es decir, de entrada o salida. Lo único que se hizo fue perjudicar al barrio de San Pablo con la fluidez de tráfico sobre la entrada en San Pablo, ¿no? Entonces, quiero seguir diciendo, ¿vale? En referencia a la decisión de convertir la Rúa Valenta a una vía unidireccional, queremos manifestar que dicha medida fue consensuada únicamente entre el anterior gobierno y un grupo reducido de vecinos que promovieron una protesta en aquel momento. Cierto es que el señor Ángel Mato inauguró el asfaltado, el paseo de andar de los indios de La Valenta y no se comunicó ni con la asociación de vecinos para invitarlos a dicha inauguración. Es decir, entendemos que si estáis hablando en todo momento en que las entidades vecinales son importantes para este barrio, ¿por qué para el gobierno del PSOE, por ejemplo,
no es importante San Pablo. ¿En qué momento habéis ido? En estos 3 años y pico, ¿cuándo fuisteis por allí? Decirme una sola vez que hayáis ido, que nos hayáis levantado el teléfono, llamado y decir, oye, ¿qué pruebas hay de esto? Antes de hablar de todo esto, lo primero yo creo que es llamar a la directiva. Sentarse con ellos y buscar pruebas. Y efectivamente estamos a favor de todas esas necesidades, porque son reales, ¿vale? Son reales. Pero yo lo que vengo aquí a decir a favor mía y de mis compañeros es que evidentemente todas esas solicitudes están hechas desde hace tiempo. Muchas de ellas ya están ejecutadas, ¿vale? En materia de seguridad y presencia policial, queremos indicar que en esta asociación también se ha solicitado en repetidas ocasiones una mayor vigilancia y presencia de las fuerzas de seguridad de la zona. Queremos recordar, esta directiva lleva más de 5 años trabajando de manera constante y comprometida por el barrio, haciendo y habiendo sido renovada, además, el pasado año. Es decir, hemos renovado otra vez más como directiva y por mayoría de los votos. De todas formas, sigo diciendo, ¿vale? Esta directiva abre las puertas a nuevas incorporaciones en aquel momento o a un cambio de directiva. Y no se aprobó. Solamente quedamos nosotros. En los últimos 5 años de andadura, esta asociación reclamamos aceras de la Rúa do Carballo que ya están puestas y ejecutadas. Se lo recuerdo a Ana Lamas, que me lo iba a hacer, sin color. El asfaltado de la carretera Catabois, quiero recordar que también en el gobierno anterior iba a ser solo hasta la altura del Parrulo o del cruce de San Pablo y al final conseguimos que se hiciera hasta la rotonda de la residencia. Una actuación integral en el campo de tiro, de la cual hablabais antes, no me acuerdo quién fue, ¿vale? Pero bueno, el campo de tiro tiene una reforma integral. ¿Está parada? Bueno, yo creo que no vais mucho por allí, si no ya veríais muchas cosas. Una actuación, las mejoras y el mantenimiento de la pista deportiva. ¿Os recordáis que también se habían pedido? Bueno, pues lo único que se hizo en aquel momento en vuestro gobierno fue tapiar los vestuarios, no hubo otra cosa más allí, ¿vale? Y poner un columpio para mi nieta, es verdad, me lo puso el concejal que en aquel momento lo llevaba. Al igual que el mantenimiento en general del barrio, esto todo, exacto, Ana Lamas, pero no estaba queriendo que yo la nombrara, ¿vale? Bien, bueno. Evitar referencias personales y disculpe, vaya finalizando. Todo esto y el anterior gobierno de Ángel Mato nada hizo, un alcalde quiere aprovechar para recordar que en los 2 años que nosotros estamos en la directiva, nunca nos recibió. Se lo recuerdo también, Ángel Mato. No nos recibió nunca. ¿Vale? Siendo este el gobierno que está realizando, como ya mencionaba, las aceras solicitadas, las actuaciones en el campo de tiro, el mantenimiento general del barrio, las instalaciones de iluminación LED en toda la zona de San Pablo, hechas por el señor Tomé, ¿vale? Al cual yo creo que en vez de criticarlo deberíamos de aplaudirle por su dedicación. Su dedicación. Es así, literalmente. Yo creo que no hay concejal que más se mueva por Ferrol que él. Y prueba de ello tenemos que ustedes nunca se les ve en San Pablo. Es verdad que es un barrio vetado para muchos. Así como la pista polideportiva, ¿vale? La creación de plazas de movilidad reducida en San Pablo, a la cual le doy las gracias una vez que estamos a la concejala, a Pami, ¿vale? Que se han hecho 2 delante del centro cívico y se habían pedido junto las de la portavoz anterior, ¿vale? Y no se llevaron a cabo. Por todo esto, por mucho más, yo podría terminar, podría seguir hablando, pero voy a terminar, tengo mucho más que poder deciros y que os dejaré, ¿vale? Pero sí que es verdad que no podemos ahora reclamar algo que en su momento decidimos hacer nosotros. La política no consiste en eso. La política tiene que ser limpia, y cada uno apechugar con sus errores, ¿vale? Nosotros, desde la directiva, desde la Asociación de Vecinos de San Pablo, no venimos aquí en contra de nuestros vecinos. Venimos a apoyarlos, única y exclusivamente que no quieren que les apoyemos. Simplemente no quieren que les apoyemos y a veces la política juega sucio
y hace estas cosas, ¿vale? Nosotros estamos a favor de todo eso porque todo eso está pedido aquí y en varias carpetas así en la asociación. Y para eso os invito a todos, incluidos a los vecinos, a pasar por allí. Y perdonad que os tutee, pero lo que os recomiendo es que vengáis allí a hablar con nosotros. Antes de... Es que da igual que diga porquería, porque siguen diciendo que hay porquería, pero ¿qué creéis? ¿Que cuando estabais vosotros gobernando no la había? Vamos rematando. Con lo cual, nada, muchas gracias a todos, ¿vale? Sin más, que sepáis que nosotros estamos a favor y espero que todos los 25 votéis a favor de ello, ¿vale? Simplemente venimos a decir que ya habíamos pedido todo eso, ¿vale? Y nos parece una falta de respeto. ¿vale? Muchas gracias. Nada más. Muchas gracias. Para a defensa da moción do Grupo Municipal Socialista en relación coa resposta urxente solicitada polos veciños da Rúa Valenta, ten a palabra o señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Creo que neste pleno quedou dito todo, explicadas moitas cousas tamén. Eu creo que quedou explicado que ás veces se convinte escoitar e ouvir os veciños, que gobernar e tomar decisións, que gobernar e ir e resolver problemas, e que, dende logo, somente falando coas asociacións de veciños, algún perde, en certa maneira, a perspectiva do que está a suceder nos barrios, porque é certo que eu teño algún coñecemento do barrio do que se está a falar. Concretamente, creo que a asociación de veciños está nun local social que se fixo cando eu era concelleiro de urbanismo, no que traballamos intensamente entre o ano 2007 e 2011. Eso sí que eu lembro perfectamente. Ese local, que por certo estaba en bastantes mellores condicións das que está hoxe, se fixo nese mandato gobernando Vicente Irisarri e eu tive en ocasión de inauguralo. Lembro tamén falar moitísimo de como tiñan que ser as beirarrúas, xustamente dos edificios que están en bastante mal estado e con bastante deixadez por parte das administracións correspondentes. E creo que lamentablemente non fomos quen de facer máis no barrio de San Pablo os pasados 4 anos, pero que sí que fixemos foi atender a xente que nos reclamaba cousas sinxelas. Limpeza, facer un carril peonil, facer, digamos, máis segura unha rúa, facer unha rúa de un único sentido, na que, por certo, circulaban moitos nenos e nenas para ir á escola infantil, moitos adolescentes para ir ao instituto que hai na estrada de Catabois. E, por certo, se Catabois ten beirarrúas, eu quero lembrar que ese proxecto se desenvolveu no mandato 2007-2011. Algún coñecemento teño de como vai e algunha preocupación tamén de como vai o barrio de San Pablo. Moito máis do que a xente di. Por certo, se hoxe o campo de tiro, o polígono de tiro, pode ser municipal, é porque un goberno traballou intensamente nos pasados 4 anos para poder asinar un convenio con Defensa. Pero claro, vostedes consideran que gobernar é manipular a determinados veciños e veciñas en contra de outros. Algo que non pasou nunca neste concello. Nunca. E por iso eu son tan reacio ás veces a pensar que somente esas asociacións veciñais representan aos veciños desta cidade. Porque si, eu camiño moito, gústame moitísimo, vou moitísimas veces a camiñar por toda a cidade. Coñezo perfectamente como están os asuntos cada día, si vivo aquí. Algún dos que está a falar nin vive nin en Ferrol, nin no barrio no que di vivir. Eso é increíble, increíble. Polo tanto, eu creo que o que hai que é poñerse a traballar. Poñerse a traballar é así de sinxelo. Vostedes teñen maioría absoluta, fixeron aquí hoxe unha demostración de que vai todo de maravilla, pensan que unha execución ínfima é que vai todo ben, pensan que na cidade vai todo estupendo e ainda por riba creen que fixeron vostedes algo polo emprego nesta cidade que non fixeron absolutamente nada, absolutamente nada. Todo o que están vivindo
grazas a que hai hoxe carga de traballo no naval, a unha aposta decidida pola eólica marina no Concello de Alado, por unha vontade de modernizar a industria máis importante que ten esta cidade. Pero vostedes non fixeron absolutamente nada. Eso sí, hoxe vimos aquí, neste pleno, por primeira vez na vida, como lle retiraban a palabra a alguén que estaba facendo política neste salón de plenos en contra de veciños e veciñas que legítimamente reivindican cuestións que a mí me parecen importantes para este barrio. Iso que conseguiron, e o que conseguiron non solamente en Ferrol, o que están conseguindo na política nacional. E por eso eu decía ao principio que estaba de acordo, e xa o teño dito en moitas ocasións neste pleno, en reivindicar a figuras como o señor Pedro Ouzo. É que fan moita falla en política. En política hai que falar. E me consta que se este debate o levara o señor Tomé comigo, estou certo de que sería moito máis tranquilo. Moito máis tranquilo. O que lles pido é que, por favor, atendan aos veciños e veciñas que están pedindo cousas ben razoables e que me consta que son como eles mesmos din. Máis nada e moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Polo grupo de Ferrol en Común ten a palabra o señor Suárez. Estaba botando a conta, creo que este é o meu pleno ordinario número 132. Creo que está no top 3 do surrealismo que levo vivido neste concello. O sea, con todo respeto, pero é que pareceme algo que non se pode entender, porque vamos a cinguirnos o contido da moción, o que se pide exactamente. Os veciños desas rúas. Reposición inmediata dos volardos que separan o tráfico rodado do espazo peonil para garantir a seguridade viaria. Entón, unha petición lexítima, non? Entendo. Mellora integral de señalización, incremento de tarifas de limpeza urbana, revisión e reforzo dos puntos de iluminación pública. Tamén creo que é algo bastante razoable, non están pedindo un asalto á entidade veciñal, creo que é algo que ten toda a legitimidade. Execución de medidas que garantan a mobilidade e a seguridade cidadá. Son cousas moi puntuais e concretas que creo que debemos superar ese concepto que eu entendo, a intervención un pouco partidista, teño que dicir, bastante partidista, pero entendo que na dinámica que leva este Concello parece que as entidades veciñais, con todo respeto, son o único vehículo para formular demandas que ten un veciño ou veciña. E creo que se fora así, xa non faríamos a comisión esta de suxestións. Para que? Se temos aquí en 20 e pico asociacións, 25 tenientes de alcalde, porque ao final parece que se non é a través da asociación, pois a asociación síntese doída porque eles tamén o pediron. Quer dizer, o argumento, a ver, creo que cada un pode defender o argumento que queira, pero o argumento teño que decir que é un pouco pobre, porque calquera veciño pode amosar a súa indignación, senón estaríamos nun mundo pois moi monolítico, non? Penso eu. Bueno, quitando aparte as intervencións, que eu creo que hai que evitar calquera conflito cidadá, non nos leva a ninguna parte. Eu entendo que San Pablo, que eu sí que paseo por ali cos meus fillos a miña cadela, pero non chamo primeiro para decir estou por aquí, é un barrio que ten unha débeda histórica en moitos aspectos. Eu creo que a propia área de rehabilitación integral, que me consta que estás intentando avanzar, é unha cousa que é urxentísimo ante o estado das vivendas, que, bueno, todos os que viven ali saben como están. Sí, exacto. Bueno, pois eso, que é un barrio que todos os gobernos, pois, con maior ou menor intensidade, fomos deixando de lado. Bueno, pues apago. Miren, por favor, no se puede interrumpir. Ya tuvieron su momento para hablar. Por favor, no interrumpa. Bueno, xa remate. Apago o enciendo. Bueno, xa remato. Eu creo que, como digo, o que lín agora, que son os puntos realmente que interesan, no, a veciñanza, e se están de acordo uns e outros, todo isto sobraba, todo este lío sobraba. Non o digo por vostede, non o digo por vostede. Bueno, eso, aí xa digo, aí non me vou meter, pero creo que o que temos que facer é poñernos a traballar, que nos corresponde, e estes puntos veñan de agora, de 10 anos ou de 20, pois darles unha solución. Por lo demais, nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Polo Bloque Nacionalista Galego ten a palabra o señor Montero.
Grazas, señor Díaz. Eu non vou entrar tampouco neste debate de o que fixera o PSOE ni o que fixera o PP. Eu creo que isto non lle aporta nada agora mesmo aos veciños. O que si espero que a culpa non sea de Xaime Bello a estas alturas diso, porque senón xa... A ver, o que queda claro é que vostedes teñen a cidade abandonada. Eu creo que isto queda clarísimo, non? O señor Tomé nas comisións toma nota. O que pasa é que despois a nota se lle debe de perder, ou non sei que lle pasa, porque a nota sigue meses e meses e nunca vale para nada a nota. Eu creo que é unha vergoña que despois de reclamar reiteradamente nunha comisión, como se explica na moción, teña que vir isto a un pleno municipal. E, por suposto, non o digo polo propoñente, senón polo goberno municipal, non? Que unha moción tan sinxela, teñamos que ocupar tempo neste pleno para unha cousa tan sinxela, cos temas seguramente que hai que tratar moi importantes, non se debería de dar, non? Aquí se fala, como dicía antes o señor Suárez, de reposición de volardos, mellorar a sinalización, limpeza ou mantenimento, que parece algo normal, inda que nesta cidade non é normal, que está todo abandonado, puntos de luz, e despois de reclamar en moitas comisións, vostedes de verdade que non son capaces nin de facer isto. E que se non son capaces de facer isto, a mellor se teñen que replantear coller a maleta e irse. Tampouco é de extrañar nada dun goberno que só se dedica a facer propaganda de dos proxectos, mentre ten a cidade totalmente abandonada. O señor Tomé xa vai para 10 meses sin ser capaz de limpar unhas fincas na Rúa Lousas. Por certo, agora se meteu o alcalde no tema, co que tampouco está en mellores mans. E o resultado segue a ser o mesmo. Non sei se será necesario traer tamén ao pleno ese tema. Ou xa que dicir da señora Pieltain para poñer unha sinal de tráfico que lle levamos pedindo na Rúa Hospital leva máis de 5 meses. Pero non para poñela, só para facer un informe da necesidade da señal. Pouco máis que dar o noso apoio a esta moción, como non pode ser de outra forma, esperemos que valga para que o PP se poña a facer o que xa debera de ter feito, que deixe un pouco a propaganda e que se dedica a traballar. Nada máis e grazas. Pois moitas gracias. Polo grupo do Goberno ten a palabra a concelleira de Mobilidade e Seguridade. Moitas grazas, señor Tenente de Alcalde. Boas tardes de novo. En primeiro lugar, quero darlle as gracias tanto a Pilar como a Francisco pola súa intervención. He de dicir que tal e como expuso fai uns intres Francisco, o presidente da Asociación de Veciños de San Pablo, durante o noso mandato han sido moitísimas as reunións que mantivemos con eles. Nestas reunións totalmente transversais, xa que fomos varios os concelleiros que estivemos nelas, deusenos traslado das inquedanzas veciñais e dende o Goberno fomos dándolle solucións ás súas peticións como pudimos. De feito, o cambio do barrio de San Pablo é evidente e é innegable dende a nosa chegada no ano 2023, habendo dado resposta xa a varias peticións veciñais que levaban moitos anos nos caixóns. Por exemplo, pois as levadas a cabo en prol da seguridade da veciñanza por parte da policía han sido moitas, que han dado lugar a detencións. Tamén as aceras da calle Carballo creo que se fixeron. Non vou ir unha por unha, pero han sido varias e creo que de xustiza facer mención a elas. É certo que unha destas peticións é a de restaurar a senda peonil da Rúa Valenta e a de repoñer os volardos. O meu compañeiro, o señor Tomé, tomou boa nota deste tema. Estou segura, porque o sei, que está traballando nel. Estará resolto tan pronto como sexa posible. Outra das peticións da Asociación de Veciños que queda pendente nesa rúa é o cambio da dirección da mesma, solicitado, como xa digo, pola propia asociación veciñal e que está pendente de informe. Vou adiantar o noso voto favorable á moción porque non pode ser de outro modo. Nosotros o que queremos é que San Pablo, como o resto das asociacións dos barrios da cidade, estean na mellor forma posible, que teñan todos os arranxos que teñen que facerse, que veñen dende moitos anos atrás sen facerse. E simplemente, señor Montero, querería dicirlle a vostede que, por favor, eu creo que lle debe un pouco de respeto ao señor Tomé. Quero reivindicar a magnífica labor e as horas que lle dedica a todos os barrios de Ferrol, e pareceme totalmente injusto que todas as manifestacións que fixo hoxe aquí
e pareceme realmente que se lle foi un pouco a cabeza. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Polo Grupo Socialista, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois algo xa sacamos en limpo. Esta moción se vai a aprobar, as demandas dos veciños se van a ter en conta por parte do goberno. O normal, vaya, neste pleno, que era o que tiña que pasar. O que sí que creo, señora Pieltain, que reflexione vostede sobre o que di, porque as formas para pedir que se guarden as formas, hai que guardar as formas, sabe? Hai que dar exemplo. En política é importantísimo, como na vida, dar exemplo das formas. Un non pode ter a pel tan finiña como para que, cando un é incisivo e di algo, pois entra a valorar as formas e cando yo aplican a un, pois as formas son distintas. Fagan vostedes logo o que teñen que facer, que é gobernar. Gobernar é resolver eses problemas. Si, tal e como fixemos nós, hai un informe da Policía Local para facer unha senda peonil que garanta a seguridade na Rúa Valenta, que o que procede, bueno, pois se fai ese camiño peonil e se mantén. E se coida. E se as árbores están podres, dende logo, eu non vou a defender que se corten as árbores na vida, pero se as árbores están podres, haberá que mantelas e repoñelas. Ninguén creo que aquí este apostando por deixar o Parque da Valenta sen árbores. Eso non o defende ninguén. Vostedes saben perfectamente como hai que facelo e como se ten que facer. Agora sí, dende logo eu o que non vou a compartir é que aquí se nos acuse a nós de que nos últimos 4 anos non sei cantas cousas non se fixeron, e leven vostedes 3 anos gobernando tan tranquilos dicindo que este é un camiño triunfal. Home, mire, eu en 4 anos faría unha senda o mellor posible, poñería uns volardos o mellor que puiden, asfaltaría o mellor que puiden, que non se pode dicir, levamos 3 anos e non fixemos nada. Por lo tanto, grazas por aprobar esta moción. Agardo que se leven a cabo estas actuacións e desexo que os veciños vexan cumpridas as súas lexítimas expectativas. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señor Suárez. Señor Montero. Gracias, señor alcalde. A ver, señora Pieltain, felicitarse polo traballo feito no barrio de San Pablo e que hai que ter valor para felicitarse por eso. O barrio de San Pablo sigue sendo un barrio marxinado e abandonado. Como se pode felicitar? O sea que vostedes están contentos con todo. O trato, o que lle digo ao señor Tomé, a ver, o que lle digo ao señor Tomé é unha crítica política. O señor Tomé é unha das persoas seguro máis cordiais dentro do PP, pero que ten que haber unha cousa con outra. Eu estou facendo unha crítica política. Vostedes o que non aceptan é a crítica política. Que non ten que haber unha cousa con outra. E, señor Díaz, mira, esta tampouco a tiña en suxestións e reclamacións. Igual tamén a pode meter. Nada máis. Moitas grazas, señor Montero. Señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Moi brevemente, señor Montero, non teño nada que dicir. Toda a discusión política me parece que é o que ten que facerse aquí, pero eu creo que foi máis personal, porque dixo que non fixera ningún traballo e o fai e todos os días e dou fe. Señor Mato, na súa primeira intervención falou do mal traballo que está facendo o noso grupo e demais, e eu creo que non están vostedes en posición de criticar a outros grupos políticos cando, se se miran ao ombligo, están a pasar por uns momentos un pouquiño delicados. Bueno, nada máis, simplemente engadir que xa adiantamos o noso voto favorable e todo o turno de réplicas que ha habido agora simplemente eu creo que é o comenzo dunha propaganda partidista para que enfangar a nosa relación co barrio de San Pablo, que non o van a conseguir. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Turno de peche, señor Mato. Pois nada, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois decir que isto era o que se buscaba neste pleno. Isto é verdadeiramente o que temos que facernos aos que os cidadáns nos puxeron na oposición. Este é o noso traballo. Eso é o que eu teño que facer. E vostedes o que teñen que facer, non sei se é falar do señor Fernández Díaz ou falar de como está o mundo. O que teñen que facer é
respostar ás demandas lexítimas dos veciños e veciñas. E, polo tanto, totalmente satisfeito. Teño todo o respeto por todos os concelleiros desta corporación, incluído o señor Tomé, ao que lle teño, a parte de respeto, a prezo persoal. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Imos a votar entón a moción. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Hai unha solicitude de palabra de... Sí. Solicitude de palabra de Ana Isabel Mariño Callejo. Boas tardes a todos e a todas. Son a presidenta da Xunta Directiva das FEDRO. Desde a Xunta Directiva das FEDRO queremos agradecer ao Grupo Municipal do BNG do Concello de Ferrol a presentación por iniciativa propia en nome do propio Grupo Municipal dunha moción relativa á situación da nosa asociación. As FEDRO leva décadas desenvolvendo un labor esencial na atención ás persoas con trastornos relacionados co consumo de sustancias e trastornos adictivos na área sanitaria de Ferrol, prestando un servicio sanitario e social fundamental para centos de persoas e familias. Así mesmo, leva anos reclamando a súa plena integración no Sergas ao entender que as adiccións forman parte da atención especializada en saúde mental e deben incorporarse plenamente ao sistema sanitario público. Na actualidade, a atención ás persoas con condutas adictivas na área sanitaria de Ferrol continúa dependendo de un modelo baseado en convenios e subvencións temporais alleo á estrutura ordinaria do sistema sanitario público galego, o que xera unha situación de desigualdade respecto de outras áreas sanitarias galegas que xa contan con unidades de conductas aditivas incorporadas aos Sergas. Esta situación dificulta a estabilidade dos recursos e dos equipos profesionais, limita a planificación asistencial e contribuye a perpetuar o estigma social asociado ás adiccións. A integración das FEDRO nos Sergas permitiría garantir un financiamento estable e suficiente, a mellora das infraestructuras e dos recursos, a estabilidade dos equipos profesionais e asegurar unha atención integral, pública e en igualdade de condicións co resto das doenzas crónicas e de saúde mental. As persoas con conductas aditivas da área sanitaria de Ferrol teñen dereito a unha atención sanitaria digna, universal, coordinada e de calidade dentro do sistema público galego, polo que deben ser atendidas desde este sistema en igualdade de dereitos, dignidade e acceso co resto dos cidadáns. Estamos pola integración plena de as FEDRO. Pedimos, por tanto, que todos os grupos municipais do Concello apoien esta moción. Moitas gracias por escoitarnos e boas tardes. Moitas grazas. Para a defensa da moción ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, en primeiro lugar, darlle as grazas a Ana Isabel pola súa intervención neste pleno. En segundo lugar, creo que sería importante, e creo que o somos todos e todas conscientes do que significa e significou as FEDRO para esta cede e esta comarca. Son máis de 40 anos prestando un servizo esencial nesta cidade e nesta comarca, un servizo e un traballo que desenvolve producto da deixación de funcións das administracións públicas e que a día de hoxe parece que sobrevive grazas a unha suposta magnanimidade daquelas mesmas administracións que fixeron durante tanto tempo deixación de funcións, unha entidade a cal
nós mesmos, e cando me refiro a nós mesmos, me refiro ao Concello de Ferrol, lle temos recoñecido o seu traballo no ano 2015 e mesmo no ano 2008 declarando a Ferrolá do ano. Creo que a día de hoxe, ademais, deberíamos ter en conta que as cifras de adicción e de consumo son moi similares aquelas que seguramente temos todos e todas na mente dos anos 80, pero que hai unha diferencia sustancial e que non existe esa sensación de inseguridade que existía naquel momento e pensamos que ese problema é exclusivamente de carácter persoal. E a pesar deso, Asfedro hoxe continúa a desenvolver este traballo e sobrevive, como decía antes, grazas a subvencións, pero ademais é que o seu traballo vai moito máis alá desta atención asistencial e leva a cabo, ademais de intervencións preventivas, labores de inserción social de persoas que fan un esforzo importantísimo por retomar un proxecto de vida. Por eso creo que é tan importante que no debate desta moción, cando menos teñamos en conta dúas ideas para justificar e argumentar esa integración destes traballos no Servizo Galego de Saúde. O primeiro creo que é importante ter en conta é que o que hai detrás das adiccións é equiparable a trastornos de outro tipo, trastornos mentais graves, trastornos de conducta alimentaria. Son trastornos que se abordan desde o ámbito da saúde mental e con recursos do Sergas. O seu tratamento a través de unidades illadas e externas, como está a acontecer agora, é precisamente o que estigmatiza e o que alonxa deste tratamento ou de solicitar este tratamento a moitas persoas. E, ademais, creo que é importante que sexamos conscientes de que esta é unha patoloxía que, como calquera outra, como a calquera outra, somos todos e todas vulnerables, independentemente da nosa clase social, da nosa religión ou do noso sexo. E, por tanto, creo que este traballo debería abordarse a través dun programa de atención á saúde mental, do mesmo xeito que se fai con outro tipo de trastornos. O segundo argumento que creo que é importante e que deberíamos ter en conta é que o funcionamento como unidade externa destes traballos influe moi negativamente na propia asociación e a día de hoxe sobrevive e está nunha situación límite porque a xente que presta este servizo se xubila e non se repón con especialistas. Isto é produto de que na sanidade pública as condicións de traballo son mellores e que o tempo traballado en Asfedro non contabiliza para os Sergas, polo que a contratación destes especialistas é moi complexa. Por tanto, eu creo que en base a estes dous argumentos, en base ao traballo que se leva feito durante tantas décadas e en base á necesidade de que as administracións públicas asuman a responsabilidade que teñan a integración destes traballos no Servizo Galego de Saúde, unha prioridade que deberíamos defender todos e todas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Purriños. Pois moitas grazas, moi boa tarde, noite xa. Benvido ao primeiro pleno de Raúl. Primeiramente, moitas grazas a Ana por vir aquí a explicarnos, a contar a situación, xa histórica que vive Asfedro. Tamén quería darlle as grazas a Sari, como anterior directora, por estar hoxe aquí tamén acompañando. Tamén
como non é de outra maneira, pois o Bloque Nacionalista Galego por traela en forma de moción a este pleno. Eu creo que toda a cidade, especialmente a veciñanza de Caranza, sabemos o que significou cando se creou Asfedro, alo polos anos 80, porque se creou a problemática que había en todo o Ferrolterra, pero tamén sabemos que se convertiu actualmente e xa daquela en referente tanto na cidade, pero moito máis aló, no? Servindo incluso de exemplo. Asfedro é moito máis que unha asociación contra a drogadición. Eu creo que é unha sociedade de apoio terapéutico, como ben explicaba Iván, orientación ás familias, ten un montón de programas de prevención, de acompañamento, a reinserción social tan importante que moitas veces tamén se nos esquece, solamente poñemos o foco no que é a problemática e non no que despois pode vir, non? Ademais, bueno, actualmente o seu ámbito de traballo pois creceu moito, tamén, bueno, os cambios e as necesidades sociais mudaron e Asfedro tamén tivo que facelo, por eso na seu abanico de traballo, pois, bueno, incrementou o alcoholismo, ludopatía, adiccións comportamentais, saúde mental e a inclusión social. Eu creo que, bueno, son moitos anos nos que Asfedro garante a atención, a prevención, como ben dicía, e tamén o tratamento integral das persoas con distintos problemas derivados do consumo de drogas e tamén as diferentes adiccións. Eles loitan, elas, porque esas persoas pois, reciban o mesmo tratamento que calquera outra que preste unha atención pública sanitaria. Sí que é certo que o que está a acontecer é que os problemas burocráticos están impedindo que esas persoas estén no centro e teñan que, bueno, perxudicar realmente gravemente o traballo da asociación en forma de que non é tan áxil o mellor a consecución dos feitos, non? E poñer esas persoas, como ben digo, nese medio. Se solicitan poder realizar a mellor atención posible con esa xestión máis áxil, pois é evidente que é necesario unha visión máis igualitaria, non? Unha visión máis digna de calidade. Por eso o que se solicita é totalmente entendible, é moito máis xusto pois para esa comunidade que non só forman parte as persoas que asistenciais, non? Tamén as traballadoras e traballadores, familiares e incluso toda a comunidade. Por eso, bueno, como non pode ser de outra maneira, pois creo que anunciamos o noso voto favorable para que Asfedro quede plenamente integrada no Sergas, como ben nos explicou Ana, con todas as condicións, os beneficios que levaría e que sería a mellor das opcións para que Asfedro consiga traballar da mellor maneira posible. Grazas. Moitas grazas polo Grupo Socialista, señor Fernández Beceiro. Grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, saludar a Ana e máis as súas compañeiras de xunta directiva. Bueno, dende o Grupo Socialista queremos anunciar o noso voto favorable a esta moción, a necesidade de avanzar cara a unha mellor integración dos servicios de atención ás adiccións dentro do sistema público sanitario, non? Falamos dun recurso esencial para Ferrolterra, dunha entidade que leva décadas desenvolvendo unha labor imprescindible no acompañamento, prevención e tratamento das persoas con adiccións, moitas delas en situación de especial vulnerabilidade. Asfedro representa profesionalidade, compromiso, proximidade e de xustiza recoñecer o papel fundamental que desempeña na nosa comarca. Compartimos a reflexión de fondo, as adiccións deben abordarse desde unha perspectiva de saúde pública, libre de estigmas e garantindo unha atención integral, coordinada e continuada. As persoas con problemas de adicción merecen unha resposta sanitaria de calidade, estable e en igualdade de condicións co resto de pacientes do sistema. Agora ben, tamén queremos subliñar algo importante. Calquera proceso de integración ou reorganización debe facerse con diálogo, con planificación e preservando aquilo que funciona. Hai un coñecemento acumulado, unha experiencia profesional e un modelo de atención comunitaria en Asfedro que non se pode perder. Non se trata simplemente dunha cuestión administrativa, senón de garantir que os pacientes reciben a mellor atención posible e que os profesionais teñen estabilidade e recoñecemento. Por iso, apoiamos esta iniciativa, especialmente no relativo a reforzar a coordinación co sistema sanitario, mellorar a equidade territorial e garantir recursos suficientes para a atención digna e eficaz. Porque cando falamos de saúde mental e adiccións non pode haber pacientes de primeira e de segunda. E porque unha sociedade máis xusta tamén se mide pola maneira na que acompaña as persoas máis vulnerables. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Polo Grupo Popular, señora Martínez Beceiro.
Muchas gracias, señor alcalde. Por supuesto, como fixeron os outros grupos, dar as gracias a Ana, a Sari e a todas as compañeiras da Xunta Directiva presentes e aos técnicos, por suposto, os profesionais de Asfedro. A primeira intervención neste punto é para poner en valor, por suposto, o traballo non de estas entidades, en este caso a entidade Ferrol Asfedro, a súa profesionalidade e a calidade de atención aos seus pacientes e usuarios. Bueno, penso que saben e son conscientes de que este goberno, estes membros deste goberno, toda a corporación sempre estuvo ao lado da entidade Asfedro, dos seus técnicos profesionais e dos usuarios, e así va a seguir sendo. Temos que facer referencia ao que se diga nesta moción, que se fai mención a un decreto do día 29 de diciembre de 2025, onde se fai un traspaso á comunidade autónoma ás 13 unidades asistenciales de atención a drogodependencias que eran de titularidade municipal. Hai que insistir en isto porque eran de titularidade pública. Estas 13 unidades se integraron de maneira efectiva a partir do 1 de xaneiro deste ano. Por suposto, hai entidades como Asfedro, outros casos tamén como Proxecto Home, a CLAD ou Alborada, que pertenecen á Comunidade Autónoma de Galicia, pero que son entidades privadas sin ánimo de lucro e que non entraban dentro do que era este réximen xurídico de integración á sanidade pública. Penso que, ademais, aquí están representados membros da directiva de Asfedro e que son conocedores, e así tamén o dixeron en algunha ocasión, ou por lo menos aos membros deste goberno, que eran conocedores da intención do Conselleiro de Sanidade de traballar no proceso de integración da entidade Asfedro, e que, o que se di tamén e se solicita nesta moción, que é o diálogo coas entidades, neste caso vamos a centrarnos en Asfedro porque a que está na nosa localidade, pois así é, hai un diálogo coa Xunta a través do Conselleiro de Sanidade, que os visitou, que tamén os recibiu en Santiago, e o certo é que hai que recoñecer que este decreto nos adapta ao réximen xurídico de entidades privadas sin ánimo de lucro, pero que si hai un compromiso por parte do Conselleiro de traballar nese proceso de integración. Si a integración en unidades que eran de propiedade pública foi un proceso longo e complexo, o que se solicita nesta moción temos que ser todos conscientes de que é todavía máis complexo e máis complicado polo que o encaxe legal e xurídico que se ten que facer para a súa integración. Tamén somos conscientes, e creo que así, ademais, tamén se lles traslada a estas entidades que nombrei e que se reuniron con Conselleiro, que hai unha demora, seguramente, co que se tiña pensado na integración destas entidades sen ánimo de lucro, pero que hai un traballo e un diálogo que siga aí permanente. Tamén, decir que hai que insistir en que, a coordinación ca sanidade pública, co servicio de psiquiatría e ca área sanitaria de Ferrol, desde Asfedro, eu penso que existe unha coordinación real e que os pacientes que teñen patoloxías aditivas tamén son atendidos directamente nas unidades de saúde mental. En todo caso, seguir insistindo en que, como existe un diálogo, existe un proceso complexo sobre ese encaxe legal, pensamos que é un pouco complicado, pero que a realidade é que se está falando e dialogando sobre ese proceso. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu, en primeiro lugar, agradecerlle o apoio ao Partido Socialista e a Ferrol en Común por o seu posicionamento explícito de apoio a esta moción. Non fago o mesmo co Partido Popular porque non teño claro se o que vostedes nos están a argumentar é que apoian a proposta ou non. Eu, en calquera caso, o que si me gustaría co obxectivo e coa intención de que a apoyen, aclararlles que o que nos estamos traendo aquí
é unha proposta política, é un obxectivo, é dicir, estou de acordo, non é o mesmo o proceso de integración daquelas entidades ou daqueles entes que dependían directamente dunha administración no ámbito local e que a través dese decreto que facemos mención na proposta se van a integrar no Servizo Galego de Saúde que aqueles que son entidades privadas. Agora, o que traemos aquí é se estamos de acordo no obxectivo de integrar tamén aquelas entidades que desenvolveron este traballo producto ou a causa da deixación de funcións que fixo a administración, que creo que eso é importante telo en conta. É dicir, Asfedro existe porque había que facer e había que prestar un servizo á sociedade. E ese servizo e ese traballo non o desenvolveu a administración. Por tanto, o que estamos traendo é un obxectivo, unha proposta, non os mecanismos, nin instrumentos, nin cal é o marco normativo e legal mediante o cal se vai a facer. Eso será un proceso a posteriore de desenvolvemento. O que estamos tenendo aquí é a proposta de acordo. E creo que os argumentos para facelo son contundentes e son suficientes. Creo que a necesidade de evitar a estigmatización que, como xa se dixo aquí, provoca a prestación deste servizo a través de unidades externas, o feito de que se faga a través deste tipo de unidades provoca que non se este a garantir o servizo de cara ao futuro e, por último, e volvendo á idea inicial do feito de que en Ferrol este traballo, en Ferrol e comarca, este traballo se desenvolveron a través de Asfedro, e tendo en conta os recoñecementos que lle temos feito de maneira, remato, señor Rei, de maneira pública, de maneira reiterada por parte deste Concello, creo que estaría ben que sexamos capaces, cando menos, de devolver todo este esforzo non en beneficio de Asfedro, sino en beneficio de todos e de todas nós. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, primeiramente, se hai unha vontade do conselleiro, como se está a dicir, saber que pasos concretos se deron en relación con este tema ou se hai algún decreto ou que se fixo. Podemos dicir que temos vontade, pero se realmente non camiñamos cara a ela e non facemos nada, pois vai quedar, bueno, nunhas palabras, non nos feitos. Simplemente engadir o que creo que xa se explicou perfectamente por parte de Ana, por parte do voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Se abre un diálogo e unha escoita, eu creo que é o que hai que facer. O diálogo e a escoita é escoitar as asociacións por que teñen que estar integradas, escoitar as Asfedro cando nos fala da tramitación máis áxil, de máis coordinación entre profesionais e servizos e incluso deses riscos que xera non estar integrados dunha maneira real, como información dos tratamentos, medicación sobre as patoloxías concorrentes, como ben se explica na moción. Entón, a min gustaríame que quedara constancia, primeiro, se hai esa vontade, se temos algunha información, que mellor se a temos e non a sabemos, e por outro, se abre ese diálogo directamente, que se fale coas asociacións para que a necesidade que todas e todos coñecemos, pero elas de primeira man se expoña directamente para que xa se tome a decisión. Grazas. Moitas grazas, señora Purriños. Señor Fernández Beceiro. Grazas. Nada, brevemente. Bueno, entendo que si o Partido Popular di que hai diálogo, hai avances, pois o voto será favorable neste caso, non? Tamén quero apuntar unha cousa, que estas entidades privadas quizáis teñan un pouquiño máis de mérito que as unidades públicas, porque foron e siguen sendo uns superviventes, non? O sea, ligan todo as subvencións públicas e a veces as subvencións públicas non chegan cando fan falta, non? Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Martínez Beceiro. Moitas gracias. Bueno, insistir en poner en valor o traballo que se fai en Asfedro desde fai moitas décadas. Eu son de barrio de Caranza e vivín, bueno, pois a posta
xa teñen unha edad, viven a posta en marcha de Asfedro e, dende logo, desde aquí penso que a Xunta Directiva sabe que sempre este grupo, como grupo político, xa non como goberno, senón como grupo político, sempre estuvo, estando en goberno, en oposición, ao lado de Asfedro. Entón, estamos totalmente de acordo, pero o que non podemos compartir é o que se suxere aquí, que non hai diálogo, e que non hai conversas, e que non hai... Es que penso que tanto este goberno municipal, que tamén lamento que se traixera, ademais o trasladei á Xunta Directiva, que lamentaba que se traxera este tipo de moción sin contar con nós, porque sempre temos un diálogo moi fluido, e espero que siga sendo así. E penso que tamén co Consello de Sanidade, polo cual o que se diga aquí de xixir as xuntas que xa se está facendo, xa se está falando con eles, non só con Asfedro, sino con as outras entidades. O mesmo conselleiro estivo aquí, ainda penso que nin fai un ano, en unha celebración do aniversario, onde tanto o conselleiro como a propia entidade se deron as gracias precisamente por ese camino conxunto para conseguir este objetivo. Entón, como se está traballando, non llevamos a exixir á Xunta algo que xa se está facendo, porque somos conscientes de que se está facendo e que hai un compromiso. Que existe demora e dificultades, creo que somos todos conscientes, precisamente por ese encaxe legal que non cumple con ese decreto de ser de propiedade pública. Son entidades privadas que están nun proceso, pero ben diferente legalmente para a integración. Eso non quere dicir que nós non estemos ao lado deso, pero non podemos exixir algo que se está facendo. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Breve turno de peche, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, a ver, en primeiro lugar, aquí non se xuxire nada, aquí se solicita. Se solicita a integración e se solicita que se faga sobre a base do diálogo, do debate e do acordo. En segundo lugar, as mocións, e en concreto esta, a presenta o Bloque Nacionalista Galego. Creo que está ademais que por parte do Partido Popular se nos pida que non traíamos debates deste tipo a un pleno municipal onde o que estamos a facer son propostas. Se pode votar en contra, se pode abster ou se pode votar a favor. Agora, creo que evitar o debate público con transparencia e cada quen expresando os seus argumentos non é o mellor camiño e creo que non é a base sobre a cal sustentar o diálogo e acordo. En calquera caso, insisto, esta moción se presenta por parte do Bloque Nacionalista Galego. E en terceiro lugar, o que facemos aquí é exigirlle ou demandarlle á Xunta que asuma un obxectivo, que é o obxectivo da integración no Servizo Galego de Saúde. Nada máis. Non lle estamos a demandar que faga tal decreto ou que faga tal marco normativo. Estamos pedindo un obxectivo político. E vostedes poden estar de acordo ou non, pero o que non pode ser é que os argumentos que nos den non sexan acordes coa nosa petición. Remato. Agradezolle de novo a Ferrol en Común e ao Partido Socialista o apoio a esta proposta e lamento os argumentos do Partido Popular para non sumarse a ela. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Imos a votar a proposta. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitada a proposta por 13 votos en contra e 12 favorables. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario, o 22, non? Moción do Grupo Municipal Socialista en relación co recoñecimento do recoñecimento a contribución das persoas migrantes. Señor Mato, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, eu creo que ao longo deste pleno temos escoitado, non é o primeiro, no que temos escoitado falar de como medra a población da nosa cidade. Vemos cada 4 anos sucesivas eleccións autonómicas como todos os grupos políticos se desplazan a países donde existe inmigración ou emigración por parte da colonia galega antes das eleccións, xente que tivo que deixar
o noso país para sacar unha vida adiante, dende o noso grupo vemos con moita preocupación pois algunhas actitudes que dende logo non compartimos, como isto que se vende chamar a prioridade nacional, que basicamente é reflicte pois un sentimento de fascismo e un olvido do que os moitos galegos e galegas tiveron que facer en pasados anos. Nos creemos que a inmigración é boa, contribúe a crear sociedades máis xustas, mellor integradas, creo que socialmente é trascendental e, polo tanto, entendo tamén e percibo que este debate ten que vir tamén a Ferrol, no que cada ano máis recibimos pois emigrantes de outras nacionalidades que deciden chegar á nosa cidade a traballar, a facer a súa vida, dende logo a mellorar as súas condicións vitais. E, polo tanto, creo que compre dende aquí, dende esta Cámara Municipal, facer un chamamento para que este proceso se faga con todas as garantías, non? Creo que é preciso que recoñezamos a contribución das persoas migrantes a este país, tamén a esta cidade, esa sociedade na que estamos desexando, non? Pois que medre como signo de vitalidade, en moitos casos vémolo cada mañá no rexistro deste propio Concello, pois vese enriquecida xustamente gracias á suma de distintas identidades e de culturas diversas. Pero eso tamén require máis recursos pois para facilitar esa integración, máis dotación de medios no ámbito do benestar social, que todas as administracións camiñen xuntas para poder, de algún xeito, acoller do millor xeito posible pois estas persoas que veñen de fora, non? E, polo tanto, que plantexamos esta moción xustamente para facerlle fronte a esa concepción totalitaria que parece que se está a instalar no noso país, para darlle a benvida a todas esas persoas que en moitos casos fan aqueles traballos, lamentablemente, que para os que non hai poboación mesmo nacional para facer, traballos que son ningún de nós lle encargaría a unha persoa na que non tivera unha confianza plena. Polo tanto, creo que convén en Ferrol tamén levantar unha man dicindo que dende logo nós temos as portas abertas para que todas esas persoas que decidan vivir entre nós e con nós pois podan ter todos os recursos disponibles en favor de crear e manter aquí a súa vida. Por a miña parte, máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Purriños. Moitas grazas de novo, señor alcalde. Pois hoxe o Partido Socialista trae unha moción de gran significado e a verdade é que moi ben acaída, por eso queremos agradecer que se abra neste pleno este debate, non? A moción explica o que significa dignificar as persoas migrantes que viven e traballan en todo o Estado español, unha oportunidade de recoñecemento e compromiso con todo o que as persoas migrantes aportan tanto a nivel social como económico. É innegable a necesidade de regularizar a súa situación, pero tamén é innegable a necesidade de dar voz e unha participación real a todas esas persoas que chegan de outros países. É necesario tamén ser unha cidade acolledora, sen racismo e sen xenofobia, e, como non, facilitar os recursos posibles a súa integración para que disfruten dunha calidade de vida digna que é o que veñen buscando. Todas sabemos que moitas veces traballan sen contrato, cobran salarios moito máis baixos, sufren situacións de abuso, de acoso laboral, teñen dificultades para alugar unha vivenda e o acceso é máis limitado a determinados dereitos e prestacións. Se fan efectiva a súa regularización, as persoas migrantes obteñen permisos de residencia e traballo, polo que poderían ter contratos legais, cotizar a Seguridade Social, pagar impostos oficialmente, acceder con máis facilidade a vivenda e servizos e denunciar abusos sen medo a expulsión se así o sufriran. Os 5 puntos desta moción van encamiñados neste sentido, pero que non podemos máis que estar de acordo co solicitado. A importancia de insistir no coidado cara as persoas migrantes na nosa cidade, como ben acaba de
de redactar o señor Mato, visibilizalas e apoialas, e insistimos porque moitas veces isto non sucede e observanse situacións de aproveitamento das súas circunstancias, tanto laborais como sociais, e isto é o que non se pode consentir. As administracións temos o deber de acompañar e axilizar o máximo posible calquer trámite necesario para a dita regularización, pero tamén para calquer outra xestión. Moitas veces dependen de procedementos burocráticos que coa súa tardanza non responden ás necesidades reais e a situación concreta que está a vivir a persoa ou persoas. Grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo BNG, ten a palabra a señora López. Moitas grazas. No Estado español, miles de persoas viven e traballan en situación irregular. Hoxe nunha conversa saiu o dato de que é raro, rarísimo, que non haxa unha persoa migrante en situación ilegal traballando para unha empresa de obras, de rehabilitación, aínda que este traballando para unha administración pública. E onde cada día que se vai a unha inspección a revisar algunha cousa, pois un día que hai que interpoñer unha denuncia a esa empresa por ter a persoas migrantes non legais. E isto que significa? Pois que hai moitísimas persoas migrantes que traballan sen ningún tipo de garantías, nin laborais, nin de seguridade, etc. Con esta regularización non é máis que mellorar a vida da xente, dos nosos veciños que levan os seus fillos aos centros de ensino, da nosa cidade, aos parques, e que cos que compartimos o noso día a día. E esta regularización mellorará non só o aspecto laboral e económico, senón tamén a saúde mental, por non estar ou manter esa situación tan desprotexida. Como non, apoiar os nosos veciños migrantes, xa que con eles aumentamos en cidade, melloramos en moitísimos aspectos, e hai que recoñecerlle a súa contribución, e por iso tamén é que non só na nosa cidade, senón no noso país, Galiza, e no Estado. E por iso que imos votar a favor desta moción. Unha cousa que si me gustaría solicitarlle ao Partido Socialista é que no punto 1 modificar a palabra país por a palabra Estado. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Por parte do Goberno, ten a palabra a señora Miramontes. Moitas grazas, señor Teniente Alcalde. Pois o Goberno de Ferrol quere amosar o seu recoñecemento á contribución das persoas migrantes. A nosa sociedade é un valor compartimos sin reservas que ese valor o aporten as persoas que venen de fora. É algo que está por riba de calquer debate partidista. Ferrol é unha cidade aberta, unha cidade acolledora e unha cidade solidaria. Coñecemos perfectamente a importancia da emigración e da inmigración, porque moitas persoas migrantes forman parte da nosa cidade. Son amigos, coñecidos, vecinos, traballan, emprenden, pagan impostos, están en situación irregular e o desenvolvemento económico do Ferrol é moi importante, tanto a nivel social como a nivel económico, como dixe anteriormente, por todas estas persoas que están aquí. Este recoñecemento non necesita ninguna utilización partidista ni discursos propagandísticos. O problema non é recoñecer ni atender a esa realidade. O problema é como se xestiona o proceso que se lles presenta. Porque integrar non é simplemente regularizar. Integrar significa garantir o emprego, a vivenda, a convivencia, a atención educativa, os servicios sociais, a capacidade administrativa real para atender adecuadamente a toda a poboación. O goberno del señor Pedro Sánchez presenta unha regularización extraordinaria como unha solución máxica, cando en realidade volve a demostrar a improvisación e a falta de previsión, porque regularizar persoas sen acompañar dunha medida, dun reforzo real, como é a vivenda, a sanidade, a educación, os servicios sociais municipais, e trasladar a presión ás administraciones locais, non vale. O que non se pode facer é que o goberno de Pedro Sánchez, que o que está facendo é aprobar medidas desde Madrid e despois trasladar toda a presión administrativa, social e económica aos concellos sin financiamento suficiente. Xa sabemos que a competencia a ten a administración local, pero o que non fan
es valorar as necesidades económicas para que esos migrantes poidan estar en condiciones realmente boas como se merecen. O Concello de Ferrol detectou un incremento notable, extraordinario, conxuntural, das actuaciones administrativas vinculadas ao proceso de regularización extraordinaria. Concretamente nos referimos á solicitud esa atención que necesitan para poder tener e solicitar además os informes de vulnerabilidade. Informes que son unos informes especiales e moi concretos, os informes do Real Decreto, que non ten nada que ver cos informes de la Lei do 85. É unha nova carga de traballo que non é habitual nos servicios sociais deste municipio. Pero, aún así, os servicios sociais deste municipio están a romperse os cornos, como podríamos decir vulgarmente, porque o traballo que fan é encomiable. Non solamente os actuales funcionarios a quienes tenemos que agradecer ese traballo, sino tamén a unos funcionarios que recientemente han entrado nos servicios sociais, como son unha trabajadora social e un auxiliar administrativo. Queremos que a poboación migrante estea tranquila, que Ferrol va a cumprir, o goberno de Ferrol va a cumprir como le vamos dando conta a lo largo destos 3 anos. Van a tener sus informes, porque precisamente se han solicitado unos 560 informes y esos 560 informes ya han sido entregados a las personas que os han solicitado. No solamente eso, sino que tamén nos hemos procurado, o Concello, o Goberno de Ferrol se ha procurado de prestar un servicio como é a información con varias charlas que desde, a Concejalía de Benestar se han impartido, ¿no? Con lo cual, quero reseñar que, vuelvo a repetir, que a población migrante estea tranquila, porque é importantísimo a integración, evidentemente, a solidaridade tamén, pero sempre desde o orden, a legalidade e a planificación da responsabilidade institucional. Porque unha mala política migratoria perxudica tanto a quen ten dereito a regularizar e quere integrarse como aos propios servicios públicos que sosteñen a convivencia. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Polo grupo proponente da moción ten a palabra o señor Mato. Moitas grazas, señor teniente alcalde. Non alcancei a entender ben o que decía a concelleira, pero bueno, supoño que se traduce en que vostedes non están de acordo con presentar esta moción ou algo similar, non? Non entendín, de verdad, non yo digo por decir, yo digo porque directamente non entendín. Pareceume entender por un lado que estaban vostedes de acordo co que se estaba plantexando, que había que reivindicar un pouco o dereito en igualdade de condicións das persoas migrantes que están a traballar en España, pero por outro lado non me quedou claro se vostedes van a votar a favor ou en contra. Bueno, eu simplemente teño que decirles que este proceso de regularización chega, despois de presentar unha iniciativa legislativa popular con máis de 700.000 firmas, co apoio explícito de Cáritas, entre outros, non? Da Igrexa Española, que sei que algo que seguramente eles coñecen perfectamente a situación na que viven moitos dos migrantes que están a traballar en Galicia e concretamente tamén aquí na nosa cidade, e que se desenvolve, faltaría máis, con toda a seguridade xurídica a vida e por haber, non? Creo que os trámites son trámites e requisitos perfectamente cumplibles, os que se pode facer frente, e simplemente se trata de legalizar unha situación que agora mismo xa se está producindo. Por lo tanto, creo que non tería sentido que dende aquí nós non fixéramos o esforzo de poder mellorar os nosos propios servicios públicos, valorar realmente esa aportación que están facendo os migrantes na nosa propia cidade, e se vostede di, concelleira, que xa se están poñendo recursos para que eso vaya adiante, non sei por que habían de votar vostedes en contra. Eu creo que o camiño vamos a ser camiñando. Non se pode decir que vamos a apoiar e no último momento, cando hai que tomar unha decisión política, que é o que temos que facer aquí, pois votarse para atrás. Eu que sí que creo é que temos que rexeitar de plano pois toda esa corrente que de racismo e de xenofobia que
percorre o noso país, que está vinculado á extrema dereita. Creo que con respecto a iso nos deberíamos de ser xustamente a barreira que impedirá que neste país, que foi un país eminentemente de xente emigrante, pois corréramos o risco de permitir que se instalaran postulados, posicionamentos que van en contra do que nos fixo ser a nós a sociedade que somos hoxe. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Polo Grupo Municipal de Ferrol en Común ten a palabra a súa voceira, a señora Purriños. Moitas gracias, Tenente de Alcalde. Bueno, pois, primeiramente, eu creo que se nos olvida un pouco ter unha perspectiva o mellor de dereitos humanos e de integración social, como ben falaba a señora concelleira do que significa integrar, no? Pois eu creo que na súa exposición eso quedou un pouco relegado. Explícolle, eu creo que o traballo deste Concello é informar, integrar, poñer as ferramentas necesarias para que se faiga unha realidade, esa integración que vostede fala. E integrar tamén é facer políticas de vivenda, de emprego, etcétera. Porque eso é dentro do ámbito municipalista tamén. Quero dicir que parece que se nos olvida de que se hai unha regulación simplemente, despois o que ven despois xa non nos importa. Pois eu creo que aí é onde realmente temos que entrar a administración local, e dende onde hai que traballar cos veciños e veciñas. Se a maiores estas persoas van a regularizar a súa situación, vai ser positivo todo o que traian, non negativo. Entón, que haxe unha carga de traballo, evidentemente, porque o que nos está dicindo é que hai un número moi elevado dese tipo de persoas que vive e traballa na nosa cidade, en concreto, que estamos falando de Ferrol, sen estar regularmente, sen ter a regulación dita. Entón, eu creo que hai que ter en conta, tampouco falar de propaganda, porque eu creo que negativamente falar con esta problemática, falar de propaganda, eu creo que é a propaganda máis negativa que se pode facer, con todo o respeto, señora concelleira. Simplemente agradecer a todas as asociacións da cidade que traballan o día a día coas persoas migrantes e coas súas familias, e que buscan esa loita de oportunidades que moitas veces se ven non moi ben acaídas con todo que dende as bancadas tamén dicimos e falamos. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Purriños. Polo BNG ten a palabra a señora López. Grazas. Non sei moi ben se para o Partido Popular é máis necesario retrasar un proceso que axudar a estabilizar as persoas migrantes e facelo do xeito que máis lle convenzan a vostedes, que realmente solucionar o problema. Vostedes, que acreditan nas palabras da Igrexa, da Confederación Episcopal, están dicindo que este regulamento está ben feito, porque non importa tanto como se fai, senón que se este a facer. E creo que se dende o noso Concello, que neste caso calquera outra administración, para que se faga algo necesítase un período determinado, toda a maquinaria posible para atendelo, pois deberíase cubrir esa necesidade e non habería ningún pero. Creo que ningún dos grupos da oposición indicou que non se fixesen cousas, que non se tramitaran eses servicios, senón que o mellor é agilizar todo ese proceso, porque como xa se dixo neste pleno hoxe, todos os días hai longas quendas de espera para eses trámites. E iso tamén é axudar e integrar, que non se teña que esperar horas e horas para tramitar iso. O mellor teria que facerse unha quenda especial para tramitar iso. Estou falando dende intentando explicar por que vostedes ven, porque me pareceu entender como que negativo esta moción, é o que non acabo de comprender. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López. Por parte do Goberno ten a palabra a concelleira de Igualdade. Moitas grazas de novo. Señor Mato, vostede dice que non entendeu o que eu lle dixen. Pois é moi sinxelo. Nós estamos absolutamente de acordo con que os migrantes que veñen aquí a nosa cidade tengan todos os dereitos, os mismos dereitos que temos nós.
y además se lo digo a usted e tamén yo digo al resto de miñas compañeiras, non retorzamos o discurso, que non sea un discurso torticero, non veñan con que si nosotros, si a dereita, si extrema dereita, non, por favor, non falemos diso. Eu do que estou falando é da xestión e do proceso, a xestión e o proceso que fixo o goberno de Pedro Sánchez. O que non se pode é legislar, porque negro sobre blanco o pode todo, pero o que non se pode é legislar sin previr a situación, comprende? Entonces, esa é a diferencia que hai entre vostedes e nosotros. Nos non nos negamos absolutamente a realidade migratoria, nin, además, que a xente que veña aquí a traballar, además, estadísticamente, necesitamos que a xente veña. Pero eso é unha cosa, a regularización extraordinaria como o Goberno Central ha plasmado no Real Decreto, pois hai cosas con as que non estamos de acordo. Eso é o único que veño a decir. Porque gobernar non é facer, repito, anuncios, é previr as consecuencias das decisiones que se toman de maneira improvisada, que é como traballa o señor Pedro Sánchez. Con lo cual, agradecería, si puede ser, que a moción se vote por puntos. Pedimos responsabilidad, financiamiento e planificación. Eso é o que pedimos ao Goberno Central. Vostede, pois mire, que é vostede socialista, pode acudir ao Goberno Central e falar con o señor Pedro Sánchez para que aporte o que ten que aportar, para que podamos nosotros responder aos migrantes como se debe de facer, con responsabilidade e con seriedade. Moitas gracias. A solicitude de votación por puntos. Sí, sí. Cale. Sí, bueno, es que xa me enzarzo. Brevemente, eso é moi breve. O punto 1, 3 e 5 votaríamos a favor. Veña, de acordo. Señor Mato. Es que nadie falou dos puntos que vamos a votar en contra, salvo eu. Vostede hablou de todo Veña, xa está, o demais. xa rematou o seu tempo, agora pecha o señor Mato. Un 3 e 5. No me riña, señora Miramontes, me hace mucha gracia, ni se enzarce, no es necesario. Creo que, señor alcalde, creo que agora xa entendín, non se preocupe. Claro que pode votar por puntos, simplemente decirlle, mire, vostede debería de saber que esta iniciativa partiu cos votos favorables do Partido Popular, debería de saberlo, Debería de saber que a iniciativa legislativa popular foi apoiada por todos os grupos políticos excepto Vox. E regularizar non é máis que integrar, garantir dereitos, pero tamén exixir deberes. Esa xente xa está entre nós. O que queremos é que goce dos mismos dereitos que temos o resto. Porque xa non solamente é falar dunha cuestión económica, falar de dignidade e de xustiza social. Por lo tanto, bueno, unha vitoria parcial non é unha vitoria completa, pero a alternativa sería moito peor. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Imos a votar entón os puntos 1... Sí, perdón, que me esquecín de decir que, claro, que sí que se pode, que non hai problema por mudar, como era, país, estado, non? Sí, non hai problema. En que punto está? Bueno, xa o buscamos. Votos a favor dos puntos 1, 3 e 5. Votos, perdón, sí. Votos en contra. Non, ningún, é unánime. E agora votos 2 e 4. Votos a favor. Votos en contra. Pues queda aprobada en los puntos 1, 3 y 5 por unanimidade e rexeitada por 13 votos en contra e 12 favorables los puntos 2 y 4. Moitas grazas. Pasamos á seguinte moción. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a convivencia pacífica coas persoas usuarias de autocaravanas, caravanas e vehículos tipo camper. Ten a palabra para a defensa da moción a señora Purriños.
Moitas grazas de novo, vou ser moi breve porque o señor Tomé xa quere seguir. Entón, nada. Un abrazo, señor Tomé, un abrazo. O turismo vencellado ás autocaravanas, caravanas e camper é cada vez maior, o modelo turístico mudou e iso supuxo un cambio tamén nas características tanto no seu desplazamento como na súa forma de entender o turismo. Cada ano vemos como crece esta maneira de entender este turismo e o lecer tamén, e a nosa cidade pois tamén é un exemplo. Nesta moción solicitamos adiantarnos á tempada estival, aínda que este tipo de turismo ten continuidade durante todo o ano e no verán cando ten o seu repunte e o número de vehículos se multiplica. Por elo, pretendemos que as autocaravanas, caravanas e camper non se vexan como un problema, senón como unha oportunidade económica e turística que require un regulamento claro para que tanto a veciñanza como as persoas que usan este tipo de vehículos teñan unha convivenza pacífica e claros os seus dereitos e as súas obrigas. A falta de regulación e de estruturas adecuadas volverán a poñer o foco na falta de entendemento e xerarán problemas de convivencia como sucedeu ano pasado, nalgún punto da nosa cidade. Por iso, Ferrol en Común quere adiantarse e apostar por unha ordenanza local que regule o estacionamento como modelo tipo que aposta a FEGAM, ao mesmo tempo que queremos denunciar o lamentable estado da área existente na Malata, donde non ten as características necesarias para poder facer uso da auga e do vaciado das augas grises e negras, entre outras cuestións. Moitos municipios da contorna están a invertir fondos nesta materia, apostando por este tipo de turismo, valorando os seus beneficios, polo que é incuestionable que debemos ter claro que facer e non tomar decisións de última hora e sen rigor. Solicitamos o voto favorable para poder enviar unha mensaxe de tranquilidade e de boas prácticas tanto á cidadanía como ás persoas que virán a coñecer o noso municipio apostando por este tipo de turismo. Moitas grazas. Grazas, señora Purriños, agradecese sempre a optimización dos tempos. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. No tema de caravanas, máis do mesmo. Un goberno que único que fixo foi declaracións e pasar o tempo sen facer nada. O tal alcalde, o señor Rei, dicía o ano pasado que ata aquel momento que existía era a lei da selva e que ian traballar para buscar novos puntos de estacionamento. Como sempre, este goberno fai que fai, pero en realidade non fai nada. Non sei se agora é a lei da selva, igual cambiou e agora é a lei da xungla. Nos imos apoiar esta moción, como non pode ser de outra maneira. Entendemos que o modelo de ordenanza da FEGAN é un modelo estándar e polo tanto mellorable, pero que sí pode valer como base para este traballo. De todas formas, o importante non é que se colla o modelo de ordenanza da FEGAN ou outros, moi bons que tamén teñen outras cidades. O importante é ter unha boa ordenanza e que non pase como ordenanza de ruidos, que siga a ser un desastre. O importante é que falemos da localización desas zonas específicas, que teñan en conta o tema das conexións co servicio público de autobús para que facilita as visitas á nosa cidade e axuda a mellorar a mobilidade sen meter máis tráfico na cidade, que teña un equipamento con todos os servicios necesarios ou que teña unha limitación importante no tempo de permanencia. Estas son as cousas das que deberíamos de falar nas comisións municipais. O que pasa que este goberno prefira apostar por baleiralas de contido e non levar temas na ordenanza na orde do día das comisións. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, agradecerlle a Ferrol en Común que traia este asunto a este pleno, non? Bueno, primeiro que teño que decir é que efectivamente, pois neste mandato polo menos que nos saibamos, non se fixo moito en relación coa cuestión das autocaravanas, non? Eu teño que decir que o noso goberno os pasados 4 anos sí que fixo algunhas cousas, aínda que na moción pois parece que un pouco non se mencionan, non? Se fala sempre da área de autocaravanas que está habilitada no entorno da Malata, que non tería por que estar en tan mal estado, non, de utilización, pero se esquecen de outra área de autocaravanas que se fixo no entorno da praia na praia de Doniños, non? Eu creo que este asunto é un asunto que paga a pena analizar con moito detalle. Creo que este goberno
está sendo francamente tremendamente permisivo con algo que está a xerar moitas molestias e dende logo eu creo que si é importante pois habilitar espacios para unha forma de turismo que está cada ano pois digamos máis desenvolvida, tamén é importantísimo preservar o noso litoral porque o maior valor que temos lamentablemente en moitas ocasións seguramente por falta de ubicacións axeitadas, pois cando un vai a visitar o noso litoral atópase con autocaravanas en lugares que parecen inconcebibles para a circulación xa non solamente deste tipo de vehículos, sino de calquera tipo de vehículos, ou metidas na propia area ou en espacios naturais protegidos, non? Por lo tanto, creo que eso non se pode facer nin pechar os ollos, ni dende logo seguir permitindo que o noso litoral, que, como digo, para min do mellor que ten esta cidade, pois se siga deteriorando por ese motivo, non? Por eso creo que o sinxelo é traballar para conseguir que haxa espazos axeitados para este tipo de vehículos. Se fixo en Doniños, eso é mellorable, se estableceu unha normativa que se traballou coa policía que é mellorable, se estableceu un tempo de pernocta determinado que tamén é mellorable. Creo que compre traballar, e non sei se é coa normativa da FENAMP ou non. Eu creo que, dende logo, quero reivindicar ese traballo que se fixo, se cuestionou moitísimo e mesmo se fixeron chascarrillos con aquela situación de facer unha zona azul ou non se entendeu no entorno de Doniños. Simplemente eu creo que hai que ordear todo ese tipo de actividades que se fan, porque dende logo que non é normal é que no entorno da praia de Ponzos, nun espazo natural protegido na Costa Ártabra, un se atope calquera día ás 5 da tarde nun espazo natural, alguén facendo cociña coa camper ou coa tal xusto ao lado dun monte un día que sopra o vento. E creo que temos que ser receptivos con toda esa xente que viaxa en autocaravana, pero creo que o papel dun goberno municipal responsable é preservar o seu entorno litoral e ordear ese tráfico. Por lo tanto, nós non vamos a opoñernos a que se traballe sobre a ordenanza da FEAM, pero, dende logo, vamos a defender un traballo que fixemos no anterior mandato e, por lo tanto, nos imos a estar. Moitas grazas, señor Mato. Señora Pieltain. Dale con eso. Grazas, señor alcalde. Vou tentar acortar a miña intervención porque realmente xa lles vou adiantar que imos votar a favor. Cremos que non é incompatible a presenza de autocaravanas coa presencia de outro tipo de vehículos. Cando entramos no ano 2023 nos encontramos con unha situación bastante tensa entre os autocaravanistas e o resto da xente cos vehículos. Dende entón mantivemos diversas reunións coas asociacións de autocaravanistas e coas asociacións de veciños das praias, da contorna das praias do noso arenal. Somos conscientes de que Ferrol constitúe un destino de especial atractivo para este tipo de turismo. Estamos de acordo en que o turismo de autocaravana representa unha modalidade de turismo que está en crecemento, está moi vinculada ademais coa mobilidade sostible e coa descentralización turística, pero tamén sabemos que require dunha regulación clara. Por este motivo, apostamos polo diálogo institucional e tivemos todas estas reunións. Entre as actuacións que xa ejecutamos, compre salientar a instalación de sinalización específica en moitas das praias do noso municipio. Sinalización que completaremos este ano, antes de que empece a temporada estival, nas praias que todavía non o teñen, co obxectivo de diferenciar dunha maneira clara as zonas destinadas ao estacionamento de autocaravanas das reservadas ao resto de vehículos. Así mesmo, continuaremos analizando as distintas fórmulas que permitan perfeccionar a regulación desta actividade, sempre dende o pleno respeto á normativa vixente e ás particularidades propias da nosa cidade. Estamos comprometidos na elaboración dunha ordenanza municipal específica, tomando como referencia modelos e propostas existentes noutras administracións, entre eles a ordenanza tipo promovida pola FEGAMP no ano 2021,
máis adaptando o seu contido á realidade social, urbana, turística e ambiental de Ferrol. A futura ordenanza estamos seguros de que vai servir para establecer os criterios claros sobre establecimento de estacionamento, permanencia, uso responsable dos espazos e, sobre todo, permitirá e ofrecerá unha seguridade xurídica tanto ás persoas usuarias de autocaravanas como á veciñanza e aos servicios municipais encargados da súa aplicación. Sabemos que esta convivencia pacífica requiere equilibrio, responsabilidade compartida e respeto ás normas comuns e moita vontade de entendemento por ambas partes, tanto autocaravanistas como os veciños dos areais. En canto á mellora da área xa existente na Malata, estamos de acordo en que é necesaria realizar unha mellora das instalacións que hai, pois leva moito tempo sen mantemento. Imos votar a favor. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltime. Señora Purriños. Pois moitas grazas ao Goberno por entender o que nos queríamos trasladar hoxe aquí. Falábamos da FEGAM, pero sí que é certo que o ideal é unha ordenanza propia. Falábamos da FEGAM simplemente porque hai unha ordenanza tipo. Se todos os municipios teñen máis ou menos unhas normas claras ou similares para evitar ese tipo de conflitos, non, e favorecer ese tipo de turismo sostible, pois creo que é moito máis sinxelo a hora de entenderse entre tanto a veciñanza, pois incluso o Concello en sí e as persoas que o utilizan. Nada, simplemente dar as grazas de novo e dicir que con estas áreas habilitadas e as normas claras é posible compatibilizar, como ben falamos, o turismo, o descanso da veciñanza tamén, é dicir, o lecer e demais, e tamén a protección ambiental, que tamén é de gran relevancia, como ben apuntaba o señor Mato. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriño. Señor Montero. Señor Mato. Moi ben, pois xa pecha, verdad? Moi ben, pois votamos. Votos a favor da proposta. En contra. Abstencións. Queda aprobada por 18 favorables e 7 abstencións. Seguinte punto. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a implantación dun servizo público de bicicletas eléctricas na cidade de Ferrol. Repite, señora Purriños, moi ben. Moitas grazas de novo, hoxe estou a tope, a ver se teño sorte de novo. Pois hoxe traemos... É que, a ver, hai que rirse un pouco, non? Señor Tomé? Hoxe traemos esta moción para expoñer unha idea que sería, a verdade, que moi enriquecedora para a nosa cidade, a implantación dun servizo público de bicicletas eléctricas. Defendemos a súa implantación como unha medida necesaria para mellorar a mobilidade urbana, reducir a contaminación e ofrecer unha alternativa de transporte accesible, moderna e sostible. As cidades actuais afrontan problemas graves de tráfico, emisións contaminantes... Nada. Sóbrame tempo. Falta de recursos do transporte público e ante esta situación, pois as bicicletas eléctricas representan unha solución eficiente que combina tecnoloxía, sostenibilidade e benestar social nunha cidade como a nosa. Unha bicicleta eléctrica non é unha bicicleta convencional, polo que as persoas que a poden utilizar son moitas máis por ter esta característica. Como ben explicamos, para Ferrol sería unha aposta de futuro que permitiría dunha maneira máis sinxela e sostible a convivencia entre barrios e poder facer os desplazamentos de maneira autónoma, rápida e ecolóxica. Conectar espazos como Porto, Centro Histórico ou as nosas praias tamén sería unha magnífica opción tanto para o noso turismo como de dinamización de cidade entre a veciñanza. Unha medida cómoda e accesible que ademais axuda a mellorar a calidade de vida e a saúde de quen a utiliza, aparte dos diferentes beneficios que aporta a nivel social e económico. Para a cidadanía supón un aforro en combustible, aparcadoiro e mantemento en comparación, por exemplo, cun automóvil. Agardamos que este pleno se valore a aposta de ter unha cidade que quere cumplir coas normativas da Xenda 2030 e que queira complementar os diferentes cambios urbanísticos que se están a propoñer cun modelo real de mobilidade moderna, sostible e máis saludable. Moitas grazas. Grazas, señora López. Moitas grazas. Bueno, como xa se di nesta moción e xa avanzou a súa propoñente, nestes proxectos urbanísticos onde se van modificar
a nosa cidade, pois está contemplado un aumento de 10 km da senda ciclista que temos, pero non saiu un proxecto para mellorar o servicio de aluguer de bicicletas. Un servicio que cada vez é máis necesario. Tería que ser prioritario nunha cidade que aspira a plantarlle cara á contaminación, aínda que o Partido Popular quere mirar para outro lado. E polo que hai que cumprir tamén coa Axenda 2030 para ter unha cidade cunha mellor calidade de vida. Pero como di a moción, o servicio de aluguer de bicicletas eléctricas é unha oportunidade que a cidade non pode deixar pasar. Todas as grandes cidades e outras non tan grandes teñen este servicio de bicicletas eléctricas. En estes días onde o sol loce e dá gusto ver a reducción de automóviles e un aumento das bicicletas cun logotipo da cidade a que pertence. Isto non só favorecería o bo aire da cidade, senón que tamén sería un modo de darlle unha independencia a moita xente nova, a moita xente que non dispón de outra vía de mobilidade, xa que, como sabemos, a opción bus na nosa cidade é un pouco complicada, xa non falar do tren. Polo tanto, compra apoiar esta moción que non vai máis alá que mellorar unha opción vehicular para a veciñanza de Ferrol. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señora Lamas. Grazas, señor alcalde. Boa noite, moi de noite xa a todos e a todas. Bueno, pois ao amparo desta moción eu non podo non podo evitar falar dunha das eivas deste goberno, señor alcalde, que é a política medioambiental. Non vou a redundar de novo, en menos estas horas, nos discursos xa moitas veces repetidos neste pleno sobre talas indiscriminadas e políticas de vehículo máis propias dos años 90 que dos compromisos da Axenda 2030. Pero sí que teño que insistir de novo en que creo que é importante que retomemos o seguimento do Pacto de Alcaldes. Levamos bastante tempo, por non dicir anos, preguntando en comisión ao concelleiro. Espero que non se me enfade a señora Pieltain por interpelar o señor Tomé. O respeto e o aprecio non está reñido en ningún caso con facer unha crítica respetuosa, por suposto, e constructiva. Pero, bueno, tras anos, xa, como digo, preguntando por esta cuestión, a semana pasada, bueno, pois xa nos indicou que derivado do cambio de competencias, ahora xa non estaba dentro dos seus labores, trasladamos, por suposto, na comisión a esta inquietude a señora Olivares, que, por suposto, deberá tener un tempo para poder retomar este asunto que espero que podamos retomar, porque ademais eu creo que é un tema importante, son compromisos que a anterior corporación pois a verdade é que con lealdade, a verdade que todos os grupos traballamos en acadar unha serie de compromisos que puderan cumplirse en 10 anos e que creo que é interesante que, por exemplo, iniciativas como estas pois encaixaban moi ben con eses compromisos que había nese documento que se levou a este pleno e foi aprobado por unanimidade. Polo tanto, eu pois non podo evitar en un tema como este pois aproveitar a oportunidade para insistir en algo que creo que é importante, porque os que estamos aquí, ademais de pensar en como é o Ferrol de mañá ou o Ferrol de dentro dun ano, cando sean as eleccións, tamén temos a responsabilidade de pensar como debe ser o Ferrol de dentro de 15, 20 anos. Bueno, pois eu creo que é importante que pensemos na reducción dos gases de efecto invernadero e aumentar a nosa resiliencia ao cambio climático. E xa agora, no tema que os atañe, que, bueno, para min está intrínsecamente relacionado, pois, bueno, evidentemente saudar moi positivamente esta iniciativa. Creemos que, ademais, primeiro, Ferrol ten unha estrutura que posibilita o uso deste tipo de bicicletas, dunha forma moi operativa. Ademais, sería, eu creo que moi positivo para a cidade, para todos nós, e, bueno, a verdade é que creo que vería a modificar ese servicio de alugueiro de bicicletas, que sí que é verdade que foi moi novedoso cando se implantou, creo que foi no mandato do señor Vicente Irisarri, pero que se a día de hoxe require xa dunha actualización e, bueno, hai que replantear ese modelo. Nosotros creemos que esa sería un formato pois a verdade que moi interesante e que, por suposto, evidentemente estamos a favor desta moción, de todo o que la plantexe, polo tanto, vamos a votar favorablemente esta moción e esperamos, ademais, que conste co voto favorable do Grupo de Goberno. Pola nosa banda, nada máis. Moitas grazas, señora Lamas. Polo Grupo Popular intervén a súa portavoz, a señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, señora Purriños, creo que hoxe vai ter pleno ao 15, o sea, que ven por vostede. Xa que esta bancada comparte plenamente a necesidade de avanzar cara a un modelo
de mobilidade moito máis moderno, sostible e adaptado aos retos ambientais e urbanos do século XXI. A promoción de medios de transporte alternativos ao vehículo privado, como a bicicleta, sobre todo a bicicleta eléctrica, é unha das nosas liñas estratégicas, como xa saben, e forma parte dos compromisos adquiridos tanto no marco da Axenda 2030 como no Plan de Mobilidade Sostible, o PEMUS do 2025. Neste senso, o Concello xa está a desenvolver actuacións concretas para favorecer unha mobilidade máis amable, máis segura e máis accesible para todos os veciños. Entre as medidas, cabe destacar a que xa se está tendo lugar dende fai uns meses, como é a creación do noso primer gran eixo de carril bici dentro da execución do proxecto de Abrir Ferrol ao Mar, unha infraestructura que, como todos saben, pois vai supoñer un antes e un despois para a nosa cidade. Ademais, a planificación recollida, como xa dixemos na Axenda 2030, prevé que esta rede continúe medrando progresivamente ata circunvalar toda a cidade conectando os distintos barrios, equipamentos e espazos públicos de maneira segura e sostible. Destacar tamén a creación de novas sendas verdes e azuis integradas no PEMUS que permitirán conectar tamén os distintos barrios e espacios naturais da cidade mediante itinerarios peonís que xunto cos ciclables fomentarán os hábitos de vida saludables e reducirán a dependencia do vehículo privado. Compre lembrar tamén a aposta que fixemos pola mellora do transporte público colectivo e pola defensa do tren, loita na que todos os grupos estamos unidos, todos os grupos que forman a corporación e que desgraciadamente todavía non se han tomado en serio dende Madrid. Esperamos que pronto teñamos algunha contestación. Pero seguiremos pelexando. En canto á rede ciclable, estamos de acordo na necesidade da modernización e a nosa intención é que no menor tempo posible teñamos a nosa disposición ese estudio técnico e económico do que faise referencia na moción presentada polo Grupo Ferrol en Común, un estudio que sea realista e que garanta, por suposto, a súa viabilidade técnica, económica e operativa, así como a súa integración co resto das políticas de mobilidade que xa están en marcha. Precisamente por isto imos votar a favor. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltime. Señora Purriños. Nada, simplemente dar as gracias a todos os compañeiros e compañeiras, a todos os grupos. Graciñas. Queda aprobada por unanimidade. Vamos. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para condenar o asalto ilegal de Israel á flotilla humanitaria Global Sumu. Ahora o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, bueno, presentamos esta moción fundamentalmente porque creo que eu teño, e creo que seguramente máis persoas, a sensación de que estamos a normalizar unha situación que nada tende normal e que basicamente a actitude dun Estado como o Estado de Israel que se salta todos os tratados internacionais con total impunidade, que comete crimes de guerra, que realiza ataques contra a soberanía dos Estados da pabillón, dos Estados do pabillón dos barcos que foron abordados e que secuestra persoas diante da mirada case que aséptica do resto do mundo. Creo ademais que isto non deixa de ser un paso máis na voráxine dun Estado que pasa por riba de calquer comportamento que eu xa calificaría como humano e que na práctica, o sea, en dados concretos, leva asasinado a máis de 70.000 persoas de maneira directa. Por tanto, e sin tampouco facer unha explicación moito máis profunda de por que presentamos este texto,
creo que os motivos son suficientes, cando menos, co obxecto de que as organizacións políticas que temos representación institucional, neste caso no Concello de Ferrol, non permanezamos impasible diante de o xenocidio que está a cometer o Estado de Israel desde o ano 2023 dunha maneira tan explícita e diante do cal creo que compre unha reacción institucional contundente. E o feito de poder aprobar unha moción como esta, cando menos podería ser un paso para evitar que este comportamento poida seguir dilatándose no tempo como se aquí non estivese a pasar nada. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, creo que a moción é a caída, non? Estamos sempre con que se este Concello debe debatir ou non cuestións alleas ao Concello, pero creo que a humanidade sempre é lexítima e propia de calquera administración. Eu viña hoxe no coche de Santiago de Compostela e na radio pois anunciaban que Israel estaba bombardeando Beirut, poñan o sonido ambiente de rotura de cristais e gritos. A verdade é que é un son terrorífico e que parece que xa nos dá todo igual. A continuación, pois ordenou ao señor Netanyahu ocupar o 70% de Gaza, de outro país. E todo isto tomamos con normalidade, como ir ás aguas soberanas de outro estado, secuestrar a un grupo de persoas que o único que queren é poñer a mirada internacional no foco do xenocidio que se está a cometer. Eso son realidades incontestables que non teñen cor política, senón que son feitos. Creo que o momento é preocupante. Eu creo que debemos estar todos preocupados pola situación internacional, como está mudando o dereito internacional, dende que parece ser que as normas aprobadas dentro dunha comunidade xa non teñen sentido e o que ten máis armas é o que gaña, e todo eso o tomamos con normalidade. E a maiores, se encima esas activistas que queren loitar por un mundo mellor chegan ao aeroporto e son tratados con brutalidade policial, pois xa temos doble preocupación que creo que, bueno, como digo, non depende dunha ideoloxía concreta, senón dos mínimos dereitos humanos que todos debemos defender. Nada máis. Moitas grazas. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Non cabe dúbida de que o conflicto a traxedia palestina ten adquirido forma de horror inédita, como ben dixeron os meus compañeros, a sobreexposición. Os ataques de Israel contra os palestinos non son algo recente. Israel leva realizando dende hai décadas ataques sistemáticos a infraestructuras que comprometen seriamente a súa seguridade. Panaderías, centros de axuda humanitaria, hospitais, almacéns de alimentos e campos de cultivo, evidenciando a intención de provocar unha hambruna e converter Palestina nunha enorme cárcere a ceo aberto. Pero dende que Hamas e outras milicias asesinaran a sangre fría o 7 de outubro de 2023 a máis de 1.000 israelíes, Israel exterminou a máis de 70.000 palestinos, arrasou Gaza, lexitimou os ataques dos colonos da Cisxordania, invadiu o sur do Líbano, acabou coa vida de máis de 250 periodistas, disparou a máis de 160 nenos e vense de aliar con Trump na guerra contra Irán, que está desestabilizando o mundo inteiro. Malia todo, Israel sostén que denunciar estes crímenes contra a humanidade, que condenar os ataques contra a poboación civil, as masacres continuas, a negación da axuda humanitaria é antisemitismo. En realidade, é empatía, humanidade, sentido común, porque unha cousa é protexer o teu país, a túa sociedade, e outra moi distinta, bombardear hospitais e matar de fame a nenos e nenas inocentes. Isto non é defenderse, é exterminar a un pobo que está indefenso e quebrantar todas as leis do dereito humanitario. A situación en Gaza é incómoda e obriga ao resto do mundo, ao resto de países, a posicionarse. A flotilla é unha desas respostas a esta situación de horror inédita. É un intento por demostrar a solidariedade internacional e actuar cando as institucións internacionais fallan. O certo é que a flotilla non foi nunca unha amenaza para Israel. É unha iniciativa humanitaria civil, pacífica, destinada a chamar a atención internacional sobre o catastrófico sufrimento humanitario do pobo palestino.
E se ben é certo que as flotillas non poideron chegar ás costas palestinas, todas elas causaron a Israel escándalos internacionais. Esta última a que máis, porque países tan afines a Israel como Alemania ou mesmo Estados Unidos criticaron o trato aos activistas. E o mesmo Netanyahu cargou públicamente contra o seu ministro e dixo que eses non eran os valores de Israel, que non era o plan previsto. Nunca saberemos se Ben-Gvir actuou por iniciativa propia ou co respaldo do líder do goberno. O mesmo día do asalto á flotilla, o ministro Álvarez manifestou a súa preocupación pola seguridade e a protección dos participantes civís e exixiu a liberación inmediata de todos os activistas detidos, así como o pleno respecto dos seus dereitos e a súa dignidade. E o que está claro é que as agresións, os ataques contra buques e a detención arbitraria de activistas constitúen violacións flagrantes do dereito internacional. E os gobernos teñen que asumir as súas responsabilidades xurídicas e morais, garantir a protección da poboación civil e das misións humanitarias, adoptar as medidas concretas para poñer fin á impunidade e garantir que se rindan contas por estas violacións. Máis nada. Muchas grazas, señora do Pico. Turno agora para o Grupo Popular. Ten a palabra a súa voceira, señora Pieltain. Moitas grazas, señor alcalde. Boas noites xa a todos. En primeiro lugar, queremos sumarnos á condena polo trato dispensado aos integrantes da Global Sumud Flotilla. As imaxes que vimos estes días nos medios de comunicación realmente foron perturbadoras. Dende o noso grupo sempre condenaremos calquer tipo de acto violento contra un ser humano, independentemente de quen o cometa ou contra quen se produza. Así mesmo, quero enfatizar que sempre apoiaremos a distribución da axuda humanitaria á poboación civil afectada polos conflictos armados a través das vías e dos mecanismos establecidos polo dereito internacional e polos organismos internacionais competentes. Precisamente por isto, creemos que este tipo de accións, como a levada a cabo pola flotilla, deben ser coordinadas cos organismos internacionais e ter o respaldo diplomático correspondente para acudir a zonas de guerra, e sempre seguindo o establecido nas normas internacionais. E por unha razón moi sinxela, porque ante todo creemos que o máis importante é velar pola seguridade destas persoas, porque actuar nun escenario de conflicto armado sen coordinación institucional nin amparo efectivo dos organismos internacionais pon en risco vidas humanas, neste caso as vidas da flotilla, e pode derivar en incidentes moito máis graves incluso dos que xa tiveron lugar. E por iso consideramos realmente imprudente e temerario a actuación do Goberno Central, que non só apoia, senón que fomenta este tipo de actuacións. Especialmente cando se coñecen de antemán as enormes tensións existentes na zona e as consecuencias previsibles dunha incursión destas características, poñendo en risco a vida e a integridade física de todos e cada un dos componentes destas flotillas. E gustaríame deixar algo claro para que non se terxiversen as miñas palabras, que non apoyemos actuacións irresponsables nin avalemos iniciativas que se salten os procedementos internacionais porque poden acabar en situacións como a que ha tido lugar, non significa que non condenemos o uso da violencia. O quero deixar moi claro, condenamos totalmente o que ha sucedido coa flotilla por parte de Israel. E precisamente porque cremos no dereito internacional, consideramos que os conflictos internacionais deben abordarse a través das institucións competentes, da diplomacia e dos mecanismos que están legalmente recoñecidos. Por iso creemos firmemente que non corresponde a este Concello decidir nin sobre rupturas diplomáticas, nin sobre suspensión de acordos internacionais ou medidas de política exterior, competencias que pertencen únicamente aos Estados e ás institucións da Unión Europea. Esta valoración corresponderá aos tribunais, organismos e autoridades internacionais competentes e non a este pleno municipal. Adoptar acordos deste calibre dende este salón supón deslegitimar os propios mecanismos da xusticia internacional que todos defendemos. Esta é precisamente a diferenza entre actuar dende a responsabilidade institucional, como estamos a facer nosotros nesta moción, ou facelo dende o oportunismo político, que é precisamente o que fai o BNG presentando esta moción. Nos non imos utilizar un conflicto internacional tan grave e tan serio para facer política partidista, ni para tratar de aparentar superioridade moral frente a ninguén.
Todos sufrimos coas traxedias humanitarias que están acontecendo no mundo. Todos queremos a paz e por iso insistimos na necesidade de actuar con responsabilidade. E remato insistindo novamente na nosa condena a calquera tipo de violencia. E solicitamos a votación por puntos desta moción. Votar o primeiro e o segundo e o terceiro de maneira separada. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu, en primeiro lugar, dando exemplo do noso oportunismo político, imos de permitir que vote por puntos. En segundo lugar, deixando de lado que a metade da súa intervención se centrou en considerar que unha acción de carácter humanitaria era unha acción irresponsable, pois é difícil creer que cando vostede nos di que condena ao comportamento do goberno do Estado israelí, realmente teñen esa vontade. En primeiro lugar, porque fala de conflicto, e aquí non hai un conflicto, aquí hai un xenocidio cada vez máis evidente, e creo que a día de hoxe xa non é... Decía vostede que lle chamaba a atención o trato recibido por parte das persoas secuestradas. Señora Peltán, xa non é un problema do trato recibido, é un problema de absoluta impunidade co que o Estado israelí actúa en calquer ámbito, sexan augas internacionais, sexa no territorio do outro Estado soberano, ou sexa mesmo saltándose os mínimos dereitos humanos que, cando menos, deberían vostedes recoñecer. E por iso, que vostede, ademais, afirme que esta moción oportunista, pois dá boa conta do que vostede considera oportunismo. Non sei se pensar que o asesinato de máis de 70.000 persoas, que o secuestro de embarcacións con carácter humanitaria, que o bombardeo de estados limítrofes, porque así o decide un señor que, sinceramente, si algo creo que podemos estar todos de acordo é que está próximo á demencia e que está levando ao contexto internacional a unha situación preocupante, xa non polas decisións que se adoptan, sino porque o feito de que actuar pola forza sobre a base de argumentos que non teñen ningún tipo de sustento legal, pois creo que non é a mellor maneira de resolver eso que vostede chama conflicto. Por tanto, creo que vostedes continúan mirando para outro lado diante dunha situación que a día de hoxe se fai insostible e, en calquera caso, pola nosa parte, repito, non hai ningún problema porque poidan vostedes votar o que consideren oportuno, e remato agradecéndolle a posición que mantén o Partido Socialista e Ferrol en Común diante da proposta de moción. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moi breve, porque creo que é importante saber que esta moción ou esta condena ao ataque de Israel, creo que é a cuarta ou quinta vez que ven a este pleno. Sorprende un pouco a posición do Partido Popular, moi preocupada polo maltrato posible á flotilla, pero que nunca en ningún caso condene o bombardeo sistemático e programado dun pobo inteiro, que eso nunca conseguimos sacar un voto favorable para defender o pobo palestino. En cambio, pois sí que lle preocupa esa violencia contra unha flotilla que, por certo, non se meteu nun conflito, senón que foi a 1000 kilómetros onde foi capturada por un exército que non tiña nin que estar ali. Insisten en que estamos politizando un tema, o BNG trae esta moción politiza un tema, eu xa non que me quero retirar moito, pero sí que non é unha cuestión de ideoloxía, é unha cuestión de dereitos humanos que creo que eso nos trascende completamente como grupos políticos e como persoas, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde.
Señora Bieltán, está claro que dende Ferrol non imos parar o conflicto, nin siquiera España pode parar a ofensiva israelí por si sola, pero iso non significa que vayamos deixar de intentalo. Pero cando xa a nivel de país vemos que a dereita é cómplice desa indiferencia que mesmo lle impide pronunciar abertamente a palabra xenocidio, reflicte por extensión a postura dos gobernos de dereitas europeos que dilatan accións de máis calado nun conflicto que xa hai moito tempo tiña que haber sido denunciado contundentemente de xeito unánime. Todas as medidas que xa se tomaran desde o Goberno de España non van bastar para frear a invasión nin os crímenes de guerra, pero sí pretenden engadir presión sobre Netanyahu e sobre o seu goberno e aliviar parte do sufrimento da poboación palestina. Porque, señora Bieltán, é importante que a sociedade española saiba que ante un dos episodios máis infames do século XXI, España estivo no lado correcto da historia. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Señora Bieltán. Moi brevemente voulles contestar dun modo global a todos porque creo que non entenderon moi ben a miña posición ou a nosa posición respecto a esta moción. Repítolles, condenamos e sempre condenaremos a violencia contra un ser humano, neste caso contra os integrantes da flotilla. Apoiaremos sempre a chegada de axuda humanitaria, pero creemos que debe facerse polos medios internacionalmente establecidos e coa seguridade requerida e confiamos no dereito internacional e nos organismos internacionais para que resolvan este tipo de situacións e confiamos en que a xustiza internacional tomará as medidas que teña que tomar. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Bieltán. Señor Rivas, turno. Grazas, señor Rei. Bueno, nunca entendemos a posición do Partido Popular basicamente porque costa entendela, costa entender que diante de feitos como este se siga mantendo unha posición equidistante e indiferente e a realidade é que cando menos desde o Bloque Nacionalista Galego cada vez se nos fai máis difícil permanecer impasibles diante do que estamos a vivir cada día. Eu remato únicamente agradecendelle unha vez máis ao Partido Socialista e a Ferrol en Común o apoio a esta moción e afirmando ou deixando claro que si presentar iniciativas como esta é oportunismo político no Bloque Nacionalista Galego somos uns verdadeiros oportunistas e o que iremos a facer. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Imos a votar. Punto 1, votos a favor. Punto 2 e 3, votos a favor. En contra. Rematado todos los puntos de orden do día, levantamos sesión. Bueno, bien.